Bos días a todos. Vamos a empezar o pleno ordinario do 29 de decembro de 2015. Antes de nada, quería facer unha breve mención. Como a situación política a nivel de Diputación cambiou o tema dos grupos, pois hai un grupo de non adscrito, nos propoñemos que o grupo de non adscrito tuvera o mesmo trato cos outros grupos e non hai inconveniente por parte de ningún dos presentes. Ben, pois unha vez isto, empezamos co primeiro punto da orde do día. Aprobación, se procede, da acta da sesión ordinaria celebrada o día 24 de novembro de 2015. Hai unanimidade? Sí, a favor. Bo día. Segundo punto. Dictamen da Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos e Deporte. Asunto número 2. Escrito de alcaldes dos concellos da provincia nos que solicitan prórroga do prazo de execución das obras incluídas no POS de 2015. Non sei se hai unanimidade. Sí. O Partido Popular vota favorablemente. Terceiro punto. Dictamen da Comisión de Goberno Interior, Asuntos Xerais e Formación, asunto número 3, proposta da Presidencia en relación co acordo adoptado polo Pleno desta excelentísima Diputación en sesión de 24 de novembro pasado relativa ao regulamento orgánico desta Corporación Provincial. Ten a palabra o Goberno, Álvaro Santos. Moi bons días a todos. Gracias, señor presidente. Antes de nada, felicitar estas festas a todos os presentes nesta sesión plenaria e a todos aqueles que a siguen por outros medios e, en xeral, a cidadanía de Lugo e do resto do territorio. Así tamén desexarlles un próspero vindeiro ano 2016 cheo de éxito, de oportunidades e de felicidade. En este punto, creemos unha proposta da Presidencia en relación a ese acordo que se adoptou no pleno da Deputación desta Corporación na sesión plenaria ordinaria pasada do mes de novembro referente á modificación do reglamento orgánico da Deputación de Lugo. En fin, a esa norma que nos rixe a todos e na que se recolle pois como debemos proceder, cales son tamén os nosos dereitos e obrigas como membros dunha corporación que representa aos cidadáns. Nese acordo, nesa proposta, aprobada por 13 deputados, falábase do restablecemento no pleno de todas as súas competencias que no seu día foron delegadas na Xunta de Goberno, a regulación do uso dos locais de reunión da Corporación Provincial, o dereito ao acceso á información e tamén da modificación das condicións de traballo dos deputados non adscritos. Considérase dende o Goberno da Deputación Provincial que se vamos a afrontar unha reforma, unha revisión do regulamento orgánico desta institución, debemos ser máis ambiciosos tanto no contido político como no que pode servir para instrumentalizar a participación cidadá e tamén os dereitos e a información de cara á transparencia que esta institución debe ter e tamén pois no sentido da operatividade e da adaptación a modificacións legislativas que se produciron de rango superior, como a Lei de Bases de Réxime Local ou outras que afectan, evidentemente, pois tamén a como se desenvolve a actividade dentro da Corporación Provincial e dentro das administracións locais, que, ao fin e ao cabo, é o que somos. Por iso, propoñemos constituir un grupo de traballo para a elaboración dun anteproxecto de regulamento orgánico ou, no seu caso, a redacción dun novo texto normativo que se axeite ao acordo adoptado polo Pleno nesa sesión celebrada o 24 de novembro e se adapte á normativa aprobada con posterioridade á aprobación do reglamento orgánico vixente na actualidade. Determinar que o grupo de traballo este presidido polo presidente da Corporación Provincial e constituído por un representante de cada un dos grupos políticos provinciais, así como polo deputado non adscrito,
coa asistencia técnica do secretario xeral da Corporación, o director da asesoría xurídica e cantos técnicos se considere que puntual ou permanentemente deben formar parte desta comisión de estudio, porque creo que debemos facelo dentro das limitacións e dentro da ordenación que a legislación nos marca e que impera sobre todos nós, non só plasmando as vontades políticas, senón axustándoas perfecta e estritamente a dereito e a legislación. Participaría delas todos os grupos políticos a través do representante que decidan que sexa o que forme parte desta comisión, se finalmente se aproba, e tamén o deputado non adscrito, pois sendo unha das cuestións que hai que traballar, sobre as que hai que afondar, sobre as que todos queremos traballar, regular dunha forma moito máis definida e moito máis concreta, pois a situación e a capacidade e as posibilidades que ten calquera persoa que este como non adscrito, dándose esa situación na corporación actual, consideramos que tamén debe formar parte de esa comisión e nela canalizar e propoñer todas aquelas propostas, todas aqueles requerimentos que desexe, pero con esa vontade de ser máis ambiciosos, de non quedarnos no pequeno, de non quedarnos nesas modificacións puntuais e moi concretas que tamén deberemos someter a debate e a análise, pois moitas delas repercuten negativamente por operatividade simplemente no desenvolvemento da actividade dos concellos, sábeno ben todos aqueles que son alcaldes, e tamén na dos cidadáns e afondar en ese reglamento no que se recolla a participación dos cidadáns como un instrumento perfectamente habilitado e normativizado no que se recolla como debemos proceder todos e cada un de nós, no que se recollan todos os aspectos que poidan afectar non só a vida e a labor como deputados provinciais, senón tamén a cidadanía en xeral en cuestións, como decía, de transparencia, de participación, de información, etc. Por iso, esta proposta que ten un plazo de 3 meses para que esa comisión traballe con toda a intensidade que poida e realmente sexamos capaces de sacar á luz un novo reglamento moito máis ambicioso e con moitas máis garantías tanto para os membros da corporación como para os propios cidadáns. Ten a palabra o deputado non adscrito. 6 minutos. Gracias, señor presidente. Non creo que fagan falta. Primeiro, tamén felicitar as festas a todas a corporación, os funcionarios e os periodistas que asisten habitualmente a estos plenos. E esperar que o ano 2016 sexa máis tranquilo que o 2015, que foi bastante complicado. Eu non vou ser menos, xa que o Grupo Socialista quere ser ambicioso e quere máis garantías, eu vou ser o primeiro que vou ir por esa senda de máis garantías e máis ambición. É certo que tamén non só é unha petición dunha moción do Grupo Popular na anterior pleno, sino tamén que é unha demanda e unha consecuencia das leyes, sobre todo a de transparencia, que nos últimos meses foron aprobadas e que tamén condicionan e fai que ese regulamento teña que modificarse e teña que cambiarse. Unha vez dito que eu tamén quero, non vou ser quen renuncie a esa ambición e a esas garantías, quero tamén que esa comisión creo que debe de reproducir a situación que se dá actualmente na Diputación, que son 12-12 más 1. Obviamente, creo que o Grupo de Goberno non ten maioría para ter maioría tamén nesa comisión. A miña proposta vai ser que sea paritaria, o sea, o presidente sin problemas, 2 do Grupo Socialista, 1 do Bloque Nacionalista, 4 do Partido Popular e eu, que sería un grupo impar e non par, co cual tamén se evitarían os empates e evitaríanse os problemas puntuales que poidan surgir. Así como no plazo, porque o plazo, eu creo que se todos temos as ideas claras, se todos somos ambiciosos, se todos queremos garantías, se todos queremos cumprir a Lei de Transparencia e as outras leyes que amparan esta modificación do regulamento, eu creo que con un mes, con sesións semanales, 4 sesións semanales nun mes, sería plazo suficiente. Se non fora así, tamén eu non teño inconveniente en que se prorrogara, pero eu creo que temos todos as ideas claras, sabemos o que queremos e o plazo de 3 meses, desde logo, eu creo que é demasiado plazo. Eu creo que no mes de xaneiro, 4 semanas, sería
tempo suficiente para que este regulamento se modificara e se cambiara, porque non ten maior problema. Eu creo que os puntos de acordo van ser importantes e a propia Lei de Transparencia, como dixen antes, e outras, condicionan este acordo. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o Partido Popular. Gracias, presidente. Vamos unirnos tamén a ese ambiente navideño e, en nome do Grupo Popular, pois tamén felicitar a salida de ano e a entrada do ano novo a todos os compañeiros de corporación, a todos os funcionarios e a toda a xente que nos este a seguir. Eu creo que o 24 de novembro neste pleno tomouse un acordo que se tomou por maioría absoluta. Pasou un mes e 5 días desde aquel acordo no que se lle encomendaba un traballo claro ao equipo de goberno, e é que a este pleno de hoxe nos trouxeran unha proposta de regulamento novo onde se recolleran o restablecemento no pleno de todas as súas competencias que no seu día foron delegadas á Xunta de Goberno, que se regulara o uso dos locais públicos, o direito á información con copia para todos os diputados e as modificacións das condicións de traballo dos diputados non adscritos. Pasou un mes e 5 días e moi na línea que ven sendo habitual no equipo de goberno, nada de nada. É dicir, non fixeron un mandato. Eu entendo que os acordos dese pleno ao mellor non lles gustan, e como non lles gustan, pois tenden a non cumplilos. Pero eu creo que hai que ser serios, e cando este pleno toma por maioría absoluta un acordo, cumplilo. Eu creo que, de alguna maneira, está nesa línea súa de non facer nada, de que pase o tempo, que se vayan acumulando, e cando xa pasaron un mes e 5 días, pois ahora o que nos propoñen é 3 meses máis, que en realidad non son 3 meses máis, son 4, porque ustedes xa nos propoñen que se leva ao pleno do mes de abril, que é a finales, co cual estaríamos contando 4 meses. Mas, despois, ese reglamento, con aprobación, publicación e entrada en vigor, pois tirámonos outro ano, que é no que se trata. Eu creo que hai un acordo por maioría absoluta e o que hai que facer é cumplilo. Nos unímonos, de alguna maneira, ás palabras do señor Martínez, que entendemos que nun mes, esta Diputación ten que ser capaz de aprobar un reglamento, por moi ambiciosos que sea. Non só de modificalos, se o queren facer novo, esta Diputación conta con uns magníficos profesionais, con uns magníficos asesores, conta con un magnífico secretario, e eu creo que tampouco hai que inventar nada. Sobre un reglamento que a base nos pode valer e incluir a adaptación ás novas leyes e estes puntos en concretos. Por lo tanto, coincidimos en que un mes é tempo suficiente para poder facer cualquier reglamento e, ademais, entendemos que ese reglamento ten que ser proporcional, como calquer cousa que se aprobe nesta Cámara, á representación que ten no pleno. Ustedes xa non teñen maioría absoluta e, por lo tanto, o que non poden facer son propostas de comisións que se a teñan. Por lo tanto, podíamos entrar no detalle de que propón o señor Martínez de 4 PP, 2 o PSOE, 1 o BNG, 1 non adscrito e o presidente, ou poderíamos baraxar calquer outra opción. Pero, bueno, para non entrar máis en detalles, daríamos esa por boa, pero sempre no sentido de que calquer comisión ou órgano que salga deste pleno ha de ser proporcional á representación que ten cada grupo político. Nada máis. Moitas gracias. 3 minutos polo Goberno. Pois non sei se haberá que pedir unha pizarra para poder entender a fórmula pola que calculan a proporcionalidade, porque se 12 deputados dan dereito a 4 e 10 a 2, eu creo que o presidente é o da corporación. O presidente é o da corporación. Pero é do PP ou é do PSOE? Se non lle importa, estou no meu turno de palabra, eu non o interrompo usted cando intervén. Independientemente deso, a proposta é moi clara e moi sinxela. Ou somos máis ambiciosos ou non somos máis ambiciosos. Evidentemente, non creo que proceda, e así o din tamén os informes técnicos que acompañan esta proposta, elevar a aprobación do Pleno a modificación do reglamento sin os informes xurídicos pertinentes. O que se propón, e denlle a volta como queiran, pero o que se propón, e saben que é así, é que no senso de como se aprobou este, que foi por unanimidade de todos, participando todos, dialogando todos e aportando todos, facer unha modificación máis profunda do reglamento. Non só esa que se ciñe a asuntos moi concretos e que en particular lles interesan a vostedes, que me parece moi ben, están no seu lexítimo dereito, pero que hoxe votan no Pleno que saquemos as competencias ao Pleno e mañán piden, por favor, que se lles aprobe en Xunta de Goberno eses asuntos que sacan ao Pleno. Esa é a incoherencia que teñen vostedes. É coa que queremos acabar con unha modificación máis
seria do reglamento da Deputación Provincial de Lugo, co cal estarían participando todas as forzas políticas que están representadas en esta Cámara, coa nosa proposta. Todas. E a comisión é unha comisión de traballo, é unha comisión de estudio, non dictamina, dictaminará a comisión informativa de turno. E quen resolve, aproba ou non é o pleno, onde todos e cada un, cas nosas forzas políticas ou individualmente, estamos representados. Con lo cual non veñan aquí a decir que alteramos a proporcionalidade do pleno, non, porque a aprobación, a modificación ou non da modificación do reglamento vai ser sometida a votación do pleno, non da Comisión de Traballo. A Comisión de Traballo xuntarémonos e poñeremos en común, oi, pois consideramos que isto se debe cambiar, consideramos que isto non, consideramos que isto podemos milloralo, e a ver que di o secretario da Corporación, a ver que di a asesoría xurídica, a ver que din aqueles técnicos que nos poden informar máis consecuentemente de como afectará legalmente a situación. Eso é o que hai. Despois, desvirtúeno vostedes como queiran. A proposta é moi clara, con un plazo de 3 meses. Se a comisión en 15 días, ese grupo de traballo que saia de aquí se sale, en 15 días ten claro cal é a proposta de modificación de reglamento, virá ao pleno seguinte. Oye, que en vez de 15 días necesita 22 días para que o reglamento sea mellor, pois decidirase no seo da comisión. Pero se nun momento estamos todos de acordo, non hai problema en que veña ao pleno. E se non estamos todos de acordo e a comisión non ten máis traballo, pois virá ao pleno co resultado que haxa. O que estamos é brindando unha oportunidade máis da que vostedes piden, que a Presidencia faga directamente a proposta de modificación do reglamento. Estámoslos invitando a participar nunha proposta moito máis ambiciosa e que contemple moitos máis apartados. Vai rematando. E que contemple moitas máis oportunidades para os membros da corporación e para a cidadanía. Vostedes son os que teñen que dicir se queren que se faga así ou se non queren que se faga así. 3 minutos o... Gracias, señor presidente. Eu creo que aquí estáse partindo por parte do portavoz do Partido Socialista dunha afirmación falsa, dando a entender que, polo menos, este grupo non é ambicioso, non quere unha reforma profunda, etc. Son afirmacións que el fai que, de repente, só están na súa mente, porque ustedes van a propoñer, como calquer outro grupo, as reformas que queiran, esas ambiciosas, profundas, etc., que non vai haber ningún problema pola miña parte en estudialas, miralas, e se son positivas e melloran o regulamento actual, aprobarllas. O sea, en eso, este tranquilo. Non vou entrar no da Xunta de Goberno de que se quitamos competencias ou non, porque me parece unha afirmación, e perdón a expresión, ratera. Aquí, neste país, en esta Diputación, hasta ahora, cando iba un asunto pleno, non se miraba onde era. E cando había que aprobar unha expropiación, facíase. Cando había que aprobar un pexón, facíase. Que ustedes recurriran a isto nestas últimas xuntas de goberno, pareceme, cando menos, indecente. Pero eu non vou entrar máis aí, porque non son quen para xulgalo, xa xulgarei, a min afectoume, pero pasei do tema porque, repito, quenes sufren son ustedes, son os ciudadanos. Eu non sei por que problema teñen da Constitución. Se aquí hai 12-12 e já vai aprobar o pleno, pois hai 12-12 e 1. En a comisión debe de haber 12, o sea, a representación de un grupo de 12, que son ustedes, o bipartito, non son 10, son 10 e 2, dun lado, o Partido Popular son 12 tamén, isto é 1,5. Por voluntad de ustedes, non por voluntad miña. Pois se ustedes me puxeron aquí pola súa propia voluntad, agora deben de entender que a miña voluntad tamén decida e tamén pense o que hai. Entonces, eu creo que ten que ser impar, que ten que ter a mesma representación o grupo de goberno, o sea, os 12 do grupo de goberno, que os 12 do Partido Popular, e eu, como xa me reconoceron, e agradezco ao presidente, estar aí. E a partir de aí non vai haber problemas, que se todos estamos de acordo, como supón e propón o portavoz do Grupo Socialista, non vai haber ningún problema para sacar un regulamento por unanimidade, que é o que desea este diputado. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Señor Álvaro Santos, mire, nós somos moi ambiciosos.
e nós non entramos en cicaterías. Se ustedes queren reformar o reglamento na súa totalidade, por suposto que estamos de acordo. É unha boa oportunidade para adaptarnos. Pero, aínda así, insistimos, nós tamén estamos de acordo en que estean todas as forzas políticas. Non sei por que ten medo que ustedes esteamos. Non se preocupe, mire, como ustedes lle parece que necesitan 4 meses e nós creemos que con un mes chega, por iso, os 4 representantes do Partido Popular non se preocupe que xa van facer o traballo que ustedes non fixeron neste ano de 4 meses. E xa verá como nós somos capaces de facer unha proposta que ademais sea do agrado de todos. Porque, mire, nós cando estamos en unha comisión queremos estar non para ter maioría ou non, sino para garantir que o traballo se fai. Porque este acordo plenario xa o colleron por maioría fai un mes e medio, un mes e 5 días, e hoxe non teñen ni unha liña sobre o tema, ni unha reunión. Puderon haber convocado unha comisión informativa, que era o que se lle pedía, e haber tratado sobre o tema. Puderon haber convocado a nosa portavoz e ter unha xunta de portavoces para tratar sobre o tema, pero nada de nada, nin xunta de portavoces, nin comisión informativa, nin nada de nada. Isto é, vamos pasando o tempo e a ver se seguimos aí. Mire, nós propoñemos un xeito onde todos os partidos van a estar representados. É claro que despois vai aprobar o pleno, e non se preocupe. Que inconveniente ten usted, que se é verdade, que se esta comisión só ten unha labor de dictamen que non vai aprobar nada en que esteamos 4 diputados do Partido Popular. Iso vai ser garante de que o traballo este feito en tempo e en forma. Moitas gracias. Un minuto por parte do Goberno. A proposta mantense tal cal se presentou ao pleno e pois cada quen debe considerar. Se considera que se debe crear esa comisión con esa composición para facer ese traballo ou non. É simplemente eso. Insisto en que damos oportunidade a todos os grupos de participar facendo unha comisión operativa, unha comisión na que todos estamos representados e unha proposta de modificación do reglamento moitísimo máis ambiciosa que a que se ciñe estritamente a eses asuntos aprobados no pleno anterior. Iso é o que temos que votar agora. A comisión, a proposta e o plazo mantense no mismo, coa garantía de que se antes dos 3 meses está feito a proposta de modificación do reglamento é perfectamente informada xurídicamente polos órganos que compete, non hai problema ningún en tramitala no pleno. Absolutamente ningún. Absolutamente ningún. E todas as propostas que queira facer cada grupo ten canalizado de sobras como facelo. E despois o pleno, evidentemente, decidirá despois da correspondente comisión informativa na que tamén cada un dos representantes se poderá manifestar e emitir o seu sentido de voto ou facer as aportacións que considere oportunas antes do ditame definitivo para a sesión plenaria. Unha vez debatido, pasamos No, a... señor presidente, unha cuestión de orden. Pola miña parte había unha proposta da composición do grupo de traballo e dos plazos. Eso pódese votar, non se pode votar... Perdone, non se pode emendar esta proposta do Goberno, Usted señor secretario. Tuvo o seu turno de palabra, perdona que yo repite, pero tuvo o seu turno de palabra e puido comentalo antes. Non, xa, creo que a proposta estaba clara. Creo que xa dixen claramente, tuvo o seu turno de palabra. Temos que respetar os turnos de Pero palabra. vaise votar a proposta deste grupo, sí ou non? Déixeme falar primeiro. Vale, non, preguntaba, señor presidente. Vale, deixe falar primeiro. Respete os como turnos de vin que iba a palabra. pasar a votación, pois por eso Voulle dixen. chamar a Disculpe, atención. disculpe, señor presidente. Vou chamar a atención. Eu creo que ten que respetar os turnos de palabra. E deixe falar primeiro. Vale? Si fai o favor. Eu agradecería yo moito porque querer levar o pleno con normalidade. Bien. É dicir, non aceptamos a proposta de emenda. Non se acepta por parte do Goberno porque a presentación, se me corrija o señor secretario, a presentación de emendas creo que non se pode facer así, non? Ou sigo en boche. Si... Bueno, na miña opinión, o reglamento orgánico actual distingue o réximen das enmendas cando son de dictámenes ou cando son de mocións. Consecuentemente, no meu entender, e salvo o mellor criterio de outros, o que deslogo estou disposto a aceptar, cando se trata de dictames da Comisión Informativa, o artigo 112 do reglamento exixe a presentación por escrito con un día de antelación á sesión. E cando son mocións,
e equiparo mocións as denominadas propostas do Goberno deben de ser por escrito antes da deliberación. Tampouco atopo no reglamento posibilidade de que haxa enmendas verbais. Si rogos e preguntas verbais. Non sei cal é a práctica ou usos e costumes aquí. Creo que houve un certo debate nunha sesión. Me parece que aquelo non era un dictamen da comisión e, por tanto, estaba ben admitida a emenda na sesión en que se debatiu. E neste momento, na miña opinión, o presidente pode aceptar ou non a emenda formulada, pero o réxime das emendas, cando se trata de dictámenes que surxen dunha comisión informativa, hai que formulalas por escrito con un día de antelación. Ben é verdad que hai un segundo párrafo dese artigo 112 que, en contradición co primeiro, dice, cando se dedica a definir que é unha emenda, faino de forma incoherente. A redacción das normas debería ser, habría que procurar ser o máis coherente posible. Entón, cando falamos de definición, que entendo o reglamento por enmienda, e cando aparezca a palabra enmienda sabemos a que nos estamos referindo, non debería establecer regímenes normativos, simplemente decir, oiga, enmenda é aquela e tal. Entón, na miña opinión, o réximen de tramitación das enmendas é o que lles acabo de decir, xa digo, salvo o mellor criterio, e non sei cales son os antecedentes exactos desta corporación no réximen de tramitación. É dicir, pareceme que hai unha emenda verbal de sustitución ou de modificación neste momento, non? Ese creo que é un dos motivos polo que temos que mellorar o reglamento orgánico. Eu creo que no que a ambición de que falaba Álvaro non é por un tema de facelo de hoxe para mañá. Eu creo que facelo ben é regular estas cousas precisamente para que non estemos sempre con dada a situación política que hai, que esteamos con estes problemas en todos os plenos. Entón, eu creo que a idea é esa, non é outra que poñer en regla todo ese reglamento orgánico e todas estas definicións que quedan no limbo, pois poñelas, especificalas ben. Gracias, señor presidente. En cuyo caso, eu creo que as palabras do secretario son claras e a pelota está no seu tellado. Eu creo que aquí ten un bon momento para demostrar se teñen capacidade de diálogo. É usted, e así o dice o secretario, quen debe decidir ou non se acepta esta emenda. Eu creo que o Pleno está falando, usted ve o que lle estamos transmitindo a maioría, e eu pídolle que en aras dese diálogo acepte esta emenda por ben do reglamento e por ben da corporación. De non facelo, estará abrindo un precedente novo do que é a falta de diálogo que se lle pode achacar. Gracias. Eu non creo que sea falta de diálogo, sigo dicindo que non creo que sea falta de diálogo. Tratas de facer ben as cousas, non nos negamos, ao contrario, a facer, se queréis, falámoslo despois, posteriormente, nos grupos, ou convocamos unha comisión de voceiros para poñer as reunións nun mes, se queréis. E se dá tempo nun mes, e nos parece que vai ben, eu tamén estou de acordo, dámoslle para diante. Se queremos eso. Pero, señor presidente, non podemos falar despois. Estamos nunha sesión plenaria cun punto. Eu que lle pido é, estamos lle transmitindo a maioría desta corporación o que xa lle transmitimos fai un mes e 5 días. É dicir, estamos lle dicindo que estamos dispostos a facer unha comisión. Estamos dispostos a olvidar que durante un ano, durante un mes e 5 días non fixeron os seus deberes. Estamos dispostos a cooperar nesa comisión. E o que estamos dicindo é que acepta a emenda que se lle ven de presentar a súa proposta e, por tanto, que nos podamos a poñer a traballar. Do resto é seguir na parálisis total que está esta administración. O que lle pido é que acepte o diálogo, que ten que ser a base de toda a corporación. O que estou dicindo é que hai unha proposta que estamos respaldando a maioría dos diputados e que acepte. Eu creo que é un tema tangible, diáfano, libre, e non depende de nadie, depende de usted. E aquí ten a primeira oportunidade que se vai a dar na súa presidencia para ver ese talante e ese diálogo do que falou no pleno de investidura. Eu creo que non ten nada que ver unha cosa que a outra. Eu creo que hai informes xurídicos suficientes para darlle unha volta grande ao regulamento. E non se fai en 4 reunións, eso está claro. Creo que incluso os informes xa poñen eso, que eso leva máis tempo do que era. Pero, bueno, eu, en principio, non vamos a aceptar eso. Votamos a proposta que tiñamos presentada nosotros. Votos a favor?
Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a proposta. Cuarto punto. Ditamen da Comisión de Economía, Recadación, Facenda e Especial de Contas. Proposta de reforma das bases que rexen a aceptación e a asunción da delegación expresa de competencias en materia de xestión, inspección e recadación en relación a tributos, prezos públicos e outros ingresos de dereito público, base terceira e base décima. 6 minutos por parte do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, felices festas e próspero ano novo a todos os que están seguindo esta sesión plenaria. Dende o equipo de Goberno traemos a pleno unha proposta para rebaixar a compensación económica que está actualmente percibindo a Diputación Provincial pola xestión tributaria e tamén a recadación en favor dos concellos, de forma que pasaría do 3% do recadado en período voluntario recadado en período voluntario, tanto do principal como dos xurros, a 1%. Desta forma, cumpliríamos co compromiso de rebaixar até novembro do ano 2007. Daquelas pasaba dunha rebaixa do 6% ao 4%. Mediante un acordo para a xestión económica do custo do servizo que están soportando os concellos, que xa se iniciou cun acordo de acordo de pleno de 28 de outubro do 2008, aprobouse unha rebaixa de ata o 3% do recadado en período voluntario e incrementouse a porcentaxe que recibían os concellos como anticipos, pasando do 80%, que era o que viña do acordo plenario anterior, ata o 90%. Aínda que o ideal para os concellos da provincia sería aprobar unha rebaixa que acadase o custe cero de compensación e, sendo ese, ademais, o obxectivo final a acadar, o certo é que neste momento estánse incorporando novas delegacións á xestión tributaria recaudatoria que estamos realizando desde a Diputación Provincial. A propia rebaixa do servicio, ademais, invitará os concellos a delegar máis competencias na Diputación. Isto fai imposible prestar os servicios, o que incrementa os custos de servicio nun curto prazo aos concellos. Mantense esa porcentaxe do 75% da recarga do período voluntario dos xuros de mora nese período e, ademais, propoñemos tamén un contido mínimo, propoñíase hasta ahora un contido mínimo de delegación que, como saben, está referido aos principais impostos, que son o de bens inmobles, o de vehículos de tracción mecánica e o de actividades económicas. Que existira ese paquete, ese contido mínimo na práctica e por distintos motivos impedía que determinados concellos delegaran as súas competencias en materia tributaria na Diputación Provincial. Polo tanto, proponse tamén a reforma desta base para que os concellos teñan total liberdade á hora de delegar calquera dos tributos principais citados, delegación que a Diputación aceptará. Proponse reformar a base terceira no seu apartado contido opcional e se lle dá unha nova redacción ao fío desa rebaixa da porcentaxe da compensación económica para chegala ata o 1%. Ben, dito isto, decirlles que isto que traemos hoxe a pleno, o que vai a conseguir, ademais desa liberdade na delegación das competencias dos concellos en materia de recaudación, vai a conseguir, vai a acadar unha inxección directa na liquidez de todos os concellos da provincia que conten e desexen contar con este servicio de algo máis de 1 millón de euros directo nas súas arcas. Por outra parte, dicir tamén que facemos un exercicio de prudencia e de responsabilidade de cara ao orzamento da Deputación para o vindeiro ano, para o 2016, xa que o Servicio de Recaudación, ademais de estar prestando cada vez un número maior de delegacións para os concellos, terá que afrontar dous gastos importantes dos que xa temos debatido neste pleno e que son, por un lado, o traslado do Servicio de Recaudación, que actualmente se atopa ubicado na calle Tui, e, por outro lado, tamén terá que contar cunha nova aplicación informática, tal e como veñen demandando dende o propio servicio dende hai tempo, para afrontar precisamente esa nova liberdade de delegacións e ser o máis eficaces posibles para os concellos e tamén para os contribuintes, que, en definitiva,
IVA son nos que repercute en término último este servicio de recaudación, ademais de outros gastos que pode afrontar o servicio, como son novos equipos informáticos, co que xa se empezou con esta dotación de medios, ou tamén con un maior número ou máis especializado número de medios humanos, dado a modificación que vai a ser efectiva, ademais, a partir do 1 de xaneiro do ano vindeiro, do 2016, é dicir, dentro duns días, se acordamos isto, os concellos xa poderán empezar a delegar libremente na Deputación estes cobros e tamén terán un beneficio pronto nas súas arcas municipais coa reducción do que se lles cobra. Ben, dito isto, decir que neste exercicio de equilibrio económico para o servicio, tamén para a institución provincial, pero tamén para os concellos, sen esquecer ese camiño que hai anos comenzamos reducindo ata chegar agora a este plantexamento do 1%, sen esquecer o obxectivo último do custo cero no custe de recaudación para os concellos, traemos esta proposta prudente, pero de inmediata utilidade para todos os concellos e que vostedes xa puideron coñecer. Moitas gracias. 6 minutos o... Gracias, non vou intervir este pleno. Votaré o que considere ao final da exposición dos dous grupos. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días, moitas gracias. Ben, realmente nesta legislatura xa é a cuarta vez que se toca este asunto. Esperemos que seña definitiva e que salga para diante unha proposta axeitada. Quero recordar, na sesión do pleno do 28 de xuño, o tenor de unha moción presentada polo Grupo Provincial Popular, onde se trataba outro tema, precisamente, algo importante, que era ampliar os prazos de pago e tamén o límite para o cal están exentos obrigados tributarios, e tamén para deixar fora a vivenda habitual dentro do procedimento de embargo no procedimento de executiva. Naquela sesión, quero recordar que o Grupo Provincial Socialista, a través da súa diputada, a señora Pilar García Porto, presentou unha emenda á totalidade desta moción pedindo precisamente o custe cero, a procura do custe cero para este servicio. E o deputado do BNG, Antonio Veiga, tamén as palabras exactas foron "parécenos ben esta emenda, que imos apoiar, no cal se pide a modificación e reducción do custe do servicio, pasando o 3% en período voluntario na procura do custe cero para os concellos da provincia de Lugo". Ben, esta non era o momento, naquel momento o Grupo Popular expresou que habría que ter os informes favorables, facer un estudio antes de poder tomar unha decisión ao respecto. E así se fixo, e no seguinte pleno, xa que no mes de agosto non houve pleno, no 29 de setembro traemos a mesma proposta que se trata hoxe. Naquel momento xa con todos os informes favorables do Servicio de Recaudación, de Intervención, de Secretaría. En aquel momento propoñense a reforma da base 3, ampliando as posibilidades de delegación de tributos aos concellos, a base 10, establecendo un custe cero para os concellos, modificando os dous apartados, tanto a base A, que é o 3% en voluntaria, como do 75% en executiva. Sería coste cero total. E, como consecuencia, tamén a base 12. Establecíase, para poder acomodar o servicio, un período transitorio hasta o 1 de xaneiro de 2017 para asumir a delegación de outros tributos distintos de IBI, IAE e Imposto sobre Vehículos de Tracción Mecánica. Naquel pleno tamén a señora Porto dixo precisamente, estas foron as palabras, porque non xa propusemos este tema, referíndose ao pleno de xullo, estamos de acordo co fondo desta proposta e decir acadar ese custe cero para os concellos. Pero dixo tamén que as cousas había que maduralas, a precipitación non é boa, aínda que tamén reconecía que é certo que hai un informe de intervención que o di que o gasto é asumible. Naquel momento, pois esta proposta, como digo, a pesar de ter todos os informes favorables, non saiu adiante. Posteriormente, no pleno do 27 de outubro, no seguinte pleno ordinario, volveuse a presentar a mesma proposta como moción xa do Grupo Popular e volveuse a decir que estamos todos de acordo, non imos ter ningún problema
O señor Veiga tamén dicía, imos ver se centramos o debate, que non vai ser que non la queira meter dobrada desde o Partido Popular, con este tipo de expresións. Pero o básico é que estábamos todos de acordo. Respecto á proposta que se trae hoxe, pois decir que debemos recoñecer o esforzo. É importante para os concellos facer calquera reducción que se faga, que supoña esa inxección de liquidez para os concellos, é importante, pero creemos que se perde unha boa oportunidade. Nós non somos do non polo non, non vamos a estar en contra da reducción, pero tamén pediríamos que se fixera un esforzo adicional e que se fixera unha modificación, xa que a proposta do Partido Popular era máis ampla, máis ambiciosa, como volvo a repetir, tiña todos os informes favorables, co cal sería viable totalmente facelo a coste cero, o cal sería incluso máis beneficioso para todos os concellos da provincia, porque suporía unha liquidez adicional. Como digo, a proposta de hoxe só baixa do 3 ao 1% en voluntarias e que mantendo o 75% da recarga, establecendo que para a Diputación é máis difícil asumir esa baixada do porcentaxe de executiva. Por estes motivos, nós proporíamos, co fin de acadar un consenso e un apoio unánime, pois que se rebaixara ese 1% que se deixara no 0%, no apartado A, que sería a recaudación voluntaria, aínda que podemos entender, deixar no 75% de momento, hasta que melloren as circunstancias, ou, como digo, que se poda facer un estudio máis riguroso do que suporía a rebaixa dese 75%, conformaríamos con solo rebaixar do 0 ao 1%. Creemos que é un custo asumible, só suporía 351.496 euros adicionales. Creemos que é un custo perfectamente asumible pola Diputación e a cantidade en executiva seguiría manténdose nos 603.700. Co cal, eu creo que é unha boa oportunidade, é unha inxección de liquidez adicional de 351.000 euros, que para a Diputación é pouca cantidade e creo que é algo perfectamente asumible pola Diputación neste momento. Moitas gracias. 3 minutos por parte do Goberno. Ben, vou a comenzar polo final. Eu decíalles que o facíamos nun exercicio de responsabilidade e de prudencia, porque facía alusión a dous gastos importantes que vai a ter que afrontar a Deputación para prestar ese mellor servicio de recaudación para os concellos. Facíamos referencia a ese traslado do servicio que está actualmente na calle Tui, que vai a ir contemplado na nosa proposta de orzamentos con 1 millón de euros para o ano 2016, ademais dunha aplicación informática nova tamén para este servicio que despois de estudiar numerosos pliegos de contratación de outras administracións que teñen aplicacións similares a que se demanda dende o servicio de recaudación, pois contemplaríamos 420.000 euros para o servicio de recaudación. Polo tanto, a proposta que vostedes facían no mes de setembro, bueno, en primeiro lugar, dicir que a nosa proposta era na procura do custe cero, na procura. Sigue sendo o noso obxectivo principal, a procura do custe cero, pero neste momento todo nos indica ser prudentes porque temos que facer un enorme esforzo inversor e desto somos todos responsables para mellorar ese servicio de recaudación para os concellos. Ben, dito isto, decir que ademais se mellora aquela proposta que vostedes facían nunha cuestión fundamental para os concellos e que sí que os beneficia con carácter inmediato porque entraría en vigor xa a partir da publicación deste acordo plenario e os concellos o día 1 de xaneiro poderían estar delegando calquera imposto e tendo ese custe cero. Vostedes propoñían un período transitorio dun ano, co cual, dentro dun ano, vendo como evoluciona o servicio, podemos estar falando novamente no seo desta institución, neste pleno, decidindo poñer o custe cero. Pero, sinceramente, pídolles que nesto sexan responsables coa institución, que asuman que os custes do servicio se van a ver incrementados para o vindeiro ano e que se está facendo xa un beneficio importante para as arcas dos concellos de máis de 1 millón de euros que repercutirá xa nos mesmos con carácter inmediato. A moción de xuño, vostede fixo un repaso perfecto
por como foron transcurrindo os feitos e, aínda que todos os informes din que isto é sumible, todos sabemos tamén que é un servicio deficitario e eu novamente lles pido que durante un período de tempo, traballando todos en aras dese custe cero na recaudación, sexamos prudentes e polo momento manteñamos isto. De todas formas, a proposta mantense tal e como aprobou esa comisión informativa e simplemente como dato dicirlles que somos neste momento e continuaríamos sendo a Diputación que menos repercute o gasto de recaudación nos concellos das 4 administracións provinciais galegas. Pódolles poñer exemplos de outras institucións como é a de Coruña, que mantén o paquete de tributos delegados e un 5%, a de Pontevedra, que se mantén entre un 3 e un 4% para a recaudación voluntaria, cando se fala de xestión de impostos está entre o 1 e o 10%, ou a de Ourense, que está nun 5% e lle chaman premio de cobranza. Eu simplemente lles pido responsabilidade e prudencia, neste caso, para afrontar eses gastos que a maiores vai a ter o servicio de recaudación, que son imprescindibles para o servicio, pero tamén para que os concellos reciban un servicio de mellor calidade. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, agradezo o esforzo tamén, sei que é algo necesario porque así o vivín, tanto o traslado do servicio de recaudación como a aplicación informática totalmente necesaria para mellorar o servizo. Pero, volvo a repetir, en aras de acadar unha posición unánime, creemos que esa cantidade, 350.000 euros, que sería solo a parte de voluntaria, deixando tal como está a parte de executiva no 75%, pero baixar do 1 ao 0%, que é unha proposta parcial do que nós levábamos con todos os informes favorables. Só pedimos baixar do 1 ao 0% esa parte de voluntaria, que son 351.000 euros, que se podría compensar perfectamente con outros ingresos, como a participación dos tributos de Estado, que se sabe, e pois saberán, que se sube o ano que ven, ou reducindo calquera tipo de gasto que para a Diputación sería completamente asumible. Eu creo que é unha proposta totalmente clara e xa, quero dicir, que xa hai que facer unha pequena modificación, pois aproveitar para facer esta tamén, porque entendo eu que na proposta que se presenta ao Pleno, no punto segundo do acordo, establece que esta reforma terá efectos a partir do 1 de xaneiro de 2015. Eu non sei se esta proposta se vai facer con carácter retroactivo e se lle vai devolver a todos os concellos a cantidade deste ano. Non sei se esa é a idea e como se vai encaixar pois nas contas da Diputación esa devolución. Entón, xa que supoño que será un erro e que haberá que correxir, pois aproveitar para correxir tamén esta parte e deixalo co coste cero, que, como digo, é algo asumible. Moitas gracias. Un minuto por parte do Goberno. Habería que correxir ese erro, evidentemente entraría en vigor a partir do 1 de xaneiro de 2016, que é a data no que os concellos poderían delegar libremente eses impostos. Mantense a proposta tal e como a fixemos. Eu entendo que vostedes traerán os informes favorables, agora tamén son favorables, pero vostedes non se tiveron que sentar ou non o fixeron porque non quixeron elaborar orzamentos para o vindeiro ano. A nós, a elaboración deses orzamentos e o incremento das partidas destinadas ao servicio de recaudación é o que nos invita a ser prudentes e, por eso, durante un período en a procura, repito, dise custe cero, que é o auténtico obxectivo das reformas que se vayan facendo no convenio de recaudación, tal e como se empezou a apuntar cando cambiou o goberno desta institución hacia un goberno progresista, pois invítanos a ser prudentes durante un período ata ver como evoluciona o servicio e que custes se poden ou non derivar destas modificacións. Moitas gracias. Ben, eu creo que hai dúas propostas. Non se acepta a emenda do Partido Popular. Pasamos a votar a emenda presentada polo Goberno, a proposta presentada polo Goberno. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a proposta do Goberno. Quinto punto.
Asunto número 5, proposta de corrección de erro aritmético no acordo do Pleno de 4 de novembro de 2015 relativo ao cadro de persoal eventual. Non sei se queren debate, se non é unha corrección de erros. Hai debate, non, en este punto. Sexto punto. Proposta de modificación do acordo do Pleno da Corporación de 4 de novembro pasado en relación co nomeamento de representantes en órganos colexiados. Que non haxa debate non quere dicir que non haxa que votar, non? Bueno, sí, perdón. No quinto punto. Perdón, votos... Hai que votar esas propostas. Votos a favor da proposta? Perdón. Ten vostede toda a Pensei que era unha votación de contas, perdón. Votos a favor? No sexto punto. Octavo punto. Sétimo, perdón. Proposta do Goberno provincial para garantir a participación directa dos cidadáns da provincia na elaboración do orzamento da Deputación de Lugo. Ten 6 minutos o Goberno. Moitas gracias, señor presidente. No ano 2015, a Deputación de Lugo foi a primeira do Estado en elaborar un orzamento participativo xunto cos cidadáns de toda a provincia que desexaron participar nel, nun exercicio de transparencia na xestión do público e de profundizar na democracia. Foi un proceso pioneiro e hai que recoñecer que foi longo e complicado, porque era moi ambicioso e non había precedentes en todo o Estado. Ata entón, só existía, como xa explicamos en numerosas ocasións, unha experiencia piloto na Diputación de Guipúzcoa que sometía a participación cidadá unha parte do seu territorio e por unha parte limitada do seu orzamento e outras diputacións, como as de Málaga e Barcelona, que impulsaron presupostos participativos en concellos do seu territorio, pero non afrontaron como tal o presuposto participativo dende a Deputación. Polo tanto, esta foi a primeira en facer participativo o 100% do seu orzamento. Dende o organismo provincial, para acadar ese orzamento participativo, empezamos a traballar neste proxecto totalmente novidoso xa no ano 2013. Fixéronse investigacións, evaluacións para garantizar a súa viabilidade e tamén a legalidade xurídica do proceso, mantivéronse contactos con institucións do Estado, ademais desto, tamén se mantiveron consultas con destacados expertos da Administración e do mundo académico que colaboraron na elaboración da Lei de Participación Cidadá da Xunta de Galicia, que redactaron, ademais, un dos libros máis completos e actual sobre presupostos participativos en España e que promoveron a plataforma presuposposparticipativos.com ou a consultora galega Cidadanía. No 2014, dende a Deputación acadouse a colaboración da Confederación Galega de Asociacións de Veciños, de COGAVE, implicando neste proxecto o colectivo máis importante no mundo veciñal galego, que na provincia de Lugo conta con 210 asociacións e máis de 18.000 veciños. O resultado de todo aquel esforzo foi que máis de 55.000 lucenses, de xeito individual ou de xeito colectivo, participaron na elaboración do orzamento da Deputación para o ano no que aínda estamos, para o 2015. Fixérono de xeito presencial ou fixérono a través das xuntanzas participativas nos 9 partidos xudiciais ou ben a través do portal orzamentosparticipativos.org. Este ano non se levaron a cabo durante a época estival as imprescindibles reunións para poder desenvolver na nosa provincia ese orzamento participativo que era tan necesario e tan demandado pola veciñanza. Vímonos, polo tanto, imposibilitados, xa o dicía o presidente da institución cando presentaba as liñas xerais do orzamento no Parlamento de Galicia, para levar a cabo no ano 2016 un orzamento participativo. E por ese motivo, porque vimos o éxito que tiña a implicación da veciñanza para leválo a cabo, gustaríanos que no pleno de hoxe vostedes aproveitaran a oportunidade de demostrarlle á cidadanía de que a política está cambiando e temos capacidade de adaptarnos aos novos tempos, de tal xeito
que propoñemos, por unha banda, manter no orzamento para 2016 as prioridades que os veciños estableceron a través deses 55.000 veciños que participaron a través das súas aportacións para o orzamento de 2015, trasladalas ao orzamento de 2016 porque a situación socioeconómica na nosa provincia non cambiou, e tamén lles propoñemos garantizar a participación directa dos veciños no orzamento provincial, fixando no regulamento orgánico e aproveitando as modificacións que se van a facer nel a elaboración de orzamentos participativos. Por iso, neste sentido, facemos un chamamento ao entendemento, á unidade e tamén á apertura política e á altura de miras á hora de contar coa veciñanza, porque a participación, lonxe de ser un instrumento que prive a política, é un instrumento que abre a política á sociedade e que é, ademais, demandado e cada vez nos tempos que corren máis. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. Sí, bons días a todos. Bueno, a nosa presentación desta moción por parte do bipartito que goberna a Diputación é unha auténtica decepción porque significa unha de dúas cousas, ou que vostedes, e particularmente o presidente, minte, ou que vostedes, e particularmente o presidente, é incapaz de presentar uns presupostos, uns orzamentos para o 2016. Todos contábamos que hoxe, que quedan 2 días para que remate o ano 2015, tivéramos, polo menos, a posibilidade de aprobar uns presupostos do que está pendentes toda a provincia de Lugo. Todos os concellos, asociacións sociais, asociacións culturais, clubes deportivos, todo o mundo. E por que digo que hai dúas opcións con esta moción? Hai dúas opcións porque fai un mes e medio o presidente presentou o presuposto con luxo de detalles que iba a ter a Diputación de Lugo para o ano 2016. Agora dicen que é preciso facer un presuposto participativo. Bueno, ou mentiu o presidente cando dixo que tiña uns presupostos, porque aquí desde logo nin se presentaron nin se coñecen por parte deste grupo, ou senón o que ainda é peor, ou non sei xa o que é peor. Non mentiu e son incapaces de presentar un borrador de presupostos. Son incapaces non de aprobalo, que sería fruto da propia situación do seu bipartito, senón de siquiera presentalo. E quen sufre con todo isto? A provincia de Lugo. Todos os entes, particularmente os que máis necesitan un presuposto. Esta doble decepción ven a corroborar o que vimos anteriormente co reglamento de funcionamento. Vostedes están simplemente a deixar pasar. Vostedes no punto terceiro incumpliron un acordo maioritario deste pleno e siguen agardando para outro pleno para intentar non chegar a ningún tipo de acordo, cando non teñen forza, maioría, nin capacidade para leválo a cabo. Entón, nesas estamos. E, encima, que utilizan? Que utilizan para intentar a cortina de fume de que non teñen presupostos, de que non nos presentaron siquiera uns impostos. A teoría do presuposto participativo, unha bandeira do señor Besteiro, unha bandeira que iniciou no ano 2013, parece ser que copiada de outra Diputación de España, que empezou a decir que iban a ser os presupostos participativos da historia, co cual, en principio, todo o mundo estará de acordo, como comprenderán, e nós tamén. O que pasa é que ese éxito propagandístico que lle dedicaron prácticamente 2 anos, o ano 2013, cheos de rodas de prensa do señor Besteiro, anunciando os presupostos participativos, anunciando informes, anunciando non sei cantas cousas, e o ano 14, que máis ou menos seguiu na mesma línea. Despois de gastar prácticamente 130.000 euros en promoción e propaganda dos presupostos participativos, que quedou nesta casa? Os presupostos menos participativos da historia. Xa é un pouco como ridículo decir que son presupostos participativos porque participaron cerca de 55.000 lucenses. Claro, pero é que en Lugo hai máis de 365.000 lucenses, o cual xa significa que deixaron fora máis de 6/7 partes. E iso, ademais, é que despois vese no resultado dos seus orzamentos. Que significaron os presupostos participativos do anterior bipartito? Onde está o 42% en investimento social que reflectían os datos dos presupostos participativos se só subiron 3 décimas o gasto social nesta Diputación? E deixaron sin cumplir o reglamento de servicios sociais, deixaron sin cumplir moitas máis obligacións que agora a Xusticia lles dixo que tiñan que haber cumplido. Onde están os orzamentos participativos do 15% da participación en infraestructuras desta Diputación.
En algunhas infraestructuras, sí, nas que gobernaba o Partido Socialista, porque nas que gobernaba o Partido Popular non se viu ningún tipo de infraestructuras desas das súas. Ou onde están os presupostos participativos en emprego? Que pasa? Que neses planes de emprego que vostedes non aplicaron nos concellos do Partido Popular non existía desemprego? Ese é o éxito do que vostedes presumen. Absolutamente ningún. Unha campaña mediática, propagandística bastante cara que quedou en nada, que quedou nuns orzamentos que na práctica repercutiron nunha parte dos veciños de Lugo, na que tiñan a presunta sorte de estar gobernada por un alcalde socialista e que deixaron fora dese foco a gran maioría dos lucenses. E agora, hoxe, que tiñamos que aprobar os presupostos desta corporación, ou alo menos presentalos, dignamente presentalos e defendelos, nin unha cousa nin a outra. Parece que falan de que fai falta garantilos a través do reglamento, ese reglamento que veñen de non querer modificar fai 5 minutos. Ese reglamento que incumplen o acordo plenario que houve en novembro desta mesma corporación. Iso é o que é. E o que pasa nos orzamentos desta Diputación é o que pasa no reglamento, é o que pasa en todo. Un bipartito que ou minte ou directamente é incapaz de xestionar nada. Deben estar moi cómodos e deixarse pasar. Pero esa é a situación na que atopamos. A situación que atopamos é que as asociacións sociais desta provincia, a día 1 de xaneiro, non saben con que orzamento van a contar por parte nin achegas da Diputación. Os clubes deportivos e as asociacións culturais tampouco. E o que é máis grave, os concellos tampouco. Por que non aprobaron no ano 14 as dúas mocións que presentou o Partido Popular apostando, sí, en concretar o que era un presuposto participativo, tendo en conta todos os concellos, poñéndolle nombre e apellidos a esas inversións, donde estaban para votar en contra? De que éxito presumen? Non sei de que éxito presumen. O único que poden presumir é que hoxe é 30 de decembro ou 29 de decembro e quedan un día para que acabe este ano e esta Diputación non ten presupostos. Nin presentados, non digo aprobados, nin presentados. E tran 2 puntos anteriores un reglamento para modificar en 3 meses. É dicir, que se queren garantizar eses presupostos participativos que vostedes dicen, que contan non ter presupostos hasta xuño. Que pasa cos concellos que teñen que sí que cumplen can lei e aproban os seus presupostos? Que pasa con eses concellos? Que achegas ten a Diputación no seu orzamento de 2016? Nadie as sabe, nadie as conoce. Que goberno progresista? A que se refiren? A un goberno incapaz completamente. A un goberno que fai un mes e medio anuncia un presuposto coas súas inversións en sede parlamentaria de Galicia e hoxe nin sequera propón, nin sequera presenta un mínimo borrador, nin chama os portavoces a ningunha presentación de ningún orzamento. Iso que hai. E no medio unha serie de mentiras e incongruencias e cambios de criterio, dos que falaremos. Entón, miren, tiñamos que deixarnos destas lerias. Tiñamos que deixarnos de presumir do que non acadaron. Non foi un éxito os presupostos participativos, foi un éxito de propaganda e unha bandeira persoal do señor Besteiro que costou bastantes cartos aos lucenses, pero que foron todo menos participativos, no que non cumpliron nada do que dixeron. Vai rematando. Entón, o que sí que esperábamos e que agardábamos é que o grupo que goberna esta Diputación trouxera os presupostos en plazo. Que o día 1 de xaneiro de 2016 todos os lucenses, todos os concellos souperan cales iban a ser as achegas desta Diputación e cales iban a ser as inversións reais. Pero xa non o quixeron no seu momento cando votaron en contra das iniciativas que presentou o Partido Popular naquel momento, porque a vostedes só lles vale o simplismo do lema e non profundizan. E o único que sabemos é que hoxe, que estamos a punto de rematar o ano, vamos a acabar sin presupostos gracias á súa inoperancia. 3 minutos por parte do Goberno. Moitas gracias. A vostedes hoxe tócalles atacar o Goberno provincial, atacar falando de inoperancia da que vostedes teñen unha parte importante, por non dicir amplísima, parte importante de responsabilidade, porque lles lembro que nos anos anteriores, que son os que nos avalan ante a cidadanía, para demostrar que sí temos capacidade para presentar os orzamentos en plazo para que entren en vigor o día 1 de xaneiro do ano,
ademais de facer orzamentos participativos con todo o rigor e avalados por todos os criterios técnicos e xurídicos que precisan, vostedes veñen aquí a falar hoxe de responsabilidade e esquecen que someteron a esta Diputación durante case 4 meses a unha auténtica parálisis e sí, a unha auténtica inoperancia ao fronte da institución. Falarei máis adiante deso e dareilles detalles para que non esquezan o que fixeron durante ese tempo ao fronte da institución provincial. Hoxe vostedes teñen a oportunidade ante a provincia de Lugo, non só neste punto, sino en moitos puntos do pleno que hoxe nos trae aquí a Deputación Provincial, de demostrar que somos responsables coa provincia, de demostrar que estamos abertos á participación, de demostrar que queremos que a cidadanía entre nos gobernos onde nos toca estar. Pero vostedes non están aí. Hoxe podían vir aquí a demostrar que queren sumar para esta provincia e non restar. Tiñan a oportunidade de decir que sí queren escoitar a cidadanía, de reclamar entendemento e unidade para o progreso, de non facer políticas de retrovisor, que é o único que veu a facer aquí, e de acusación libre a quen sí exerceu responsablemente nesta Diputación e a copiar, que é o único que fixo, as verbas da súa predecesora no seu desta corporación como voceira do Partido Popular. O único que fixo foi repetir un discurso que levamos oindo 4 anos. Mire, debemos partir da base de que a Diputación de Lugo, ao igual que outras moitas institucións no Estado, hoxe non vive unha situación moi diferente á de outras institucións, onde non hai gobernos en maioría, sino que hai que entender que estamos en pluralidade política, e este é un concepto importante que deben de ir interiorizando, a pluralidade política. E os plenos son un lugar perfecto para demostrar públicamente e non en reunións a porta pechada do que se quere facer ao fronte da institución. E nós non temos reparos en facelo. Vimos aquí e traemos as propostas. En todo caso, serán vostedes os que deciden non apoialas. A Deputación de Lugo é un exemplo e foi a primeira de España, como xa lles dixen, en facer presupostos participativos. Nós non decíamos, o presidente, mellor dito, non describía as liñas polo miúdo cando fixo esa presentación de orzamentos no Parlamento, porque era imposible, en pouco menos de 10 días, elaborar un orzamento para levar o seo do Parlamento. O que fixo foi presentar as liñas xerais. Vostede seguramente nin se preocupou en escoitar o discurso, polo que puiden entender hoxe da súa intervención. E a partir de aí, sí se empezou a traballar nas liñas do orzamento polo miúdo. E sí podemos presumir tamén de resultados de orzamentos participativos para o presente ano, para o 2015. Sí podemos presumir. Podemos presumir de plans de emprego? Sí, podemos presumir. Podemos presumir de captación de fondos europeos? Sí, podemos presumir. Podemos presumir, pero non nós, a institución. Podemos presumir de executar eses fondos europeos? Sí, podemos presumir. Podemos presumir de recoller todas esas aportacións que fixeron os veciños? Sí, podemos facelo. E podemos facelo con liñas concretas que vostedes descoñecen porque non traballan, falan de oídas, como son continuar coas actuacións no rato, coas residencias de maiores para a provincia de Lugo, coas becas de mellores expedientes do campus. Todo isto son propostas dos veciños que xa se levaron a cabo na Diputación, de promocionar produtos agroecolóxicos e actividade como é unha escola agropecuaria. Podemos presumir de arranxar tramos de estradas como a de Parga Friol, tramos de estradas como a de Momán, e moitas máis que temos por aquí relacionadas, porque estas son todas as propostas e, evidentemente, eu non lles vou a ler todas. Podemos presumir de colaboración con asociacións de veciños, de paseos peonils, de locais sociais que pediron explícitamente nesas reunións e que recibiron eses beneficios de xeito directo a través do orzamento participativo do 2015. Podemos presumir de poñer disposición de suelo industrial para a creación de plantas de biomasa, de facer campos de fútbol que solicitaban, remato enseguida, de facer difusión das reservas da biosfera, de arranxar, de mellorar o servicio de catamaráns que, como saben, acaban de entrar en reparación e mellora, de colaborar cos discapacitados con actuacións explícitas e de outras moitas melloras que se fixeron a través desas 198 propostas, das cales 122 eran dirixidas directamente á Diputación
E si foron atendidas e contestadas de xeito individual cada unhas delas, das que desgraciadamente tivemos que dar traslado a outras administracións que foron 76, os veciños da provincia de Lugo, de momento, non recibiron resposta, nin por parte do Estado, nin por parte da Xunta de Galicia. Polo tanto, non nos veña a falar de rigor e repítolles, aproveiten a oportunidade, si queren aproveitala, para demostrarlle á provincia de Lugo que vamos a ser serios, que vamos a ser rigurosos, que vamos a ser abertos e que estamos, sin ningún tipo de complexo, abertos á participación da cidadanía porque, en definitiva, os seus intereses reflexados directamente nun orzamento é o que nos debe de mover a todos. Moitas gracias. 3 minutos, Partido Popular. Sí, mire, usted fai bon o refrán que di que dime do que presumes e che direi do que careces, porque vostedes carecen de todo o que acaba de presumir, pero sobre todo de rigor. E non é co diga eu, é co dicen vostedes mesmos. Mire, o día 5 de novembro, o señor presidente da Diputación de Lugo no Parlamento de Galicia dixo que os orzamentos para o ano 2016 da Diputación de Lugo estaban prácticamente rematados, que iban a acceder a un total de 87,8 millóns de euros e que, aínda que baixaban, que aumentaba a inversión. Dixo que iban a dedicar 6 millóns a plans de emprego, 100.000 euros a plans de turismo e 350.000 euros ao Impulso Campus Lugo. Dixo que o presuposto estaba prácticamente para presentarse e que a Diputación de Lugo contaría con presuposto a día 1 de xaneiro. Todo iso é mentira, porque non se presentou absolutamente nada. Non é que non se aprobara, é que nin se presentou. Por o cual, ou mentiu na sede do Parlamento de Galicia ou simplemente foi incapaz de mínimamente xestionar o que dixo, por o cual rigor ningún. Eso o día 5 de novembro. Pero é que o día 13 de novembro o señor Santos dixo que a Diputación non iba a levar a cabo este ano, para o ano 2016, os presupostos participativos, porque non daba tempo e que levaba moito tempo leválos a cabo. Eso o día 13, o sea, 5 días despois. Dixo que non se iban a levar para o ano 16 os presupostos participativos. Eso é o seu rigor. Bueno, eso o día 13, pero é que o día 15 de decembro, fai uns días, o señor presidente dixo que preveu aprobar os presupostos da Deputación este mes. Antes do día 30 de decembro levarei os presupostos. Está feito o presuposto e faltan detalles. Ao lado da señora alcaldesa de Lugo, dixo eso. Eso é o seu rigor. Hasta que onte, ou antonte, Día dos Santos Inocentes, a señor García Porto, aproveitando a festividade, dixo que non había nada dos presupostos porque era culpa dos anteriores, que non fixeron o seu traballo. Entón, presumen vostedes de seriedade? Presumen de rigor? De que presumen? O único que poden presumir é dunha auténtica incapacidade para que as asociacións sociais da provincia de Lugo, os concellos da provincia de Lugo, os clubes deportivos da provincia de Lugo e as asociacións culturais da provincia de Lugo non sepan que orzamento vai a ter a Diputación de Lugo. É dicir, que todo menos participativos, todo menos rigor, todo menos seriedade. Ou minten ou non son capaces de levar a cabo o que dicen en distintas sedes e ante os medios públicos e no propio Parlamento de Galicia. Esa é a única situación que hai. Ademais, é inventada todas por vostede. A única situación que hai é que non vamos a ter presupostos a inicio de ano e parece que vai para largo o asunto. Porque, xa digo, non é que estén aprobados, é que non están nin presentados. Están presentados en outras sedes, aquí non. E esa é a situación que atopamos. Claro, naquel momento o señor presidente tiña a cabeza como un bombo. Hoxe parece que todos vostedes teñen a cabeza como bombos. E cada un di o contrario do que decía o seu compañeiro. E cada 15 días din exactamente o contrario. Porque de estar o presuposto feito, a non se falar de presupostos participativos, a decir que xa se estaba para presentar, e o Día dos Santos Inocentes, decir que non hai nada e que veremos a ver que a culpa é dos dantes, oiga, que encima acusan de rigor, ao mesmo tempo que acusan o Partido Popular de ter o mesmo criterio que defendeu no ano 14 a señora Candia, exactamente o mesmo.
Aí sí hai rigor. Vai E aí sí hai rematando. seriedade porque non hai cambio de criterio cada 4 días. Por parte do Goberno. Ben, mire, o debate é absolutamente claro. Vostedes veñen a falar do que lles toca falar hoxe, nada máis. Do que non queren falar é do que toca nesta moción. Esta moción fala dun orzamento participativo, de garantizar a participación da cidadanía na institución provincial. O debate de orzamentos tocará cando se debata o orzamento. Polo menos, o que deberían de facer como mínimo é dicir alto e claro se están abertos á participación da cidadanía ou non, ou veñen a falar do seu, a defender única e exclusivamente os seus intereses. Falan vostedes de rigor e de seriedade. Eu pediríalles a todos os que teño sentados aí enfrente con responsabilidades nos concellos que levanten a man aqueles que teñen aprobado o orzamento no seu concello e que tanto lles preocupa o orzamento da institución provincial. Gustaríame que levantaran a man os que teñen aprobado no seu concello, ustedes que tanto falan de rigor e de seriedade. Mire, o presidente non mentiu no Parlamento. O presidente no Parlamento o que fixo foi presentar as liñas básicas para ese orzamento, que é o que vostedes non queren entender. E o que se fixo nesta Diputación desde que chegamos foi xestionar aquelo que vostedes abandonaron e que paralizaron. E voulle a poñer dous exemplos claros, dos que a cidadanía ten que ter claro coñecemento. Mire, a nosa prioridade foi traballar e desbloquear todo aquilo no que durante vostedes 3 meses non fixeron. Pagamos facturas por importe de máis de 3 millóns de euros. Teño que recordarlles que o período medio de pago nesta institución, cando vostedes chegaron, estaba en 8 días. Todo un exemplo. Ese período de pago triplicouse, incluso en algún momento foi de máis. 3 millóns de euros en facturas que vostedes non pagaron. E houbo que xestionar co peche do ano en un período de tempo mínimo. Ademais deso, houbo que resolver subvencións por preto de 4 millóns de euros. Unha tarefa que vostedes deixaron esquecida mentras estuveron nesta institución. Eso é xestión, eso é seriedade e eso é rigor. Néganlle aos veciños que, en definitiva, o que viñamos a tratar neste asunto, haberá tempo de debatir outros asuntos, néganlles a participación e a defensa da transparencia desta institución, dándolle a oportunidade aos veciños de conformar as contas da institución, de garantizar esa participación a partir do ano 2017, porque, evidentemente, tal e como dixo o presidente no Parlamento, sin mentir, para o 2016, dado o tempo que leva a preparación dun orzamento participativo, era inviable. Polo tanto, se vostedes queren abrirse e ter un xesto coa cidadanía da provincia de Lugo, apoien esta proposta, e se queren cerrarse en banda e non darlle a oportunidade á cidadanía da provincia de Lugo de continuar participando no orzamento do presuposto participativo da Diputación, digan que non claramente, que o van a entender. Os veciños van a entender moi ben. Ben, unha vez debatida a proposta, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Punto número 10. O punto, perdón? Non, o 8, corresponde ao 8, sí. Sin gafas non vexo. Moción do Grupo Provincial Socialista exixindo ao Goberno de España e a Xunta de Galicia medidas concretas de protección e impulso do sector primario en Galicia. 6 minutos por parte do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Unha vez máis, a situación do sector primario volve ao pleno desta corporación. Facémolo o Grupo Provincial Socialista sabendo que nos reiteramos nun tema pois de unha trascendencia moi importante, pero sabemos que o facemos nunha situación na que non se está a solucionar os problemas reais do sector primario, os problemas que atenden a mellorar a súa competitividade, a mellorar a súa rendibilidade e a mellorar a capacidade ou a posibilidade de que sobrevivan moitísimas explotacións, moitísimas actividades vinculadas a ese sector primario fundamental, non só para a provincia de Lugo, senón para toda a comunidade autónoma e tamén para o territorio do Estado.
O sector primario en Galicia, como vostedes saben, representa o 4,5% do Produto Interior Bruto. Pero non é só o que representa en termos económicos, é o que representa en termos de asentamento poboacional, en termos de actuar como freno do déficit demográfico que estamos tendo, o que afecta a ocupación e o aproveitamento, a coexistencia da actividade co noso territorio, xerando ademais un territorio máis ou menos ordenado e atractivo para outras oportunidades económicas que non son única e exclusivamente as que atenxen ao sector primario, é, evidentemente, o gran motor de emprego, de ocupación da provincia de Lugo de norte a sur, en diferentes vertentes, moi significadamente no referido ao sector gandeiro, tanto no sector lácteo como no sector cárnico. Non só o sector gandeiro está a pasalo mal, tamén o sector pesqueiro, tamén é unha situación que pervive durante moito tempo e que ten as súas dificultades para a propia solución e que tamén merece esa atención, por eso queremos dar conta desa preocupación que temos ao pleno desta corporación, pero nunha situación dramática están hoxe os gandeiros, e non só os do leite, senón que tamén os da carne, que camiñan hacia unha situación moi similar á do leite. Por qué? Porque, e xo temos advertido neste pleno, non? Cando o leite baixa, cando a situación do produtor de leite é dramática, automáticamente tradúcese nunha baixa do prezo de venta da carne. Por qué? Porque o gandeiro produtor de leite desfaise da súa cabana, eso inxecta carne no mercado da carne que compite coa carne que inxecta o produtor de carne, non? Eso fai que, como consecuencia, teña unha posterior baixada do prezo da carne por un crecemento da oferta frente á demanda. É un comportamento completamente lóxico e previsible para calquera do mercado, de dous sectores que están profundamente vinculados non só na actividade, senón na repercusión económica na sociedade e no panorama económica do mesmo. Por iso, nunha situación na que seguimos sen que no tema do leite, nin paquete lácteo, nin ninguna medida foi suficiente para paliar nin para solucionar o problema dos produtores de leite. Síguese pagando o leite moi por debaixo dos precios do coste de produción medio estandarizado, que está en torno aos 33-34 céntimos. No último mes asistimos a un precio medio do litro de leite ao produtor entre 25 e 27 céntimos, moi por debaixo dese precio. Cando, en outras rexións, en outros lugares do propio Estado español, se paga o leite moito máis. E sigue sendo un comportamento que somos capaces de entender e de estudiar en termos económicos e de estrutura económica, pero é que é difícil de entender que non haxa unha resposta eficaz contra esa situación, que non pode o territorio que máis produce leite en España, que é Galicia, que produce o 40% da produción estatal, ter os precios máis baixos de todo o Estado español. Non pode ser. Non pode ser que permanentemente exista un diferencial no precio do litro de leite de 5 céntimos respecto á comunidade andaluza. Non é explicable. Non é explicable, pois, por eso, porque ten moita menos produción e porque ten unhas circunstancias que non fan lóxico que precisamente o leite galego de unha calidade insuperable e inmillorable sexa o que menos se paga no mercado ao produtor. O produtor nos lineais de venta é outra cuestión. É unha cuestión que están solucionando os gandeiros, que non está solucionando a Comisión da Competencia, que non está solucionando as administracións que teñen a competencia para realmente intermediar. Necesítase unha negociación seria e responsable na que participen todos e na que a Administración teña unha implicación máxima que faga que realmente a distribución sexa responsable e a industria transformadora asuma a responsabilidade tamén de que ten que pagar aos produtores polo menos o que lles costa producir. É por iso polo que pedimos á Xunta de Galicia e ao Goberno Central que interveñan na negociación dos precios do sector primario para que lle pague aos produtores como mínimo eses costes de producción. Que o faga como queira, pero que o faga.
que o faga. Sabe que ten moitísimos instrumentos, aparte de todos os legais xurídicos e administrativos, para facelo. E tamén instar o Goberno Central a facer unha mesa interprofesional do leite no que participen a Administración e representantes dos produtores na que se aborden todos os problemas do sector en España e Galicia para poder ser máis competitivo. Non é só unha cuestión de precios, do precio de venta, senón que hai que mirar como se poden abaratar os custes de produción, hai que mirar como o gandeiro pode producir de xeito que, con menor precio, a súa explotación sexa máis rendible. Eso estáse facendo en outros territorios. Non me dá tempo, nin quizáis sexa o lugar para explicalo, pero fora de España coñezco unha explotación, varias explotacións, unha en concreto, con bastante detalle, na que a partir de 19 céntimos por litro de leite, esa explotación é rendible, aporta beneficio. É verdade que hai unha base territorial ordenada, unha base territorial a disposición dos gandeiros e un modelo de xestión facilitado pola Administración que lles permite producir moitísimo máis barato. Non temos que abordar só o problema do prezo do leite, ese hai que facelo de xeito inmediato, pero hai que ter perspectiva e a longo prazo e a medio prazo, pero a longo prazo, plantearnos unha ordenación seria do territorio e unha estrutura seria e responsable do aproveitamento que do territorio fagamos con fins económicos, porque o gandeiro lle vai ben, nos irá ben a todos e irálle moi ben a economía tamén, pero tamén con fins territoriais, con fins medioambientais e con fins productivos. 6 minutos o diputado non escrito. Non va a ser necesario, señor presidente, gracias. Simplemente para, como alcalde e diputado dunha provincia onde no meu ayuntamiento, nesta provincia, o sector primario ten un peso específico e claro, simplemente mostrar o meu apoio e a solidaridade ás peticións e ás reivindicacións dos gandeiros e dos leiteiros desta provincia. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o vocero do BNG. Sigo tendo 6 minutos, porque como se está aplicando aquí a proporcionalidade dunha forma tan matemática, tocábame 24 segundos, según os dous deputados que somos de 25. E no seguinte turno 12, e no seguinte 4. Por certo, ás comisións informativas teríamos que ir o 40% dun de nós, porque aquí usan as matemáticas como lle cadra a cada un. E non me fai ninguna gracia, porque son posicións fascistoides. Non me fai absolutamente ninguna gracia. A gracia farallela a ustedes. Eu sei que se quixeran nos farían calar. Estarían deseando que non pudéramos falar. Estarían deseando. Incluso algúns de ustedes probablemente desexaran que nos partiran a mitad para ir á comisión informativa. Non, ríase, señor Ernesto, ríase. Estou seguro, pero non me fai puñetera gracia, Non me fai puñetera gracia como se usa ese tipo de argumentacións cando interesa. Porque cando non interesa, úsase outro tipo de argumentación. Bueno, eu tampouco vou necesitar, de todas formas, os 6 minutos neste caso, para nada. Esta é a terceira ou cuarta vez que ven un tema destes a este pleno nesta legislatura. Os labregos, os gandeiros, as gandeiras xa estuveron mobilizados durante días, semanas, fai uns meses, e xa daquela se vía que era un peche de conflicto en falso. Víase claramente como por parte do Goberno da Xunta e por parte do Goberno de Madrid se intentaba engañalos, venderlles a moto para que se foran a casa e para que todo seguira igual. Aquí é unha cuestión de concepto. Se partimos da base, dicía eu nunha intervención anterior tamén, nunha moción deste tipo, que aquí o problema é que se trata dun conflito entre partes desiguales. Eu penso que tanto por unha parte a Administración de Xustiza como por outra parte as administracións políticas en xeral están precisamente para compensar eses conflitos entre partes desiguales. Se partimos que iso é certo, e neso vai un dos puntos da moción que presenta o Partido Socialista, está claro que as administracións se teñen que posicionar claramente a favor da parte débil, que neste caso son os produtores. E a única forma de facelo, igual que se fai na política laboral, en toda o que é a legislación laboral desde que temos garantías aos traballadores e aos traballadores no Estado español, é poñer un prezo mínimo. No caso da política laboral, ponse un salario mínimo interprofesional, inda que ben sei que o Partido Popular non lle gusta,
Pero hai non existe, porque en todo caso socialmente non poderían permitir outra cousa. E neste caso, dado que existe un conflito entre partes desiguales, é imprescindible que haxa tamén un precio mínimo po prezo do leite. A gas, que aquí se defenda que os gandeiros son empresarios e que teñen que ir á libre competencia, pero entón que se diga con claridade. Se se pensa que os gandeiros son iguales cos produtores, cos transformadores ou cos comercializadores, que se diga con claridade. Son todos iguales. Ahora, a competir, a monte. Pero que se diga, pero non ser hipócritas. Se se parte da base que non son iguales e a parte débil son os gandeiros, hai que establecer obxectivamente un precio mínimo por precio do leite. E senón, todo o que se diga é pura literatura. É engañalos para que sigan votando cando cheguen as eleccións, para que paren os conflitos cando hai eleccións e permanecer a situación de crise estructural que existe e, por tanto, a ruína da provincia de Lugo a medio prazo. Iso por unha banda, que é un dos puntos que contempla a moción. E, por outro lado, está o tema do que son os pactos, o seguimento dos pactos en Madrid. Calquer acordo que poida haber, calquer conversa que poida haber, donde non esteñan representados os produtores, e, por suposto, non digo que tampouco que esteñan tamén, lóxicamente, as industrias galegas, está condenado ao fracaso. Es do momento que a Xunta pasa absolutamente dos gandeiros e importa un pito que lles pase. Se os propios gandeiros, os propios produtores non están representados nas comisións que pode haber en Madrid, calquer acordo está condenado ao fracaso porque a maioría dos axentes implicados directamente no sector lácteo están na provincia de Lugo. En todo caso, por eses motivos e outros moitos máis que se podían dicir, vamos votar a favor da moción e tamén nos engadimos, por suposto, o apoio e a forza, ainda que seña simbólica, que podemos mandar desde aquí a todas as gandeiras e gandeiros que están neste momento, nestes días tan sinalados, rodeando a muralla, protestando por o engaño que foron sometidos fai uns meses cando se chegou a ese falso acordo. 6 minutos ao vocero do Partido Popular. Ben, señor presidente, señores e señoras diputados, moi bons días. Súmome a felicitación de Nadal dos anteriores portavoces. É dicir, que presentan vostedes unha nova moción en defensa do sector lácteo, en este caso engadindo tamén o sector cátrico e o sector pesqueiro, tratando de sacar rédito político unha vez máis do padecemento e o sufrimento dos gandeiros e pescadores da nosa provincia e da nosa comunidade. Vou dicirlles hoxe claramente que non van a contar coa complicidade do Partido Popular en ese tipo de actitudes. Dende logo, os políticos non vamos a resolver os problemas do sector primario nin detrás dunha pancarta, nin presentando mocións estériles como estas que o único que tratan é de lavar a responsabilidade daqueles que non toman medidas ningunhas a favor dun sector de capital importancia e estrategia para a nosa provincia e para a nosa comunidade. É dicir, que o que esperan os gandeiros e os pescadores é que os políticos, dende as institucións e dende a responsabilidade que temos, deixemos as verbas e poñamos en riba da mesa feitos. Dende logo, o Partido Popular estivo sempre, está e estará ao carón do sector primario e, ao mesmo tempo, apoiando e apoiará todas aquelas iniciativas que redunden en unha mellora dun sector tan importante para a nosa comunidade. Pero, dende logo, non vamos a apoiar hoxe esta moción por dous motivos fundamentais. Un deles é porque, na exposición de motivos que vostedes presentan, por decirlo dun xeito suave, faltan a verdade de maneira intencionada. Faltan a verdade porque dicen vostedes que a crise do sector é consecuencia das políticas de dereitas. Non lembran vostedes que foi un goberno socialista quen negociou a entrada de España na Comunidade Europea. Non lembran vostedes que foron vostedes tamén quen negociaron a cuota asignada a España e, consecuentemente, a Galicia tamén naquelas datas. Non lembran vostedes tamén que negociaron mal a PAC e tuvo que ser un goberno do Partido Popular e un ministro do Partido Popular quen tuvo que renegociar esas axudas da PAC, gracias a elo se aumentou esas cantidades. Non lembran vostedes tampouco que a situación que atravesou o sector alá polo ano 2007, en agosto concretamente, cando o precio caeu ao seu mínimo máis baixo e o diferencial que a media de precios en Europa era 8 céntimos por litro con respecto á media europea? Non o lembran vostedes.
Todos desexaríamos que o precio da leite fose o máis óptimo posible, eso desde logo, e aí coincidimos todos. Pero a diferencia daquelas datas, en este momento, a coyuntura global e a situación global fai que a crisis non afecte só ao noso país. Pero a diferencia daquelas, o diferencial agora é 2,7 céntimos por enriba da media do litro do precio en Europa. Esa é a diferencia da situación neste momento con aquela na que gobernaban vostedes e si tiñan responsabilidades de goberno. Con respecto ao sector pesqueiro, que falan vostedes tamén, o problema do cerco non é un problema de cuotas. A cuota no cerco segue subindo desde o ano 2009. Sabe cal é o problema? Na cota da pesca da xarda e o xurelo, que estamos a pagar a multa por sobrepesca do ano 2009 e 2010. E daquela a responsabilidade era súa que si gobernaban vostedes. Dende daquela, o Partido Popular si está traballando para conseguir máis cota. E gracias á negociación desa multa, os pescadores si poden pescar xarda, senón non poderían pescar este ano ni un só quilo de xarda. Esa é a diferencia. E seguimos traballar. Somos conscientes e coincidimos cos profesionais do sector e aí coincidimos tamén as forzas políticas que hai que tratar e Galicia, a flota pesqueira galega, merece maiores posibilidades de pesca, sobre todo tendo en conta a mellora das circunstancias biolóxicas nos caladeiros. E de feito estamos facendo. No período 2005-2012 perdeuse o 44% da cuota e aí non gobernaba o Partido Popular, precisamente. No período 2012-2014 houve un incremento do 13%. Iso froito das políticas do Partido Popular. E gracias a que Galicia sí estuvo no Consello Europeo, non como cando estaban vostedes que estaba Extremadura, con unha gran flota pesqueira, e que pode defender os intereses da flota pesqueira galega. Esa é a diferencia entre vostedes e nós. E con respecto ao sector cárnico, faltan vostedes tamén a verdade. Supoño que se referirá vostede ao ganado vacún, e que se referirá tamén aos becerros, imagino, non? Coincidirá conmigo entón aí que o referente é a IXP Tenreira Galega e esa publica semanalmente as cotizacións. E se vemos as cotizacións do mes de agosto comparada coa última cotización do mes de decembro, minte vostede, non só non baixou un 10 ou un 15%, senón que se mantén e incluso se incrementou esa cotización. E o mesmo sucede coas vacas. Enganan vostedes porque lles interesa enganar e sacar rédito político, como lle dixen antes. E o segundo motivo por que non vamos a apoiar é, lóxicamente, porque esta moción mostra a ignorancia do sector pola súa parte e, ao mesmo tempo, porque raya a irresponsabilidade nos acordos que plantexa. Saben vostedes moi ben que un goberno non pode interceder nunha negociación de prezos. Lóxicamente, sería cometer un ilícito que afectaría ao libre mercado e á libre competencia. E ao mesmo tempo, pode dicirlle a vostedes ou preguntarlle en que se establecen as cotas de produción, os costes de produción. Ou son os costes de produción igual para todas as granxas? É igual o mesmo coste de produción para unha granxa de 20 vacas que de 200 vacas? É igual o mesmo coste, os costes de produción con independencia da forma de producir ese leite? Tres minutos para Álvaro. Moitas gracias. Vostede fala de que vimos aquí a sacar rédito dos problemas dos gandeiros. Non, vimos a manifestarnos políticamente e a pedir acción a quen ten as competencias. Rédito ou non é unha cuestión que estamos buscando, ademais non estamos en período electoral. Despois dinos que poñamos en rima da mesa feitos, que é o que temos que facer os políticos. Pois vou dicir, señor Rulla, que nós puxemos feitos polo sector primario. A Deputación de Lugo nos 8 últimos anos apostou decidida e intensamente polo sector primario. Vostedes pasaron 3 meses por aquí e non fixeron absolutamente nada polo sector primario, nin tan sequera o que lles quedaba listo para resolver, porque non lles interesa. E voulle dicir os feitos que fixemos, que os coñece vostede moi ben, pero igual está ben refrescarlle a memoria. Construción do primeiro centro de recría público da Comunidade Autónoma de Galicia.
construcción, a Deputación Provincial de Lugo, e vai no a poñer en marcha por moito que lles disguste a vostedes, porque sí que apostamos polo sector primario. Fixemos un plan de mobilidade de terras abandonadas, un plan innovador que vai precisamente a raíz do problema. O abaratamento dos costes de produción, a posibilidade de que os gandeiros incrementen a súa base territorial e así poidan producir máis barato. No ano 2014 concedéronse axudas para máis de 700 hectáreas que estaban abandonadas e pasaron a poñerse en produción. No ano 2015, ese mesmo plan, apróbanse preto ou máis de 500 hectáreas que se van a poñer en produción. A Deputación de Lugo puxo en produción, coas súas axudas, máis de 1.300 hectáreas na provincia de Lugo. Esos son feitos. E telo parado durante 3 meses por non os resolver tamén son feitos que quedan en palabras que son pouco honrosas. Non se poden pedir feitos a quen tuvo a oportunidade de facer e non fixo. Fixemos accións formativas para aqueles gandeiros que, tendo a súa actividade, querían millorala, querían diversificala, etc. Con moitísima participación. Fixemos o Fórmate en Verde, non sei se recorda vostede o que, de aí surxiron iniciativas empresariais. Surxiron iniciativas empresariais enfocadas ao sector primario ao longo da provincia de Lugo. E fixemos moitísimas máis cousas que non dá tempo a contalas nos 3 minutos. Pero que este partido e que este goberno fixo cousas polo sector primario non o discutan porque lles pode caer da cara de vergonza. E despois dinos que mentimos porque a responsabilidade é nosa, porque foi un presidente do Estado socialista o que propuxo entrar na Unión Europea España, e que co que levamos debatido do sector gandeiro, como non lle tería eu oído nunca dicir ao Partido Popular que a solución era salirse da Unión Europea. A solución será esa, polo que vostede diz. A culpa é de que entramos na Unión Europea e que nós o propuxemos, propoñan vostedes o contrario e veremos o que opina cada quen e se a Unión Europea é tan mala ou tan boa. Tamén negociamos mal a PAC. Negociamos mal a PAC. Claro, vostedes foron e negociárona. E por primeira vez a Unión Europea lle permite aos Estados membros aplicar os criterios de reparto da PAC que consideren. E nós decímoslles, oiga, por favor, repártanos de xeito que recaian sobre a xente que realmente vive do campo, que se exixa ser agricultor a título principal e en activo para poder percibir a PAC. E que dixo o Partido Popular, no, que a perciba a difunta duquesa de Alba e todos estes macropropietarios que non viven desto, pero que lles vayan moi ben eses 300.000 euriños que poden ter de subvención gracias ás súas decisións. No 2007 o precio máis baixo, 26-27 céntimos, o cae hoxe. Nada comparable cos 20 céntimos que estuvo hai 2 meses, Nada comparable. Non me diga que minto. E despois desa situación actuou o goberno bipartito e levou o precio do litro de leite a máximos históricos por encima dos 40 céntimos en Galicia. Eso é o que fixo o bipartito. E o da carne, de que aumente en decembro, tamén se incrementan outros precios que polo consumo de Nadal. Pero sabe vostede perfectamente de que está feito así. En canto ao coste medio, é o coste medio de produción, non é o coste de que, evidentemente, se un dá pienso e outro ten forraxe, os costes de produción son diferentes, pero uns teñen a oportunidade de ter terra e outros non. Independentemente desto, o que se vota aquí non é quen minte ou quen di a verdade, é dicirlle a Xunta de Galicia ao Goberno se queren intermediar cos instrumentos que teñan, que poden ser os legais de imposición, que saben aplicalos moi ben cando lles interesa, ou que poden ser os da vontade de interlocución coa industria, coa distribución e con todo o mundo e utilizar outros instrumentos que sabe perfectamente que pode utilizar. É facer unha interprofesional na que todo o mundo participe e atallemos os problemas pola raíz e non só pola superficie. 3 minutos. Benega. Moi breve. É que o argumento este de que é unha responsabilidade pedir algo porque a lei non o contempla, é que é un argumento tan engañoso que é mentir á cidadanía, dicir eso. O sea, é certo que neste momento a lei posiblemente non o contempla, é verdad, pero para que estamos aquí? É algo que unha cousa que máis me sorprende deste mundo da política a que cheguei hai uns meses, non se pode porque a lei non permite. Aquí estamos para cambiar as leis.
Que é certo que a mellor legislación europea non permite que un goberno dun Estado como o Estado español poida poñerlle un precio mínimo ao prezo do leite. Que se poña o Estado a traballar, que se poña o goberno do color que seña a traballar para facer eso, que se busque os apoios sociais dos produtores, que se busque os apoios sociais das comunidades autónomas, etc., etc., veremos se cambiamos ou non. As leis que son inxustas están así para cambiadas. E se non fora eso, pois imaginemos como viviríamos a día de hoxe se non se foran derribando as leis, algunhas á forza, para poder ir progresando nesta sociedade teóricamente do benestar, teóricamente xa, pero cada vez menos. Aquí o que hai que definirse. Hai que definirse no que dicía eu. Se pensamos que ten que haber libre competencia entre os gandeiros e as industrias ou non, se pensamos que os gandeiros é unha parte débil a que hai que apoiar con un precio mínimo e a que se apoia a un traballador precario con un salario mínimo. Ese é o que hai que definirse. E o que non hai que gobernar é pensando no que pensarán os grandes empresarios que ao final reparten os cartos, as subvencións, as donacións, etc., etc., que aí está a mai do año, como dicen por a nosa terra, non? Aí está a mai do cordeiro. É dicir, se queremos realmente solucionar o sector, hai que posicionarse sin ter en conta os intereses cos gandeiros e poñer un precio mínimo, facer o posible para cambiar a lei donde faga falta entre todos e todas, e aí, desde logo, con algúns que a colaboración modesta de algúns vaise poder contar, e cambiar aí punto, porque é o xusto, e sabemos todos que é o xusto, ademais. Outra cousa é que por outro tipo de intereses non interese facelo. 3 minutos o Grupo Popular. Ben, mire, vostede non nos di as dúas razóns fundamentais por que presenta hoxe a moción, pero vouas decir eu hoxe. Unha das razóns fundamentales é porque aproveitan vostedes que lexítimamente os gandeiros están defendendo o seu sector cos tractores na Ronda da Muralla e queren vostedes tamén a súa parte de protagonismo. E a segunda razón fundamental é que teñen vostedes presas, porque se facemos caso ás palabras do seu líder, Pedro Sánchez, e despois dos resultados dos últimos comicios electorais, pois, se ao final se leva a cabo un pacto de perdedores e van a pactar vostedes con grupos independentistas e que queren cambiar as reglas de valor por primeira vez na democracia, vostedes xa non poderán presentar esta moción porque, lóxicamente, irían contra dos intereses do seu partido. Por iso, teñen presa en presentala tamén nestes momentos. Ben, mire, con respecto ao que decía vostede antes das subvencións que aprobaba e que non aprobamos nós, a verdade é que vostedes non foron quen de tramitar, estudar e aprobar esas solicitudes no propio plazo que vostedes mesmos establecen. É que cando entrou o PP xa rematara o prazo. E se non recórdolle que tiñan 3 meses. E non foron vostedes quen. E iso é a verdade. Decirlle tamén, entón, que fala vostede de política de feitos e que traballaron polo sector. Sí, teñen aí vostedes aí un centro de recría, o buque insignia do seu predecesor, José Ramón Gómez Besteiro. Esperemos que o saquen en marcha, que o poñan en marcha, porque tiña que estar no mes de setembro. Pero cos atrancos que teñen, eu asegurolle que no mes de setembro xa non estuvo. Pero xa tuveron vostedes uns meses para sacalo adiante se eran capaces, se son capaces. Pero aínda non saben nin os problemas, non se molestaron en saber se era posible poñelo en marcha ou se había deficiencias, se había que correxilas. Nin iso foron capaces. E se o que vostedes plantexan po sector é o mesmo que estiveran facendo, fixeron durante 8 anos na Granxa Galloso Castro, mal vai ir o sector, desde logo. Porque se iso é o que debemos exportar aos nosos gandeiros, o modelo de xestión dunha explotación, e iso ten que ser o referente, entonces podo asegurar eu que pechan todas as explotacións de Galicia. E iso mesmo segue a facerse, non cambiou. Dicirlle que, dende logo, a Consellería de Medio Rural, en coordinación co Ministerio de Agricultura, levan traballando moito por este sector e arreo. De feito, conseguiuse un fito importante e que nunca se fixera, que é o gran pacto pola estabilidade e sustentabilidade da cadea de valor do leite. Un pacto que, sí, non está dando os seus froitos na velocidade que todos agardamos, pero que sí conseguiu foi frear a caída do precio do leite, e non só conseguir freala, sino que subiu o precio do leite nos últimos meses. Pero, aínda así, hai que seguir traballando e hai que seguir aportando máis cousas a ese pacto e seguir mellorando. A Xunta de Galicia e a Consellería de Medio Rural sí que está facendo aportacións. O resto dos sectores implicados na cadea de valor deben seguir facendo tamén esas aportacións. Aí sí que se traballa polo sector, dese xeito.
Eu dicirlle que tamén propostas por parte da Consellería de Medio Rural, pois sí que se está facendo outras. Pois, por exemplo, solicitar o adianto da publicación do Real Decreto de cesión de prezos. É unha ferramenta moi importante para conocer fielmente cal é a cadea de prezos e realmente quen se leva o beneficio. Aí sí que se estuvo traballando e está na última fase de exposición pública. Por outra banda, a INLAC acaba de aprobar o contrato homologado, unha nova ferramenta para o sector, e tamén froito da colaboración da Consellería de Medio Rural, o Goberno da Xunta de Galicia e o Goberno Central. Estáse a impulsar ao mesmo tempo un plan estratexio de fortalecemento do sector lácteo e no que calquera dos sectores implicados pode aportar ideas para ese plan estratégico. Fíxose efectivo o pagamento da axuda da PAC, do anticipo da axuda da PAC, a preto do 85% dos gandeiros. Si, faltan ese 15%, pero como vostede sabe, hai que facer comprobacións administrativas. Como calquera administración, debémoslo facer tamén e tamén o teñen que facer os gandeiros. Deronse axudas á incorporación de mozos por 3,2 millóns de euros. Indemnizacións a zonas desfavorecidas de montaña por 7,1 millóns en total. 28,2 millóns en total. Estáse a promocionar e reforzar o selo Galega 100%, no que se sumaron xa moitos concellos e, ao mesmo tempo, reforzando esa marca en distintos lugares. A Consellería segue escoitando, reuníndose con todas as organizacións, incluído os gandeiros de Agromuralla. 3 reunións tiveron e a última no 23 de decembro. Iso é traballar polo sector, señor Santos. Ben, un minuto por parte do Goberno. E logo, tanto como traballaron, e a cousa sigue igual. E vostedes non queren votar a favor, de que se milloren, de que se fagan novos traballos, de que se tomen novas perspectivas. Non é que nos presentemos por electoralismo, non, señor Lulla. É que a vostedes lles molesta que teñamos que falar dos gandeiros, porque prefiren estar calados e que non se saiba o que realmente pretenden. Vostedes presumen de que conseguiron paralizar a caída de precios, pero a onde iban a caer, señor Lulla? Que iban pagar porque lles levaran o leite? É que é o único que faltaba, que dixeran, non, aquí a solución para que non se perda o leite é que paguen os gandeiros para que lle lo leven. O que hai é que tomar decisións, e non só referente ao precio do leite, levo yo dicindo durante toda a sesión plenaria, hai que profundizar máis, hai que ser máis ambiciosos, hai que ir a raíz dos problemas. Os gandeiros dixeronlle que o adianto da PAC estaba moi ben, pero que non lle solucionaba o problema, que só o pospoñía. Os gandeiros estanlle dicindo, tamén os de Agromuralla, que non nos solucionan con subvencións, que se soluciona con medidas estruturais e que se soluciona con un papel serio e decidido das administracións competentes para que resolvamos os problemas de raíz do sector, que son outros. O do precio é imperativo solucionalo de inmediato. E sabe vostede que a administración e os gobernantes e os políticos temos moitos instrumentos para intermediar e moitas vías para intentar solucionar as cuestións máis alá das meramente legais ou administrativas. E iso é o que pedimos e vostedes saberán o que voten. Oportunismo electoral, cando cheguen as eleccións, cada un falaremos das nosas propostas, que é o que fixemos sempre. Unha vez debatida suficientemente a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Votos abstencións? Queda aprobada a moción. Noveno punto. Moción do Grupo Provincial do BNG relativa ao desemprego e á emigración xuvenil. Decir que en tempo e forma se presentou unha emenda de sustitución por parte da voceira do Grupo Provincial Popular. Hai unha emenda presentada en relación con esa moción, verdad? O réximen, como dixen, de enmendas para as mocións ou proposicións son antes da deliberación, por escrito, en consecuencia, o réximen das mocións,
Das emendas de moción sei que as aceptou non o grupo segundo 134, creo recordar do regulamento, as aceptou non o grupo autor da moción. Ten a palabra non vamos a aceptar a emenda polo que explicarei cando expoña o texto da emenda. Non sei se empezo xa directamente ca exposición. Ben, logo explicarei por que non aceptamos a emenda. Nos últimos anos vivimos a dramática situación da precariedade laboral, desemprego e a migración xuvenil da mocidade galega. Según os últimos datos publicados polo Instituto Galego de Estadística, o IGE, e a enquisa de población activa, a EPA, actualmente na Galiza o 55,8% das persoas mozas non teñen traballo e case o 60% dos contratos á mocidade son de carácter temporal, con contratos por días e mesmo por horas. Baste dicir que no primeiro trimestre do ano 2015 había 3.500 persoas con contrato temporal dun só día, un 133% máis que no primeiro trimestre do ano 2010. En 2014, a emigración da Galiza emigraron da Galiza 30.154 persoas. 4 de cada 10 tiñan entre 16 e 34 anos. A emigración na Galiza desde o ano 2009, ano da chegada ao goberno do señor Núñez Feijóo, suma máis de 147.200 persoas que marcharon. A maioría delas son mozas. Mentres a poboación galega traballa máis horas ao mes que a media española, máis os salarios na Galiza caeron. A pasar deso, os salarios na Galiza caeron en setembro un 2,2%, mentres que no resto de España soben, aínda que lixeiramente, seguen a subir. As mulleres galegas, en maior medida as mozas, padecen taxas máis elevadas de temporalidade e precariedade con salarios máis baixos por igual ou maior traballo. Ademais, as sucesivas reformas laborais dos gobernos españois consolidaron o traballo temporal, a esmola por salario, facendo que a nosa mocidade estea na práctica pagando por poder traballar. É unha realidade que podemos ver todos e cada un dos días. Ao beiro destes datos, faise necesario, por tanto, unha aposta rigurosa para o fomento do emprego digno destinado á mocidade, que posibilite condicións favoráveis para a creación de postos de traballo co obxectivo de evitar a fuga de persoas novas e posibilitar o regreso da mocidade emigrada nos últimos anos. En definitiva, o que se trata é de evitar que os nosos mozos e mozas que viron como fai décadas os seus avós e os seus bisavós tuveron que coller as maletas e irse para América ou Europa Central, a Euskadi ou Cataluña, estes mesmos mozos e mozas que viron como os seus pais tuveron que esmagarse literalmente a traballar por as leiras, por os barcos pesqueiros, por as fábricas, etc., para poder darles unha educación digna, como están vendo como eles agora, depois de todo ese esforzo dos seus avós, dos seus pais, teñen que coller as maletas a marchar, se poñan mecanismos reais e serios para evitar que eso siga a acontecer. Dicía un amigo meu que tuvo a desgraza de que os seus dous fillos tuveron que marchar, neste caso concreto para un país da América Latina, decía que o malo non era que os seus fillos tuveran que irse, porque a pesar de que se tuveran que marchar e estaban a traballar fora, os seus fillos seguirían a ser galegos. O problema era que os fillos dos seus fillos, é dicir, os seus netos, xa non serían galegos. Xa nacerían noutro país distinto de Galiza, xa falarían outro idioma, terían outra cultura e outras costumes, co cal deixarían de pertencer a este país. Necesitamos medidas serias e contundentes, medidas que poden ir desde a elaboración dun plan real de choque para o fomento do emprego destinado á mocidade en coordinación con outras administracións e axentes sociais, co obxectivo de parar a emigración xuvenil e posibilitar o regreso das persoas mozas que emigraron nos últimos anos, medidas que poden ir orientadas á creación dunha rede galega de empregabilidade para a xente moza en coordinación co Servicio Público de Emprego na xestión das ofertas de traballo, evitando que sexan as 7 tesas que xestionen a oferta laboral e aproveitando os axentes de desenvolvemento local dos concellos. Poden ir na liña da creación de plans de apoio ás industrias vinculadas á lingua e cultura nacionais, que, ademais de ser os valores máis representativos da nosa identidade nacional, crean valor engadido e, polo tanto, emprego, xa que veñen dando mostra nos últimos anos dun gran dinamismo. A convocatoria de premios, bolsas e certames son instrumentos acaídos que se poden empregar para isto.
Poden ser medidas que vayan na liña de recuperar a promoción da formación en relación co sector primario, que axuden ao desenvolvemento dos proxectos e iniciativas da mocidade para a creación e ou mantemento de explotacións agrogandeiras e da agricultura ecolóxica, garantindo así o mantemento da poboación rural, algo fundamental para o futuro da nosa provincia. E calquer outro tipo de medidas que nos poden ocurrir. O que non se pode é non facer nada ou facer o mismo que está a facer. E aí vou ao motivo da non aceptación da emenda, que ten palabras moi bonitas, pero significa facer o mismo que está a facer. É dicir, significa que os nosos mozos e mozas teñen que ir marchar a traballar para o estranxeiro. É dicir, significa que os nosos fillos e as nosas fillas non poderán estar con nós. E significa que os nosos netos e as nosas netas xa non serán galegas o día da mañá. Seguir con esta mesma política. Aprobar, por tanto, a emenda que ustedes pretenden é exactamente quedarnos, neste caso, pois, sin os nosos fillos e fillas e que as nosas netas e netos deixen de ser galegos. Co cal, por ese motivo, non vamos a ceder a emenda, voten en contra se o consideran oportuno, pero en todo caso vamos manter a nosa proposta inicial. Non sei se o diputado non escrito quere intervir. Perdón, gracias, señor presidente. Brevemente tamén. Despois do discurso da proporcionalidade escoitado anteriormente, a verdade é que abralloume un discurso dese tipo apelando ás matemáticas. Eu entendo que como profesor de instituto son de aldea, de colegio de primaria, pois probablemente non sei se é de letras ou de ciencias, son de letras, e a veces esa proporcionalidade tampouco entendo, porque claro, que usted proteste porque eu teño o mesmo tempo que vostede, 6 minutos, tendo 2, o sea, cando usted está utilizando o mesmo tempo que 10 ou 12, non sei a que ven esa queixa respecto... Atíñase ao tema, se faz favor. Xa me ateño, pero era para agradecendo a xenerosidade do Grupo Provincial Socialista, que imagino que foi o que fixo a proposta, porque vexo que o Grupo do Bloque non apoiaba esta proposta dos 6 minutos, eu non teño inconvinte en renunciar a mitad de tempo, que me den 3 e 1,5 nas intervencións, porque a verdade xa está vendo que me sobra tamén este tempo. Pero aparte, cando un ve mocións... Non, Manuel, vamos a ver, estamos debatindo unha moción que non ten nada que ver co que está a falar. Sí, bueno, pero un tema por alusión dos tempos. Por favor, yo pido, porque non me gustaría ter que interrumpirlo máis veces, porque non se está adaptando, estamos adaptando unha moción sobre o emprego, e o que está a falar non ten nada que ver co emprego, obviamente. Entón, bueno, eu creo que, cando menos, adáptese ao tempo, creo que fun bastante generoso con usted, e me parece que debe ser, polo menos, igual de educado comigo. Estou sendo educado e correcto con vostede, e agradezco, e estou dicindo que yo agradezco, señor presidente, pero mire... Non me está respetando. Tempo, venga... respetando. Eu, se me deixa explicar, agradecería. Eu, se vai falar do tema, fale, senón, de verdad, fale do emprego, que é o que estamos falando. É que eu non sei como usted centra os temas. No toreo de salón, primeiro hai que recibir o toro, despois dar os pases correspondientes. E aquí, obviamente, sin explicar a salida, é moi difícil despois centrarse no tema. Pero, mire, eu dicía yo do tempo, porque, obviamente, cando se presentan mocións como esta, con lugares comunes, con estadísticas sacadas do rincón do vago, que son un brindis ao sol, que non concretan nada, que son fuegos artificiales, porque eu que quería que me explicara o señor portavoz do Bloque Nacionalista Galego cales son esas medidas reais que el pretende levar a cabo, porque non dixo absolutamente nada. Por eso lle explicaba dos tempos. Entonces, se as explica e as fai, obviamente eu abstereime ou saldrei do pleno para que vostede, con ese voto de calidade, se non hai unanimidade, pois poda aprobar esta moción, porque detrás desto é certo que hai un tema preocupante e hai un tema claro que o emprego, o desemprego e a migración xuvenil, que é unha realidade que está aí. Pero como tampouco sei que é o que propón o Bloque, que é o que pretende, pois esperarei o segundo turno para volver a clarificar. Moitas gracias e nada máis. 6 minutos. Señor presidente, señores deputados, moi bons días. Hoxe, a verdade é que estamos a falar dun tema verdadeiramente preocupante, que o que verdadeiramente ten que preocuparnos que o desemprego desta provincia. O desemprego en términos xerais afecta a casi 23.000 persoas nesta provincia, pero especialmente os nosos xóvenes, os nosos mozos, que son os principais perxudicados por esta crise. Unha crise que eles, por certo, non causaron e que, sen embargo, conta que as taxas de paro máis elevadas, moito máis elevadas que as do resto da poboación.
pero que é unha realidade tremendamente dura a que estamos a vivir. Prácticamente as metade dos xóvenes da nosa provincia están paro. E un de cada dous están pensando en facer a maleta. Isto último é o que a ministra do Partido Popular chamaba mobilidade exterior. Moi difícil de xustificar esta situación. E por se todo isto fora pouco, aqueles xóvenes que poden traballar fano cunha retribución un 35% inferior aos niveis salariais de 2012, sen falar da proliferación dos contratos precarios e dos falsos becarios. Ante esta situación na que estamos a poñer en perigo a xeración de xóvenes máis preparados da historia, e na que corremos o serio risco de que se converta nunha xeración perdida, creo que é necesario reaccionar. Esa reacción pasa por exercer a responsabilidade política de todos os grupos que hoxe estamos aquí. Porque, de verdade, mentres nos perdemos o tempo en debates demagóxicos aí fora, hai case 5.000 mozos lucense que non teñen traballo e que se levantan todos os días para entregar o seu currículum como poucas posibilidades de atopar algo. Por iso resulta imprescindible reivindicar de maneira indiscutible o compromiso desta Deputación cos desempregados da provincia. Señor García, paréceme sorprendente que vostede descoñeza isto. Mediante a posta en marcha dos últimos anos de programas e ferramentas orientadas a poñer en práctica actividades vinculadas aos nosos xóvenes fronte ao paro, a precariedade e ao pasaporte que nos abocou a reforma laboral do Partido Popular. Sen dúbida, esta debe ser a liña que debe de seguir esta Deputación e a que vai a seguir esta entidade, como dixo o seu presidente, porque ante este grave problema todo esforzo resulta insuficiente. Pero tamén é certo unha cousa, que atopar solucións para o desemprego en xeral e para o desemprego juvenil pasa por un esforzo común de todas as administracións. Por iso imos apoiar esta moción, porque non é de recibo que quen verdadeiramente ten competencias nesta materia se poña constantemente de perfil. Non se pode mirar para outro lado. Non é de recibo que, mentre a Deputación inviste en emprego, a Xunta de Galicia se esquenza desta provincia como fixo nos orzamentos do ano 2016. Dende logo, creo, unha vez máis, apelo a responsabilidade de todos para o desenvolvemento de medidas encamiñadas a paliar este grave problema que están a sufrir os nosos mozos. Que Manolo, esta Deputación, ten medidas moi concretas que puxo en marcha durante os últimos anos. Dende logo, o compromiso desta Deputación de Lugo non se pode poñer en dúbida. Estou completamente convencido de que, a pesar de que non o poidan manifestar públicamente, vostedes son perfectamente coñecedores de que isto é así. Moitas gracias. Ben, 6 minutos por parte do Grupo Popular. Home, señor Rivera, poñerse de perfil pódeselle chamar tamén a estar a 29 de decembro cuns orzamentos dunha Deputación Provincial no aire. Mire, a dificultade dos mozos e das mozas para acceder a un emprego e a un emprego estable e de calidade é unha das máis grandes preocupacións do Goberno da Xunta de Galicia nos últimos anos, a pesar de que a vostedes parezca querer evidenciar o contrario, non? Señor Ferreiro, a Xunta de Galicia conta con mecanismos serios e reais para mellorar o acceso da mocidade ao emprego. Outra cousa é que a vostedes non lles interese ou lles custe recoñecelas, pero sexamos serios. A Xunta de Galicia non estaba esperando por a súa proposta neste pleno da Deputación de Lugo para poñerse mans á obra e a traballar para loitar contra o desemprego xuvenil. A Xunta de Galicia, gobernada polo PP, de feito foi a primeira en enfrontarse á realidade do desemprego xuvenil e puxo en marcha diferentes iniciativas para mellorar a empregabilidade da mocidade galega, con programas como o JEI, que forma parte da Estrategia de Garantía Xuvenil para os menores de 30 anos, que está financiado con 48 millóns de euros, ou como un plan de emprego, como vostede propoñía, un plan de choque contra o desemprego, pois hai un plan de emprego xuvenil que está dotado con un orzamento de 100 millóns de euros e do que se van a beneficiar, ou do que se están a beneficiar uns 95.000 mozos e mozas de Galicia. Un plan que, ademais, se converte no primeiro que mellora a empregabilidade
empregabilidade dos mozos e das mozas, implicando a diferentes consellerías e introducindo medidas innovadoras para garantir e para blindar a resposta no acceso dos mozos ao mercado laboral, con moitas medidas das que vostede citou, así polo miúdo, e outras tamén innovadoras que pretenden prestar unha atención preferente aos mozos que non estudian e que non traballan. Ademais, estableceuse, mediante un acordo cos axentes sociais, que a mocidade fose, dende o 2009, un colectivo prioritario en todas as ordes de emprego da actual Consellería de Economía, de Emprego e Industria, tal e así que dos 600.000 beneficiarios das políticas activas de emprego nos últimos 4 anos, preto dun 30% eran mozos e mozas galegas. Vostede fala de cifras. E de cifras hai para dar e tomar e hai en distintas datas e así podemos baraxar e usalas ao noso antollo cada partido como mellor lle conveña. Vostede fala de 3.500 persoas con contratos de duración de un día e eu lle podo dar outras cifras, de 8 de cada 10 ocupados en Galicia teñen un contrato a xornada completa, ou da taxa de ocupación de mocidade galega que se incrementou con respecto ao primeiro trimestre no segundo trimestre de 2015 en 1,3 puntos e, ademais, que un 74,3% dos xóvenes teñen un contrato a xornada completa. É dicir, poderíamos aquí estar debatindo, vostede me di un 40 e eu lle digo un 50 e, ao final, o que decía o señor Martínez, un brindis ao sol e usamos as cifras como nos parece. En definitiva, os datos reais da taxa de paro non son para nada positivos, claro que non, pero iso e mostra de que tamén hai outros datos que mostran que si hai un avance con respecto á situación que tiñamos hai uns anos nos que en España se estaban a destruir máis de 5.000 empregos diarios. Nosotros consideramos que o escenario que se acaba de describir e que está na nosa realidade, na nosa sociedade, deriva dun gran problema estructural que se veu agravado pola crise e que presenta graves consecuencias para a situación presente e futura da nosa mocidade. Pero, dende logo, nós non lle podemos aceptar que isto sexa froito da inexistencia de programas e de medidas reais para a creación de emprego da mocidade por parte da Xunta de Galicia. Por iso, lle instábamos a facer a que aceptase a nosa unha emenda transaccional e lamento que non a aceptasen, porque o que implicaba era continuar a traballar e a incrementar a labor da Xunta de Galicia en contra do desemprego xuvenil. Mire, medidas hainas, por moito que se empeñe, e son reais e son máis reais seguramente das que debuxaba vostede no seu plan utópico que viña sendo un brindes ao sol. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos. Bueno, eu, cando non se queren entender as cousas, eu, en todo caso, quero que declaro na acta que o Grupo Provincial do BNG non se opón e nin se opuxo en ningún momento a que todos os representantes nesta corporación tuveran os 6 minutos. E máis, cando o señor Presidente nos pediu a nosa opinión, nós manifestamos que nos parecía ben que todo o mundo tuvera o mesmo tempo para falar, que non fora proporcional. É dicir, que por feito de estar representados aquí, todo o mundo ten que ter o mesmo tempo para poder falar, porque creo que o tempo para falar non ten que ver ca representación, senón co que hai que dicir en todo caso. Que quede claro, porque parece que me se dixera o contrario, para nada, todo o contrario. Eu dicíallelo o da proporcional aos señores do PP, non a ninguén máis, que sei como usan a proporcionalidade cando se interesa para o que queren. E logo que, estadísticas do Rincón do Vago, non sei se os do IGE ou os da EPA son moi vagos. Non sei, cando veñen acusacións de certo sitio con eses termos, cando menos producen un poquinho de cachondeo, cando menos. Pero, é igual. En todo caso, en canto á postura do Partido Popular, eu non lles nego que fagan cousas. Pero eu gustaríame que esas inmensas cousas que fan, tan maravillosas e tan fabulosas, e lo foran explicar aos miles e miles e miles de mozos e de mozas que tuveron que marchar de Galiza e que non poden volver porque non hai de traballar. Que lo expliquen aos milleiros de mozos e de mozas que na práctica teñen que pagar por traballar para ver se hai sorte e alguén se queda con eles no futuro. Estamos falando dos nosos veciños e veciñas. Todos vostedes
coñecen a un montón de mozos e de mozas que ou ben están no paro, ou ben tuveron que marchar, ou ben están traballando por unha auténtica miseria. É unha realidade. Poden dicir o que queiran. Poden falar de que están facendo auténticas maravillas. Ora, váñenllelo contar, miren á cámara que está grabando, e conteñelo aos mozos e mozas que tuveron que marchar, conteñelo aos mozos e mozas que traballan 12 horas diarias por 400 euros, a montós, cando os cobran, por suposto, etcétera, etcétera. Conteñelo, miren á cámara con seriedade e conteñelo a ver que opinan eles. O sea, non se trata do que digan aquí ou deixen de dicir, trátase da realidade social que temos. E a realidade social que temos é que estáse desangrando o país, estáse desangrando. Eu citei aquí 4 medidas, ainda que non se oíran, ou non se quixeran oír, é igual, citeinas, como un exemplo, pode haber moitas máis. E, desde logo, se fora miña a responsabilidade, probablemente se me ocurriran moitas máis. Estamos instando a Xunta de Galiza a que tome medidas. Poñemos ideas encima da mesa, pero pode haber, insisto, que moitísimas outras que se poden levar a cabo innovadoras. O que está claro e o que é evidente é unha realidade que, desde logo, sería estúpido por a nosa parte negalo, é que non están a funcionar. Porque siguen marchando as mozas e os mozos. Nin siquiera non é que non poidan volver os que se foron, é que siguen marchando, a día de hoxe siguen marchando. Unha persoa, un enxeñeiro, un arquitecto, unha médico, etcétera, etcétera, rematan hoxe a súa carreira e ou se van ou non traballan, ou van servir copas a un pub de noite. Ou é que todos aquí non coñecemos centos de mozos e de mozas que están licenciados con titulacións superiores, que están servindo copas cando poden nun pub porque non teñen outro sitio onde traballar? Non nos coñecemos acaso? Por favor, miren vostedes os listados nas oposicións da Policía e da Guardia Civil, o número de licenciados e titulados que hai neste tipo de oposicións, e demostra perfectamente como está o mercado laboral para a xuventude. Non neguen a realidade. Non neguen a realidade. Eu non estou dicindo incluso que non o intentaran. O que está claro é que o que fixeron non funcionou. Non funcionou, hai que fazer outras cousas. É no que se trata nesta proposta. Nada máis que eso, que revisar o que está facendo e facer outro tipo de políticas, porque, insisto, o país desángrase. Estáse desangrando. Quedamos sin mozos e sin mozas. Os nosos netos e netas non van ser galegos. E convénzanse deso. E a responsabilidade é dos que teñen neste momento, vaya a redundancia, responsabilidades de goberno, que son os que poden poñer medidas encima da mesa para evitalo. Calquera outra cousa, a literatura e un brindes ao sol. Esa é a realidade. Se queren seguir negando, negra, que alá vostedes. 3 minutos por parte do diputado non escrito. Moi brevemente, tamén, din que non quer acadar un obxectivo, ao final busca excusas para non acadalo. E teño un pouco esa sensación, e dende este grupo temos un pouco esa sensación. A verdade é que parece que temos moi pouca memoria. Cousas concretas nesta Diputación hainas. Mire, Lugo emprega, plan de axudas a concellos de menos de 5.000, ben empregado, 1 e 2. Sei que probablemente non lle din moito, pero teñen moitas máis cousas das que pensan en común. Foron postos en marcha por esta Deputación. Non recibiron un só céntimo de outras administracións, e inda que nunca lles deron a razón, foron recurridos polo Partido Popular. Mire, como diría o anterior presidente do Goberno, blanco e en botella. Hoxe se está a falar moito das matemáticas, eu apelo ás letras, porque eu son de letras, e aquilo que nos aprenderon na filosofía que eran os siloxismos. Hai un siloxismo moi sinxelo que deben de aplicarse tendo moi en conta e facer un exercicio de responsabilidade. É o seguinte, se o Goberno progresista desta Diputación aproba diferentes plans de emprego para dar traballos desempregados desta provincia, se o Partido Popular recurre constantemente e de maneira reiterada esos citados plans, inda que nunca lle den a razón, e ao mesmo tempo a Xunta de Galicia non contribúe nin con un só céntimo a eses plans de empleo, o razonamento lóxico é moi claro, xa que logo nin o Partido Popular nin a Xunta de Galicia lle preocupa o máis mínimo os parados desta provincia. Por todo iso, fago unha vez máis apelo a responsabilidade de todos os que estamos hoxe aquí, porque teño a sensación de que a veces non miramos o que hai fora deste pleno. Responsabilidade, compromiso e colaboración entre todas as administracións para dar resposta a un auténtico problema que se está a convertir o desemprego xuvenil e a migración dos nosos xóvenes. Moitas gracias. 3 minutos por parte do Grupo Popular. Sí, ben, señor Ferreiro, dá má sensación de que esta moción veu coa marea,
Veu coa marea e o señor Vence os adestrou ben sobre as liñas políticas que había que retomar ou reencamiñar para recuperar votos perdidos. E además me dá a sensación por dúas razóns, mire, porque parece que lle preocupa máis emplear o tempo, en vez de debatir sobre o fondo da súa moción, que é o emprego, en emplear o tempo por loitar por 5 minutos máis ou 5 minutos menos a fío da proporcionalidade. E ademais, tamén por outra razón, lamento que non acepte a nosa emenda porque o que viña era a reforzar a súa petición. Mire, nosotros estamos convencidos de que dende o Goberno da Xunta non se vai a escatimar e non se escatima en esforzos para lograr unha menor taxa de desemprego e para favorecer a xuventude no acceso ao mercado laboral. E iso refórzase con orzamentos que antes lle citei, orzamentos que materializan os compromisos. Non se reflite do mesmo xeito o compromiso desta Deputación para co emprego xuvenil, unha Deputación que a día de hoxe non ten elaborados os seus orzamentos, o que obstaculiza e priva a provincia de programas e de accións que favorezan o seu desenvolvemento, como vostede sabe. E como parece que aínda están a tempo, pois, oiga, eu diríalles que se lle dan unha voltiña non era malo incluir ou incrementar nos seus orzamentos unha partida para apoiar este traballo que se está a facer para atallar o paro xuvenil na nosa provincia. E aquí teño que recordarles, ademais, unha moción presentada polo Partido Popular en maio do 2013, na que lles pedíamos isto mesmo, que atallaran o desemprego xuvenil ou que contribuíran a atallar o desemprego xuvenil e na que PSOE e BNG pois votaban en contra. Que quere que lle diga? Un novo gazapo de incoherencia que atopamos no seu largo currículum. Nada máis. Moitas gracias. Un minuto. É moi breve. Bueno, mal vamos se non aceptamos cando unha cousa vai mal para cambiarla, porque, en fin, é unha realidade constatable que vai mal a política con respecto á mocidade pola Xunta e non se quere recoñecer que o cal mal se pode mellorar. Votos perdidos, non se preocupe, que, como di o refrán, non hai feira mala, que un perde outro gana. E non creo que a ustedes vayan moi ben, vayan os votos por un lado, vayan os votos por outro neste caso. A conta ao final foi quen perdeu realmente, que está bastante claro. En canto á súa reflexión con respecto aos orzamentos, porque teño unha obsesión, mire, o BNG non lle ten culpa a vostede ou a señora Candia de quen lle puxera o partido para compartir o goberno. Porque se fixeran o seu traballo durante os 3 meses que estiveron no goberno, eu garantizo que a día de hoxe habría orzamentos. O que pasa é que tivemos que facer o traballo que non fixeron parte do seu goberno para, nestes últimos meses, para rematar o ano, e a razón, polo menos hasta onde eu chego, o que eu podo saber do funcionamento da Diputación, para que neste momento non dera tempo material, porque houve que atender a outras prioridades para facer os orzamentos. E deso o BNG non lle temos culpa, señora Teijeiro, nin a señora Candia, de quen o partido lles puxo para compartir o traballo no goberno. Ese é un problema seus e do seu partido. Ben, debatida a moción, pasamos a votala. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Hai que repetir a votación. Hai que volver a segunda votación porque falta un diputado. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción por voto de calidad do presidente. Punto número 10. Moción do Grupo Provincial Popular relativa ao financiamento das obras para levar a cabo a humanización e impulso do comercio nas avenidas da Mariña e Álvaro Cunqueiro do Concello de Foz. Decir que se formulou unha petición por parte do deputado delegado de Xestión Territorial, don Argelio Fernández Queipo, de que o asunto se deixe sobre a mesa para mellor estudio polas razóns que les pondrá. Non sei se quere tan emenda. Bueno, pues eso. Desenrole se quería a moción, non? Sí.
Bos días a todos. Presentamos esta moción que é relativa ao financiamento das obras, relativo ás obras a levar a cabo para a humanización e impulso do comercio nas avenidas da Mariña e Álvaro Cunqueiro do Concello de Foz. Na exposición de motivos comentamos que con data de agosto de 2015 asinouse un convenio de colaboración entre o Concello de Foz e esta Diputación Provincial para o financiamento dos gastos de realización dos estudios técnicos e proxectos coa finalidade de humanizar e impulsar o comercio en dúas rúas do devandito Concello, concretamente a Álvaro Cunqueiro e a Avenida Mariña. Mediante a resolución da Alcaldía de data 21 de outubro de 2015, adxudicouse o contrato de servicios para levar a cabo a redacción de dito proxecto, atopando os traballos de redacción nun estado moi avanzado. De feito, o borrador do proxecto xa foi presentado e convence a totalidade dos grupos políticos da corporación local e aos comerciantes e consumidores que ven con moi bons ollos o cambio de disposición a creación dun espazo moderno con capacidade comercial e motivadora de actividades empresariais turísticas e cultural. Ante iso, o Pleno do Concello de Foz acordou por unanimidade solicitar á Diputación Provincial de Lugo a dotación dunha partida orzamentaria para o financiamento das obras contidas no proxecto para levar a cabo a humanización e impulso do comercio nas citadas rúas. Por todo iso, o Grupo Provincial Popular eleva ao Pleno esta moción solicitando, primeiro, que a Deputación Provincial de Lugo dote de financiamento as obras para levar a cabo a humanización e impulso do comercio nas avenidas da Mariña e Álvaro Cunqueiro do Concello de Foz con cargo aos orzamentos do ano 2016. Segundo, que a Deputación Provincial de Lugo realice un convenio de colaboración administrativa co Concello de Foz para a cesión da titularidade do tramo de estrada provincial LUP 2006 ao seu paso polo casco urbano de Foz. No punto número 3, instar así mesmo a Xunta de Galicia para que dote de financiamento, ademais da reforma e remodelación en superficie das avenidas da Mariña e Álvaro Cunqueiro, as obras necesarias de instalación, reforma e renovación das redes municipais de servicios existentes, con especial referencia a separativa de augas pluviais. En definitiva, o pasado 10 de agosto, como sinalaba, asinouse un convenio de colaboración entre a Diputación e o Concello para a realización deste proxecto de realización e humanización de dúas rúas que para todos son primordiais no casco urbano de Foz. Concretamente, estamos a falar da Avenida Mariña e a Avenida Álvaro Cunqueiro, coa idea de revitalizar e impulsar o comercio a petición do propio Concello e máis da Asociación de Comerciantes e Industriais de Foz. A propia asociación, no mes de outubro de 2014, xa deu o primeiro paso fundando o Centro Comercial Aberto de Foz coa mesma idea. Mellorar a capacidade comercial da vila e traballar a unísono nun ente único ben xestionado co apoio financiero do Concello, entendendo que había que dotar dun espacio atractivo para comerciantes e empresarios e, por suposto, para os consumidores e veciños e mesmo a multitude de visitantes e turistas que se acercan ao pobo mariñán todos os anos, fundamentalmente nos seus veranos. Estas dúas vías, que son o obxecto deste proxecto, son actualmente dúas travesías que no seu momento formaron parte da Estrada Nacional 642, onde o tráfico e os vehículos prevalecen sobre os peóns. A pesares diso, por estar no centro do núcleo urbano, foron crecendo sobre elas comercios e negocios que hoxe en día ven a necesidade dunha reforma inminente como a que se propón a través desta moción. Beirarrúas altas e estreitas, barreiras arquitectónicas, pavimentos con fochancas e parches asfálticos, desorde no tráfico, materiais antigos e falta de mobiliario urbano fan que os datos e referencias comerciais dos que dispón o recentemente constituído Centro Comercial Aberto de Foz sexan verdadeiramente alarmantes. Concretamente, unha destas vías, a Avenida Álvaro Cunqueiro, pertenece á rede de vías de Diputación de Lugo, concretamente baixo o seu número LUP 2006, atopándose nun estado pésimo, tendo en conta que é unha das vías máis transitadas tanto por vehículos como por persoas e que sofren diariamente a falta de inversión nestes últimos anos. Tal e como se mostra na moción aprobada por unanimidade no Pleno da Corporación de Foz de sesión en data 25 de novembro, é vontade do propio Concello recibir dita vía provincial e facerse cargo do seu mantemento sempre cando se leva a cabo o financiamento da obra de reorganización proposta de Álvaro Cunqueiro, que ten un orzamento de execución material de uns 712.500 euros, según adiantan os redactores do citado proxecto.
Sumando as obras que se deben realizar tamén na Avenida da Mariña, o total desta actuación ascendería a máis de 2 millóns de euros. Desde o propio Concello, o que se pide é que as tres administracións, o Concello, a Xunta de Galicia e a Deputación Provincial, se involucren e entren en igualdade de condicións. Estaríamos a falar duns 700.000 euros por parte de cada unha das administracións. Deste feito, o compromiso da Xunta é claro, xa que nunha reunión mantida o 21 deste mesmo mes, entre o propio alcalde de Foz e o conselleiro de Economía e Industria, comprometeuse este a apoiar o proxecto de reorganización das avenidas da Mariña e Álvaro Cunqueiro. Os responsables do Celta Aberto denuncian a situación do comercio local que é tan dramática que se solicita o investimento sexa iniciado na próxima anualidade e, como moito, que a duración non exceda do exercicio 2017, para que a outra parte da obra que vai no proxecto, que lle corresponde ao Concello e outras administracións, que a Avenida Mariña se poida realizar ese mesmo ano. O proxecto aprobado polo Pleno de Foz convence a totalidade dos grupos políticos do Concello e os comerciantes e consumidores, que ven con moi bons ollos o cambio de disposición a creación dun espacio moderno coa capacidade comercial e motivadora da actividade empresarial, turística e cultural. Habrá que dotar a zona de pavimentos continuos en bordillo, un sentido solo do tráfico, ben organizado, aparcadoiros suficientes, máis incluso que os actuais, posibilidade de doble carril, en algúns casos excepcionais, máis espacios para peóns que circularán de praza en praza, boa iluminación, máis zona verde, en definitiva, un equipamento moito máis humano. Por todoelo, solicítase que se incluyan nos próximos orzamentos da Deputación unha partida como moito bianual, correspondería aos exercicios 2016 e 2017, para a realización das obras e a firma dun convenio co Concello para que unha vez entregadas sean recibidas polo propio Concello a titularidade da totalidade da vía LUP 2006. Con elo, a Diputación estaría cumprindo un dos obxectivos fundamentais da súa existencia. Vai rematando. Sí, remato. Gustaríanos, pois, acadar desta corporación un acordo unánime de todos os grupos que permita facer realidade unha aspiración de todos os colectivos de Foz. Aínda que se me pasa unha nota na que se pide que se deixe, digamos, sobre a mesa, digamos, esta moción. En principio non estamos de acordo, porque realmente coñécese o financiamento solicitado pola Diputación, dixen que sería o 33% cada unha das administracións, sábese a porcentaxe, por suposto, que debe aportar o Concello de Foz e a Xunta de Galicia, e o financiamento necesario interanual para levar a cabo, digamos, estas obras. E máis, o señor alcalde de Foz, no seu momento, pois, tiña moito interés en vir aquí á Diputación para plantear este proxecto, explicar este proxecto personalmente ao propio presidente desta institución, pero non foi posible porque non se dignou a recibilo. Entón, estamos ante unha moción similar a que aprobamos nuns plenos pasados relativa àquela moción dunha estrada na zona de Monforte, e tampouco se deu a coñecer o proxecto naquel momento. Entendemos que os proxectos redátanos os técnicos competentes, o proxecto está supervisado, evidentemente, por os técnicos do Concello, ten o visto e prace de todos os colectivos, e o que parece razonable é non entrar, digamos, nese punto concreto no que é a redacción do proxecto, nin cales son os datos do proxecto, porque técnicos ten, lóxicamente, quen encarga o proxecto e supervisa o propio Concello de Foz para coñecer que ese proxecto reúne todas as mellores condicións. Nada máis, moitas gracias. Ben, buenos días a todos. En principio, por non escrito. Manuel Martínez. Eu vou me reservar para o segundo turno, que si quero a palabra en función... Está disculpado, señor. Non se preocupe, señor diputado de Infraestructuras. Resérvame para o segundo punto, para o segundo turno. En función do que escuite, decidirei o que vou a facer. Gracias. 6 minutos para o voceiro do BNG. Moi bons días.
Esta proposta que presenta o Partido Popular, desde logo, que por parte desta institución, lóxicamente, ten que haber vontade de colaborar con todos os concellos. Dices aquí na moción que o proxecto convence a totalidade dos grupos políticos do Concello. Terá que convencer tamén a totalidade dos grupos políticos da Diputación Provincial, que é a quen se está dirixindo a moción. Eu non vin aínda o proxecto, personalmente, particularmente, e o meu grupo político tampouco, aínda non o vimos. Dicía que hai vontade de colaborar, pero quería facer unha pequena reflexión a respecto de proxectos como estes que se están facendo noutros concellos, incluso fora da nosa provincia, que os entendo moi lóxicos, non? Que se trate de humanizar os espazos, non? Unha pequena reflexión sobre o que se veu facendo ao mellor nas dúas últimas décadas en moitos concellos do país e en moitos concellos da provincia. Ahora, a cargo do erario público, temos que humanizar esas rúas, humanizar esas vilas, cando durante os últimos 10, 15, 20 anos, pois, quen tiña responsabilidades de goberno en cada concello, miraban para outro lado cando na acción urbanizadora que tenen os promotores, estamos falando dun concello da costa, donde se construiu pois a tutiplén, non? Como en casi todos os lados, quen tiña responsabilidade, que era o Concello, eran as corporacións municipales, nada dixeron. Así temos o caso de que, ao mellor, hai unha rúa de 6 metros e uns edificios que miden 30 ou 40 metros polo lado. Difícil humanizar unha rúa que non lle dá o sol todo o día. É un exemplo, non é o exemplo da rúa Álvaro Cunqueiro nin da avenida da Mariña de Foz, que as conozco, obviamente, non, as coñezo ben. Esas dúas rúas, unha delas, titularidade da Diputación, o lóxico, pois sería que se fixera como se fai en moitísimos casos, desa cesión ao Concello, pois, lóxicamente, o Concello vai pedir que vai acompañado dunha dotación orzamentaria, non? Rematando co exemplo que decía da situación urbanística, ao final son todos os lucenses, en outros casos, todos os galegos, os erarios públicos, os que temos que humanizar esas rúas, independientemente de que, aínda que estuveran pois perfectamente organizadas esas rúas, houbera que facer, como se fixo xa con outros concellos, dotacións para xardiñeiras e tal, aquí a cantidade, desde logo, que se está propoñendo, que é unha cantidade importante. Decir tamén que criticaba antes o Partido Popular que non estaban aprobados os orzamentos, pois menos mal, porque senón xa non poderían presentar esta moción. Hasta se acordaron tarde tamén do Concello de Foz os do Partido Popular, os representantes aquí do Partido Popular acordáronse tarde. Se tuveran orzamentados, pois a capacidade de maniobra para incluílos sería máis difícil que agora. Eu xa digo, o proxecto necesitamos velo, creo que é un proxecto interesante, creo que vai ser moi positivo para Foz, coas dificultades que ten, coñecendo a realidade, facer esa semipeatonalización, non? Xa digo, se no seu día se houberan tomado outras medidas, estou falando do Concello de Foz, pero podía falar de outros concellos, ao mellor estaba peatonalizada xa de por sí, e incluso aproveitando os aproveitantes urbanísticos que lle corresponden ao Concello cando se fan grandes promocións urbanísticas. Sei moi ben do que falo, porque son dun concello do lado de Foz, do Concello de Barreiros, donde tamén o Partido Popular pedía
14 millóns de euros para poñer os servicios que non puxeran os promotores. Poñíano moitos dos diputados, algúns dos diputados que están aquí, o 2 de decembro de 2006, estaban diante do Concello de Barreiros protestando por a paralización urbanística do Concello que fixera a Xunta de Galicia. É un tema serio, é un tema que trascende o que é o Concello de Foz, que para min ten todos os parabéns ao presuposto e hai que axudarlle aquí no que seña o máximo posible. Pero non quería que se foran vostedes de rositas, sobre todo en temas urbanísticos, vivindo en Barreiros, ao lado de Foz, e sabendo todo o que pasou no Concello de Barreiros e no Concello de Foz. 6 minutos o portavoz do Goberno, polo Goberno. Bueno, buenos días a todos. Parece que ahora sí que me toca, non? Eu, polo que vexo aquí na exposición de motivos, eu estuve vendo distintas cousas. Parece que cerca da Diputación de Lugo financiou ese proxecto. Se ese proxecto foi financiado pola Diputación de Lugo, cousa que non dudo, pois evidentemente unha copia dese proxecto, cando se finalice a redacción do proxecto, deberá volver á Diputación para que soupésemos todos de que se trata, non? Nos propoñíamos deixar encima da mesa este tema precisamente polo desconocimiento que temos, por un lado, do proxecto e, por outro lado, da parte que lle toca financiar a cada un dos entes que vamos a entrar aí en participación, presumiblemente, non? Tanto a Xunta de Galicia como o Concello de Foz como a Diputación de Lugo. Aquí dícese na exposición de motivos que é un proxecto que custa 700 e pico mil euros máis IVA, que vaise case a 1 millón de euros. Despois, usted falaba de que eso costaba por encima de 2 millóns de euros. Claro, nosotros non temos neste momento ningún dato encima da mesa fidedigno que nos permita a nosotros aprobar ahora mismo unha moción para poder saber realmente que é o que vamos a incluir dentro deses presupuestos do ano 2016. Dicir que o Goberno da Diputación está pola labor de colaborar co Concello de Foz, pero, temos que ter, entre todos, temos que ter eses datos para poder saber que lle toca a cada quen firmar ese convenio e, por suposto, despois ejecutar ese convenio de maneira que os veciños e veciñas de Foz poden disfrutar no futuro dunhas rúas e beirarrúas xa da súa titularidade, porque a Diputación de Lugo estaría en disposición de ceder a titularidade dese tramo para que o Ayuntamiento de Foz, unha vez remodelado todo, pois se fixese cargo del, non? Entón, nós, por eso, propoñemos deixar isto encima da mesa para que, unha vez que se conocese en profundidade o orzamento dese proxecto e saber que era o que lle correspondía a cada quen, nos poder incluirlo dentro deses presupuestos e aprobarlo entre todos por unanimidade, porque creo que é como se deben facer as cousas cando son temas desta índole, non? Non sabemos tampouco cuáles son os porcentajes que se vai aplicar a cada quen e, por suposto, a Xunta de Galicia, dice usted que está disposta no tema de canalización de pluviales, etc., que está disposto a asumir, non dudo para nada que eso sea así, pero, eso supoño que virá, esas partidas que virán todas desglosadas no propio proxecto, unhas serán máis grandes que outras, e, en fin, nosotros, unha vez que eso se traiga á Diputación, poñeremos encima da mesa esa boa disposición que sin duda temos para poder colaborar co Ayuntamiento de Foz. Mentres tanto, estamos, como lle digo, en contra de aprobar algo que non sabemos o que é. Non o sabemos. Non sabemos que é o que temos, a cuantía que temos que aprobar e a cuantía que temos que incluir nos presupuestos para que, porque, sí, usted fala que son 700 e pico mil euros, pero, nosotros non temos documentación que acredite que eso que é así. Así que, moitas gracias e dou paso ao seguinte turno de intervención. 3 minutos por parte do Grupo Popular. Sí, vamos a ver.
A moción, por unha parte, esta colaboración económica pide o Concello de Foz en pleno, o sea, todos os grupos políticos que coinciden cos que están aquí e incluso algún máis votaron a favor desta iniciativa porque entendían que era unha obra absolutamente necesaria. Eu diría máis, imprescindible, e os que coñecemos Foz sabemos da importancia do que estamos a falar, de situar, digamos, o que é a zona central das dúas calles fundamentalmente comerciales en un espacio aberto, humanizado, onde a xente se poida mover, onde a xente poida acceder, digamos, aos locales de comercio e poida ao mesmo tempo disfrutar, digamos, dese espacio. É importantísimo resaltar que esta obra non é só boa para Foz, que por suposto, senón tamén que é un foco principal de turismo na Mariña e na provincia. Non podemos esquecernos disso, non? A imaxe que tenen os turistas que visitan Foz é a imaxe da provincia. Iso é evidente. Estamos a falar de Foz porque é precisamente unha vila de vacacións por antonomasia na nosa Mariña. Entonces, a mellora repercute no comercio de Foz, obviamente, pero tamén na economía da provincia. Respecto ao que comentaba o representante do BNG de non coñecer o proxecto, non se coñece o proxecto porque, claro, realmente non se quixo recibir o propio presidente da corporación, o propio alcalde de Foz, que el gustosamente estaría aquí para explicar ese proxecto. Precisamente, unha das razóns fundamentales desa petición de entrevista era precisamente este proxecto. O actual alcalde de Foz, xunto coa ACIA e os demais grupos da corporación, son os que están solicitando. Non vamos a entrar na historia. O alcalde de Foz anterior, que puido plantear este tema, no seu momento, pertenecía, creo recordar, ao Partido Socialista Obrero Español, que, por certo, gobernou Foz durante moitísimos anos. Respecto da copia do proxecto, tal como comentaba, digamos, o portavoz do PSOE, esa copia dese proxecto podemos facilitala, non hai ningún problema, pero é que nos chama poderosamente a atención que aquí na pasada sesión se aprobara un proxecto, unha iniciativa, un convenio exactamente igual que a este, e desde logo non se coñecía o proxecto para nada. E máis, vostedes non coñecían o proxecto para nada, porque non me dirán que o proxecto aquel da carretera de Currelos na zona de Monforte o coñecían. Seguro que non, porque este foi un plantexamento que se fixo aquí nese mesmo pleno. Aportación e financiación, repito, 33%. E non teño moito máis que decir. Realmente é un tema de vontade política este tema. Desde logo, os que levamos aquí anos na corporación, é chamativo, co largo de moitos exercicios, tivemos que comprobar como se investían unha parte importante dos orzamentos a través de múltiples convenios millonarios. Convenios millonarios que vostedes mesmos lle puxeron nombres e apellidos. O sea, eso é así. Cun carácter partidista con destino precisamente só a concellos amigos. Neste caso, é un concello da provincia que en demanda este tema, creo que ademais con bon criterio e con moitísima razón para que este proxecto se poida apoiar. Evidentemente, non pretendemos que este proxecto quede sobre a mesa porque decías aquí que non estaba incluído no presuposto. Home, pois non se sabe. Non se sabe, se os presupostos non están aprobados, pois podría incluírse ou non incluírse. Eso é algo que descoñecemos, hasta eu atreveríame a decir que todos os membros desta corporación. Moitas gracias. Non sei se o deputado Don Escrito quere participar. Vale, gracias, señor presidente. A verdade é que, como dixo o portavoz do Partido Popular, o Foz non deixa de ser un referente na Mariña de Lugo do turismo, aínda que o grupo socialista de goberno bipartito nos anteriores 8 anos, como responsable, creo que fixo importantes inversións neste concello, as últimas, acceso ás playas, que lle afectou tamén. Eu, como alcalde, obviamente, e despois de escutar que había sido votado por unanimidade por todos os grupos da Corporación de Foz, eu
obviamente voume sumar a eso, como ademais hai un tema claro, quizás aí, eu non conozco ao 100% con tanto detalle estas calles, pero, bueno, creo que quizás o que deba de contemplar, que non sei se o contempla o novo proxecto, se cuadraría a peatonalización das mismas. Como eso é un tema que no punto 2 ustedes dicen que a Diputación Provincial de Lugo realiza un convenio de colaboración administrativa con o Concello de Foz para a cesión da titularidade do tramo de Estrada Provincial de Lugo P2006 o seu paso polo casco urbano e dote de financiamento, eu creo que aí, aparte dese convenio, que debe contemplar o convenio, é o que dice o propio esta emenda, conocer o proxecto técnico polas tres partes, imagino que os representantes das tres partes, conocer a cantidad de financiamento total e absoluta que vai para esta obra das tres entidades Concello, Xunta e Diputación Provincial, e pola miña parte non sei cal é a proposta, porque se o grupo de goberno tamén o quere incorporar para os presupostos de 2016, non sei cal é o pedimento salvo esa discusión. Entón, o que pido é que esa discusión se leve a cabo, que esa reunión se leve a cabo, e a partir de aí, que esta obra poda ver a realidade, porque, repito, é unha obra nun concello importante e é un referente tamén do turismo e da provincia. Pola miña parte, nada máis. Gracias. 3 minutos por Benegan. Pasa. 3 minutos para portavoz. Ben, vamos a ver. Ustedes o que propón na moción dicen que hai un proxecto de 700 e pico mil euros máis IVA que se vai a 900 e pico mil, casi 1 millón de euros. Usted falou despois de 2 millóns de euros. Claro, a diferencia é importante. A diferencia é importante. Non é o mismo incluir 700 e pico mil euros por parte da Diputación, que se o multiplicamos polo total dos concellos que ten a provincia de Lugo, iremos a 17 millóns de euros, cousa que é impensable que se poda ejecutar na inversión dos presupuestos do ano 2016. E outra cousa é que a Diputación de Lugo, neste caso o Partido Socialista, lle estea dicindo que hai esa voluntad que existe de colaborar co Concello de Foz, ou previamente temos que saber en cuanto vamos colaborar e como vai ser esa colaboración, porque ustedes piden que se incluya dentro dos presupuestos. Dentro dos presupuestos podes incluir unha partida e despois esa partida, se chega ben e se non chega, pasaremoslo para o 2017 ou 2018. Queremos ser serios e con relación a ese proxecto de ejecución que presenta o Concello de Foz, nos queremos cumprir escrupulosamente que a responsabilidade que firmemos cando firmemos ese convenio. Alabo que se firmase, ou sea, que se votase por unanimidade no Concello de Foz eso, como alabo tamén que os ciudadanos vexan ben ese proxecto, cual é un bon síntoma. Os proxectos non sempre son ben vistos polos ciudadanos. Eso é un principio importante para que isto poda salir para diante. Ora ben, para que non creo que naide nesta Cámara se extrañe de que todo o mundo deba conocer que é o que se vota para que iso que votamos se poda despois levar á realidade. E non que usted me fale da carretera de Monforte a Currelos, que é titularidade da Diputación, e o que se pedía era un arranxo desa carretera que xa se lles dixo que sí naquele momento, e que, por suposto, que se dice que sí, faise, precisamente en base á elaboración dun estudio que se faga desa propia carretera. Eu puxen aquel día datos encima da mesa sobre o estado desa carretera para poder poñernos en situación de que era o que íbamos a aprobar. Ahora ben, isto é un proxecto amplio, é un proxecto grande, é un proxecto dunha cuantía económica considerable. Entonces, seamos serios, que nos presenten o proxecto e nós non temos ningún problema en apoiar iso. Pero primeiro temos que ter conocimiento de que é o que vamos a aprobar. Porque do que usted dice, o que ven dentro da moción, hai un amplio desfase. Decirlle que nos vamos a aprobar e aprobamos o que ven na moción. Pero non aprobamos o que usted dixo por añadidura, porque o que usted dixo por añadidura nada ten que ver aquí. Eu considerábamos que era moito máis importante deixar isto encima da mesa, presentar ese proxecto
E unha vez que se presente o proxecto, saber que cuantía vamos a aprobar e vamos a incluir dentro dos presupuestos. Porque, como por fortuna non están elaborados, pois incluímos esa partida dentro e así xa quedamos todos contentos. E isto non se trata de colores políticos. Eu non estou facendo esta exposición en base ao color político. Estou facendo esta exposición en base a poder facer as cousas como se deben facer para que todos os concellos teñan esa resposta necesaria por parte do Concello de Concellos que é a Diputación de Lugo. Ese é o noso pensamento e esa é a nosa maneira de traballar. Así que, se temos que votar a moción, votamos a moción, e se non temos que votar a moción, se ustedes retiran a moción e deixan isto encima da mesa, queda a súa consideración porque ustedes foron quen a propuñeron. Nada máis. Un minuto, vocero do PP. Simplemente aclarar que a cuantía, estamos a falar de 700.000 euros nesta primeira fase respecto desta avenida Álvaro Cunqueiro. A segunda actuación sería unha cosa similar, estaríamos a falar, que claro, con IBE anda no orden dos 2 millóns de euros, digamos, a actuación nas dúas rúas. E a financiación, o 33%, ás 3 administracións. Pero, bueno, de todas maneiras, nos propoñemos que se vota a moción como tal. Ben, debatida a moción, pasamos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 11. Unha mínima aclaración que entendemos implícito na votación que se declarou de urxencia, porque había unha petición formal, entendín eu, que quedara sobre a mesa. O señor presidente declara de urgencia, entonces, someteu a votación, entendendo eu, habrá que entender que se... No, pero había unha petición que se entregou por escrito de que quedara pendiente sobre a mesa, verdad? Non aceptaron a proposta, entón votas a... No, bueno, o réximen sobre a mesa é que cando un diputado pide que quede sobre a mesa, salvo o agás que o presidente declare de urxencia. Isto é o que di o 110 do regulamento, non? E esa petición formulouse por escrito antes da deliberación e formulouse verbalmente na defensa, na intervención do Grupo Socialista. O señor presidente dice que se ometa a votación, por tanto, entendo para que non haya problemas de ningún tipo que se declarou de urxencia e, polo tanto, que así debe de constar na acta que o señor presidente declara de urxencia a votación da moción nos términos en que estaba planteada. Ben, punto número 11. Asunto número 11, moción do Grupo Provincial Popular sobre a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por autorización de obras e outros aproveitamentos situados en zonas contiguas ás estradas provinciais e a ordenanza fiscal reguladora da taxa pola autorización privativa ou polo aproveitamento especial dos bens de dominio público provincial. Decir tamén que se formulou en relación con esta moción unha emenda de engádega polo Grupo Provincial Socialista. Ben, 6 minutos para... Bo día a todos. Dende o Grupo Provincial Popular traemos a pleno a solicitude para que se modifiquen dúas ordenanzas fiscais que entendemos absolutamente prioritarias a cometer esa mellora e de xeito máis urxente. Concretamente, a ordenanza fiscal reguladora da taxa por autorización de obras e outros aproveitamentos situados en obras contiguas ás estradas provinciais da excelentísima Deputación Provincial de Lugo e a ordenanza fiscal reguladora da taxa por utilización privativa ou por aproveitamento especial dos bens de dominio público tamén desta institución. Estamos a falar de dúas ordenanzas moi antiguas, unha que foi aprobada no ano 95 e outra que foi aprobada no ano 98. Transcorreron xa máis de 20 e 17 anos respectivamente. Incluso, en ambas faise referencia a normativa que xa actualmente non está en vigor.
E por dar un dato anecdótico, hasta os propios importes económicos se siguen expresando en moneda que xa non ten curso legal porque aínda aparecen pesetas. Entendemos, ademais, que afecta directamente na economía dos nosos concellos, toda vez que son as propias entidades locais as que moitas veces son víctimas. Se non lle importa, desenchufa o micrófono que me acopla. Por favor. Toda vez que, na maioría dos casos, cando acometen obras da súa competencia de servicio público, chámese abastecemento de auga, chámese saneamento, pois vense obrigados a abonar esta tasa pola realización dunha conducción subterránea para ese abastecemento de auga ou para esa canalización cando transcurre por espacio vinculado á rede viaria provincial. E non en vano, compre recordar que precisamente a rede viaria provincial é unha das máis extensas do país, a provincial. E moitas veces ocurren estes casos. Concretamente, teño como exemplo unha tasa que abonou un concello desta provincia para un abastecemento de auga que superaba o importe da tasa de 18.000 euros. En algúns casos, equipara, iguala ou chega a superar o importe da obra que van a acometer. Que pedimos nesta iniciativa? Que se acometan estas reformas, que o presidente da corporación poña en marcha o procedemento para modificalas, e ambas que xa citei, e que nas mesmas se establezca o seguinte. En primer lugar, a exención do pago da tasa que se refiren estas ordenanzas ás entidades locais da provincia de Lugo cando a utilización privativa ou aproveitamento especial dos bens de dominio público provincial ou obras ou outros aproveitamentos situados nas zonas contiguas ás estradas sexan necesarias para a prestación de servicios públicos da súa competencia, servicios públicos que, como sabedes, están perfectamente detallados e numerados na normativa de aplicación. E unha segunda parte, esta petición é absolutamente concreta, é unha segunda parte en donde pedimos unha regulación máis detallada do artigo que fai referencia á posibilidade de precisar as cuantías das tasas a través de convenios para o caso de empresas explotadoras de servicios e de suministros, así como aquelas entidades máis representativas dos sectores estratéxicos da provincia. Facemos unha diferenciación, entendemos que cando un concello, economía local, ten que acometer unha obra para abastecemento de auga dunha parroquia, este exento de pago de tasa, pero cando unha empresa con ánimo de lucro que irá facer unha acometida para, chámese, tendido de luz ou telefónico, evidentemente pague a súa tasa, pero o que se estamos a pedir é que se articulen convenios para facelo de xeito áxil e de xeito operativo. Facemos esa matización porque, evidentemente, non son os mesmos servicios un abastecemento de auga que acometa un concello que unha traída ou unha canalización de cableado para unha actividade con ánimo de lucro. Non en vano compre tamén recordar que un dos sectores estratéxicos da provincia, como é o sector forestal, se veu nos últimos tempos bastante afectado por non haber un convenio claro, operativo e transparente no pago das súas tasas. É unha proposta constructiva, é unha proposta que nos demandan os concellos, que incide directamente nas arcas municipais, é unha proposta que, xa sabedes, mantivo o Partido Popular, que intenta ser, por suposto, sempre coherente cas súas reivindicacións, e traémolo nesta nova etapa para que sexa tido en conta. En relación á emenda, anunciar, por suposto, que non se acepta no punto número 1, porque, dende logo, superámola, é moito máis concreta a nosa petición. He visto as ganas que traen de traballar, pospoñendo todo e dilatando prazos, cada vez que vostedes intentan ou propoñen a constitución dun grupo de traballo, iso significa 4 ou 5 meses máis, e aquí a petición é moi clara, que cumpla os informes pertinentes, pero o procedimento é coñecido polo presidente, que é o responsable, para pôr en marcha ese artigo, co contido que xa lle detallamos, e na segunda parte incluso creo que hai moito traballo que xa feito simplemente con oficializar algúns dos convenios que estaban aí xa redactados, daríaselle a transparencia e poderían ser de obrigado cumprimento. E no que
ataño ao punto 2 da emenda de Gádega sobra recordar os criterios de proporcionalidade nos que non vai haber acordo e creo que é moito máis importante acadar unha unanimidade pensando nas necesidades dos nosos concellos que continuar nos nosos debates estériles que, sen dúbida, non interesan demasiado á población, é pouco práctico e, aínda encima, vai avanzada a hora. Gracias, señor presidente. Brevemente, vamos a ver. É certo que, as tasas que hai actualmente na Diputación, ainda que son de fai moitos anos, teñen un coste excesivo para os concellos. Eu, como responsable nos anteriores 8 anos, teño que reconocer que houve moitos concellos que deberon, algúns deles, renunciar a obras importantes, por exemplo, no caso de Incio, a renovación da traída de augas, polo coste excesivo destas tasas. Eu estou basicamente de acordo, de feito, había uns borradores feitos tanto para a exención de tasas como para o tema da madeira e como a revisión de todas esas tasas de acordo ca situación e ca realidade actual. Eu creo que iso podía tomarse como referente. E o que sí quixera volver a decir outra vez, discutindo ou non da proporcionalidade, volver á realidade. 12, 12 e 1. E aquí eu creo que a proporción debe ser igual nese grupo de traballo xa que se acepta e en función do que acepte o Partido Popular, que non sei nin conozco. Na filosofía e nas bases estou de acordo. Os beneficiados van ser non só os concellos, sino un importante número de persoas que se van a ver afectadas por estas obras. No caso anterior, mire a cantidad que teria que pagar e non deixa de ser unha incongruencia que nos debatimos, repito, no pasado, de que lles demos por un lado unha cantidad importante de cartos e por outros recaudemos desa mesma cantidad, co cual, eso tamén incluso se pode mirar nesos convenios que se fagan ao futuro, non só incluir a cantidad a dar, sino ese sobrecoste que se lle vai a forrar aos propios concellos nos convenios. Pola miña parte, na filosofía estou de acordo. As pensas do que diga o portavoz do Partido Popular, se acepta estas enmendas ou non, pero creo que isto debe levarse a cabo e levarse rapidamente porque, é certo que non é culpa nin do bipartito nin do Grupo Socialista, pero que se está creando un prexuicio aos concellos da provincia. Pola miña parte, nada máis. 6 minutos por parte do BNG. Sí, nós concordamos coa proposta que se fai desde o Partido Popular, do mesmo xeito que tamén concordamos e creo que mellora o acordo, pois a proposta de emenda de Engádega que se fixo neses 2 puntos. Todo o que seña facer as cousas ben, pois non habería por que opoñerse, nin se está dilatando ningún prazo. Non queremos volver atrás tampouco, ver como se aprobaron convenios nun par de días, convenios por 4.800.000 euros. Eu creo que este goberno fai as cousas ben, por iso esta proposta que se fai de Engádega, compartímola plenamente. Non vexo inconveniente ningún a que haxa un grupo de traballo para facer un novo texto refundido no que participemos todos e todas. 6 minutos polo Goberno. Ben, nos decir que son necesarias as ordenanzas, hai que actualizalas e hai que actualizalas aos tempos nos que estamos, porque realmente as necesidades cambiaron e a situación tamén cambiou, non? Decir que nun tema moi concreto, que é o tema da madeira, que a todos os concellos, eu falo desde o punto de vista do problemático que é nun concello como o de Fonsagrada, que a amplia rede de carreteras de titularidade municipal que ten facerlle frente á problemática da madeira, que é unha das problemáticas que tamén vai entrar dentro de todo isto. Pois nos ali propuñamos un tema moi sencillo. Nos ali tiñemos, podíamos impoñer desde o goberno o que nos parecese, non? Desde o punto de vista numérico. Pero o que fixemos foi facer unha comisión e esa comisión traballou e desenvolvemos unha ordenanza da madeira que expuñemos primeiro tamén os do sector da madeira de maneira que todo o mundo entendésemos da necesidade de colaboración
e entender que os distintos sectores productivos ten que desenvolver e ten que facer o seu traballo a través de redes que non son precisamente da súa titularidade e chegar a un acordo que non sea lesivo para ninguna das partes en principio. Dito isto, nosotros propoñemos formar esa comisión, no primeiro punto, formar esa comisión, chegar á redacción dun novo texto consensuado entre todos, sin mirar que si isto políticamente me beneficia ou non me beneficia, porque senón non chegamos nunca a ningún lado. Créanme que, desde o meu punto de vista, desta maneira non chegamos a ningún lado. As ordenanzas reguladoras da taxa e autorización de obras e outros aproveitamentos situadas en zonas contiguas ás estradas provinciais e da taxa pola autorización ou aproveitamento especial dos bens de dominio público provincial. E segundo, determinar que o grupo de traballo estará presidido polo presidente da entidade e integrado por un representante de cada grupo político provincial, así como diputado non adscrito, con asistencia dos técnicos que en cada momento se considere preciso que deben participar de xeito puntual ou permanente. Eu creo que é un bon principio para que empecemos a traballar nun tema complexo, un tema que lle afecta á institución e que nos afecta, por suposto, aos concellos, de maneira que o que saquemos daqui sea unha ferramenta útil de cara ao futuro, que non sea que o fizo o Partido Socialista, nin o fizo o Partido Popular, nin o BNG, nin foi unha cousa de Manolo, porque como tiña esa voluntad de votar un xeito ou outro, pois puido sacalo dunha maneira. Que entre todos saquemos algo e que sea útil para toda a xente da provincia, para as empresas da provincia e, por suposto, que clarifique en todo momento que é o que debe facer a Diputación en cada unha das circunstancias nas que nos podamos encontrar. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos para o Partido Popular. Mire, foi vostede precisamente quen pedía concreción con céntimos no punto da orde do día da sesión anterior, non? E a vostede, por iso me dirixo directamente. Aquí faigolle unha proposta no punto 1 con céntimos, que os concellos por servicios básicos non paguen. Non hai nada que aportar, nin estudar, nin facer unha comisión de traballo para saber o que queremos. Que non paguen. Cando un concello vai a facer unha traída de augas para unha aldea, como yo poñía aquí no Incio, que tiña que pagar por na canalización por tasa 19.000 euros, que despois moitas veces, como se dixo aquí, era a propia Deputación Provincial a que se acudía como Administración en auxilio económico para que lle financiara esas obras, pois para evitar esa incoherencia, que os concellos non paguen. Aquí non nos fai falta maior análise nin proposta. Na parte 2, que tamén ya anunciei que me consta que hai xa un traballo moi avanzado, pero sen rematar, sí que pode ter máis que participación os políticos, os sectores estratégicos, ou incluso as empresas suministradoras, se fose o caso, non? Porque o que se trata é de elaborar un documento útil e áxil. Se esta corporación, en sesión plenaria, está de acordo en manter a representatividade que ten a sesión plenaria en calquer grupo de traballo, non hai ningún inconvinte en aceptar esa emenda. Pero tamén por ser prácticos e operativos. Sen dúbida, non ten ningunha utilidade crear un grupo de traballo que non seña representativo do Pleno da Corporación, que como non é representativo, remate nun documento que traigamos ao Pleno da Corporación e que depois o Pleno da Corporación non acepte. É que estamos perdendo tempo que vostedes xa se ve que necesitan moito para tomar unha decisión e para arrancar, que falan en meses porque xa non falan en días, por non decir en outras fraccións temporais. Vamos a ser prácticos e vamos a intentar chegar a acordos en donde, evidentemente, claro que vostedes están facendo esforzos en chegar a acordos, pero probablemente non porque cambiaran de idea, senón porque esta sesión plenaria pois cambiou de cor, e vostedes son un goberno en minoría, e como é un goberno en minoría, teñen que chegar a acordos. E chegar a acordos non é, falamos despois, como dixo o presidente na primeira sesión, cando tiñamos que votar, e lle dixo, non, agora non, falamos aquí. E cando non chega aquí, que seña un órgano representativo do que hai aquí. Porque o que hai aquí é o que decide. Gústenos ou non nos guste. E ningún revanchismo, Aquí traese unha moción que defende os intereses dos concellos, pero lle digo máis,
que defendín en marzo do 2014 e que defendín en decembro do 2014. Así que, coherente, xusta para as economías locais, necesarias para os concellos, e que vostede está de acordo. Entón, calquera emenda que eu sei, e diríxome outra vez a vostede, porque vostede xestiona co perfil de alcalde, e iso significa que toma decisións de xeito máis ou menos áxil, pero pensando nos intereses dos veciños, non? E non pensa vostede no interés do PSOE nin do PP, pensa nos intereses dos veciños. E por iso yo digo á cara, mirando aos ollos, porque sei que vostede está de acordo con esta proposta. E tamén sei que a vostede lle supón un importante esforzo facer un malabarismo para xustificar unha emenda que realmente non ven a dicir moito máis que a ver se salimos do paso, facemos unha comisión, que é a mellor forma de que nada avance, e aínda encima facemos unha comisión que non é representativa do órgano que decide nesta institución, que é o órgano supremo, chámese Pleno. Si vostede está de acordo en traducir esa representatividade a calquer comisión, porque así xa nos evitamos o debate, e pois a un non lle parece mal se lle dá un minuto ou chega a decir barbaridades que queremos que o parten en dous. Si fai moita falta el todo xunto para o pouco que está facendo para que ainda encima veña por metades. Dito o que lle expliquei, nos queremos esta iniciativa, queren aos concellos, e vostede, si omite o mellor ese perfil de deputado e pensa máis en perfil de alcalde, darase conta que o que quere que señamos operativos e áxiles. Quitemos a taxa aos concellos e o resto consulten os sectores estratégicos e, se quere, que eu extrañame moito que teñan capacidade de diálogo que dicen, porque na moción anterior, que tantas dudas tiña dos céntimos, tivo a moción registrada dende hai máis dunha semana, e se o problema fora a cantidade económica ou o proxecto, descolga vostede o teléfono e di, señor alcalde de Foz, páseme o proxecto, que quero apoiarlle a moción, e aquí chegamos ao pleno cun acordo unánime como señores. Pois non, veñen a facer política como a todos. O que pasa que agora un pouco máis debilitados, porque son menos respaldando esa iniciativa. Entón, vamos a facer correr un tupido velo en todo este debate, que creo que era importante poñer en riba da mesa, porque contextualizamos as cousas e tamén nos dá outra perspectiva, e vamos a votar a favor de que os concellos non paguen algo tan defendible por todos, unha taxa por poñerlle un servicio de abastecemento de auga a un veciño de Fonsagrada ou de Mondoñedo, e aplaudiránnos cando chegamos ali. Ou, polo menos, se non nos aplauden, darános as gracias e saben que traballamos pensando nos seus intereses. 3 minutos. Señor presidente, eu asumindo as intervencións tanto do Grupo Popular como do Grupo Socialista e facendo un toto revolutum, eu creo que estamos basicamente de acordo que iso é necesario cambiálo e necesario establecelo. Eu non sei, alguén me comentaba antes de vir aquí, si pode haber algún punto de ilegalidade en suprimirlas ou sustituílas, como os servicios xurídicos da Diputación non só asesoran a Diputación, sino aos propios concellos, e teñen experiencia, vos profesionales, eu creo que ese sería un tema a delimitar incluso a cantidad, se non pode chegar ao cero, pois o 0,0 que sea. E despois, por coherencia, señor portavoz do Grupo Provincial Socialista, e xa para deixarlo de ben claro para o futuro, o sea, cando queiran establecer unha comisión aquí, pois terán que contar ca realidade desta institución. O sea, eu non me vou a prestar a darlles unha maioría a ustedes que ustedes tiraron pola borda. Cando queiran restituir esa maioría, teñenlo claro. Teñen aí uns escritos, teñen unhas alegacións, teñen unhas decisións que pasa por cumplir un acordo que ustedes incumpliron o 21 de agosto e a partir de aí falamos e aclaramos. Mentras eso, a realidade é que ustedes buscaron. Limítese ao tema, señor Martínez. Bueno, quero decir... Vou a molestalo, e non me gustaría. Pero para deixar claro, presidente... Por favor, eu digo, se volvo a entrar neso, de verdade. Pero para deixar claro que a miña posición en calquer comisión de investigación vai... Delle a palabra, pois interveño eu, non hai problema. Para o que teñan claro no futuro, para non estar con estas músicas, entende? Que calquer comisión de investigación que se faga con esta situación ten que pasar por aí, senón, obviamente, é un acordo que quedan os dous grupos mayoritarios, que son 24 contra 1, e que ustedes decidirán, pero co voto deste señor para facer comisións, dándolle maioría a un grupo ou a outro, non vai existir. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos para o voceiro da DNG. Si, nos reafirmarnos no que dixemos no primeiro punto, non sei se a intención do
do Partido Popular ao final é aceptar esa proposta tamén ou non, esa proposta de engádega que se lle fai aí, e por participar nas comisións. Nós, eso non nos preocupa nada. Nós con Irún cheganos, ustedes vayan 12 ou os que señan. Tres minutos por parte do Goberno. Ben, en primeiro lugar, quería facerlle unha pregunta ao señor secretario de maneira a ver si me pode respondela. Saber se a exención é legal ou non. Pois eu teño que reconocerlle que neste momento non lle podo contestar categóricamente. Usted cobra nas vías municipales? Señora Candia, non ten o turno de palabra. A exención, as exencións tributarias ríxense polo principio de reserva de lei tributaria, de forma que só na medida en que na Lei de Facendas Locais este prevista se poderá recoller nas ordenanzas. Isto estamos falando de tasas, que son tributos. Dame a impresión de que, desde logo, bonificacións si se poden establecer por diversos motivos. Ahora, exencións, non está a señora interventora, que probablemente fora a que debería contestar. Non lle podo dicir taxativamente se se pode eximir ou non. De todas formas, a ordenanza coas exencións ou bonificacións do 99% ou o que seña terá que vir aquí e nese trámite haberá oportunidade de depurar xurídicamente a proposta que finalmente veña, non? Ben. Bueno, pois, decir que a señora Candia preguntaba se eu no Ayuntamento de Fonsagrada se cobraban tasas, pois cóbranse tasas. Cóbranse tasas porque, entre outras cousas, usted teña en cuenta unha cousa. Usted permite neste momento construir unha canalización pola cuneta da carretera. En principio, problema ningún, beneficio aos veciños, e iso sale pa diante sin ningún tipo de problema. Faise un proxecto, amplíase esa carretera, ese servicio é un servicio afectado e ese servicio ten un coste añadido ao proxecto da carretera. Quen costea iso? O Ayuntamiento. Por iso, a exención, eu entendo, desde a miña humilde opinión, que non estamos neste momento para aprobar unha exención porque eu entendo que non é totalmente legal. Unha bonificación, sí, unha bonificación hasta o punto, dependendo de que tipo de instalación se pretenda, hasta o punto que poda chegar, pois, o que falábamos non fai un pouco, a 0,01%. Non a esa tasa abusiva que tiña a Diputación, por exemplo, para canalizacións pola cuneta da carretera. Dito isto, dicirlle tamén ao señor Martínez que quen tirou pola borda esa maioría foi el naquel pleno. Así que cada un que se amarra os machos onde lle corresponde e a él toca amarralos nesto. E, por outro lado, visto que ustedes cos 12 e co diputado non escrito pois ten 13, pois esta moción pois aprobarase precisamente con eses 12 e eses 13 e o voto que o presidente decida polo equipo de goberno. Así que nada máis que decir sobre este tema porque creo que somos bastante deficitarios en moitas cousas. Sobre todo na representatividade que temos que facer dos ciudadanos. Ben, un minuto para o Grupo Popular. Eu non me vou agarrar a nada máis que a proposta que traigo a pleno. Por suposto, como é o presidente o que vai a iniciar o trámite cumplindo o acordo plenario, por suposto que cumplirá todos os informes correspondentes. Eu creo que, ademais, deberíamos de facer todos un esforzo, non? Ainda que só seña para non poñer en situacións
comprometidas aos funcionarios desta institución, porque cando haxe algún tipo de dúbida, como nosotros temos que registrar a iniciativa, insisto, unha semana antes ao pleno, eu creo que é importante, facendo un chamamento a ese diálogo, a esa actitud constructiva, que se faigan as consultas que se consideren antes de intentar, na propia sesión plenaria, desviar a atención do que é unha falta de vontade, neste caso, de apoiar esta iniciativa. De todos os xeitos, as maiorías están para aceptalas. Aínda que sempre intentamos facer un esforzo mirando para o futuro, ou polo menos sendo prácticos e adoptar eses acordos máis interesantes para os concellos no presente, o pasado hai que recordalo solo para non volver a repetilo. Dito sexa de paso, coincido con ustedes en que esta institución nos últimos tempos está sendo un exemplo, pero non precisamente un bo exemplo, senón o exemplo do que non se debe facer. Pero tamén lle digo que se alguén non ten ningún tipo de responsabilidade neses erros é o grupo que representa a persoa que lle está a falar. Así que, antes de reprochar, mírense o ombligo, póñanse de acordo, se o consideran, entre ustedes, a nivel interno, créame que non me preocupa, pero sí, polo menos, cando a decisión que se adopta beneficia aos concellos e beneficia aos nosos veciños. Aí sí que todos debemos de facer un esforzo e aí xa yo pido como veciña da provincia, pero tamén como alcaldesa. Entendo que a emenda non está aceptada. Pasamos á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? A moción queda aprobada. Do 10º punto. Asunto número 12, moción do señor diputado non adscrito relativa aos grupos de emerxencia supramunicipais. Decir que se presentou unha emenda de sustitución por parte do señor diputado autor da moción, que el explicará. Ten 6 minutos para defender. Gracias, señor presidente. Vamos a ver, dado a alta hora que estamos, así non son necesarios tamén como nos puntos anteriores. Básicamente, o sea, teño que entenar o meu a culpa, porque na redacción, na conclusión da moción, o que se pedía, houve un erro pola miña parte na exposición, ao mezclar parques de bomberos e GES, pois, bueno, ocorriu ese error, pido disculpas, que é unha disculpa miña, o sea, un error meu, que quizás podo inducir a que eu pedía unha cousa que non se axusta á realidade. Entón, pido esas disculpas, teñen que entender que foron moitos escritos en tan poucos días de vacacións que ao final mezclanse uns cos outros e ocorren estas cousas. Entón, como tamén o grupo de goberno presenta unha emenda, este grupo que coincide na filosofía co que eu propoñía, que era nesa emenda de sustitución, que era que a Xunta seguira co 60%, o 20% da Diputación que xa pagaba que o seguira pagando e que asumira o outro 20% que lle correspondían os GES base. Inda que na proposta do grupo de goberno tratan máis puntos, eu voume a fiar de que isto se vai levar a cabo, porque, claro, hai cousas que eu creo de que solicitar a FEGAN e a Xunta de Galicia de que negocie unha adenda de modificación neste sentido, creo que non había problema sempre que a Diputación queira asumir ese 20%, porque é soberana e pode facelo. Outra cousa é trasladarlle a FEGAN que aquí se vai a facer. De feito, nas reunións que tuvemos, alcaldes na que estaba presente o presidente, pois había voluntad naquel caso pola parte da Diputación da Coruña tamén de asumila. Eu non sei Pontevedra e Ourense o que farán, pero, bueno, en principio, esa filosofía era asumida por todos. Eu non vou a pedir, ao final, repito, vou asumir esos 4 puntos, esa emenda de sustitución da emenda de sustitución. É correcto, non, señor secretario? Entonces, aceptala. Eso sí, quixera que se engadira no punto A, financiar da Diputación o 40% dos custos do GES, que a Xunta asuma o 60% restante, que é o que a Xunta estaba facendo, para os exercicios 2016, 2017 e 2018, conforme negociado de acordo pola FEGAN e a Xunta de Galicia. O sea que serían as dos últimas líneas do punto 1, a continuación do apartado A.
Entendemos, por tanto, que a proposta súa é financiar dende a Diputación o 40% dos custos dos GES e que a Xunta asuma o 60% restante para os exercicios 2016-2017. Xunta de Galicia, os dous últimas da explicación do apartado 1. E o resto, pois, bueno, pareceme ben, porque eu entendo, e espero que o presidente mo diga así, que independientemente no que pase do resto de Galicia, a Diputación de Lugo vai asumir ese coste. Este é un convenio que aproba a FEGAN. Nos podemos ter a voluntade deso, pero quen ten que incluílo é a FEGAN e a Xunta de Galicia. O que me dixo o presidente da FEGAN é que iban a negociar nos primeiros 3 meses deste ano a mellora por parte da Xunta e por parte da Diputación, pero iso é un convenio que, como acabamos de firmar ayer, nos términos que estaba. Hai o compromiso do presidente da FEGAN de negociar nos primeiro trimestre ese tema. Bueno, Nos o que poñemos é a vontade, ahora mesmo é o que podemos facer. Señor, bueno, non sei se é un diálogo, se queren os outros grupos intervir, e despois falo eu. Pero, basicamente, hai un tema claro. Un gato escaldado da auga escapa. Entonces, eu, se non é así, e non é... Señor Presidente, pido unha cuestión de orden, se é posible que os grupos... Sí, xa razón. Perdón, non acabei de falar eu, despois podelle dar a palabra a ele. Eu era por aclarar o tema da enmienda ou non. Se ele quere intervenir antes, eu espero que non teño problema ningún e teño prisa. Pero, basicamente, obviamente, se ese compromiso se deixa en diferido e se deixa que ocurra, porque eu entendo que a Diputación Provincial de Lugo sí que ten entidade propia para asumir ese 20% independientemente do que diga o convenio. Xurídicamente habrá que buscarlle a fórmula e non ten problema ningún. Perdón, independientemente, sí, o que non é colectivamente no convenio. A ver se me explico. Independientemente, estamos aprobando un acordo plenario de que a Diputación de Lugo ten a voluntade de aprobar, ou vamos a debatir, que hai que contar con máis xente, sin debatir, que a Diputación de Lugo ten a voluntade de aprobar isto. Ahora, o convenio que firmamos ayer non vai isto recollido, quero que tamén que o sepa. Bueno, empeza a negar. No, moi breve, desde logo non 6 minutos. Sin meternos no debate se as diputacións ou os concellos no seu caso terían que pagar esta porcentaxe, nós, dada a circunstancia que os concellos neste caso están asumindo esa porcentaxe do custo, vamos a votar a favor da moción, insisto, sin meternos no debate de que se a Xunta tería que asumir ou non o 100% do custe. A realidade que os concellos están pagando, a Diputación ten como obriga axudar aos concellos, máxima cando é unha axuda que ninguén pode cuestionar, que vai uniformemente repartida, co cal, en principio, vamos votar a favor da moción esta. Sí, moitas gracias, señor presidente. Vamos a ver, entendo que foi admitida a emenda que se presentou por parte do Goberno con esa engádega que se fai a maiores no relativo de que sea para os exercicios 2016, 2017, 2018, conforme o negociado e aprobado pola FEGAN e a Xunta de Galicia. Evidentemente, nós non fixemos referencia ao marco temporal no que se aplicaría, pero se entende a extensión temporal do convenio que onte mesmo se firmou. No resto de cuestións, a proposta do Goberno provincial e que se admitiu polo propoñente desta moción é moi claro: solicitar a FEGAN e a Xunta de Galicia de que negocien unha adenda de modificación neste convenio, unha adenda aos convenios que afectan a todas as deputacións ou unha adenda específica para a provincia de Lugo, para a Deputación Provincial de Lugo. En caso de que esa adenda non sea perseguible, o acordo no conxunto de Galicia conveniar cos concellos da provincia de Galicia se desde o GES a aportación por esta deputación da financiación que deba actuar cada un deles e condicionar o contido desta emenda de sustitución á aprobación dos orzamentos asumindo o compromiso de dotación presupuestaria que asumía con anterioridade o 20% que están asumindo
os concellos que son sede do GES. Se se pode facer a través dunha adenda ao convenio igual para todas as deputacións, ou outras deputacións non se queren escribir ou non se pode materializar por alguna razón xurídica ou técnica que manifeste a Xunta ou a FEGAN, que son os outros dous partícipes deste convenio, a Deputación de Lugo procederá a conveniar cos concellos sede do GES da provincia de Lugo os convenios para sufragar ese 20% para os exercicios 2016, 2017 e 2018. En adiante, se fai falta, e podemos tamén, pero para estes exercicios que son os de aplicación, esa é a proposta que se admitiu e que eu creo que está suficientemente explicada por unha vía ou por outra a partir do ano 2016, inclusive o ano 2016, a Deputación de Lugo, como propón o seu presidente, farase cargo dese 20%, non tendo que asumir absolutamente ningún gasto relativo aos GES, os concellos que teñen sede dos grupos de emerxencia supramunicipal. 6 minutos para o Partido Popular. Bos días e feliz festas a todos. Gracias, presidente. En primeiro lugar, non concordo a proposta que estaba facendo usted fai un minuto a que está facendo o portavoz do Goberno, porque usted estaba dicindo que habería que estudiar que a Xunta de Galicia para que non se tiña... A mellor me expliquei mal. Vamos a ver. Bueno, eso penso que foi o que fixo, explicouse mal. Como? Porque penso que foi o que fixo, que se explicou mal. Quero dicir... A ver, nós podemos ter a voluntad de aquí de participar, pero podemos participar na vía convenio, ca FEGAN, ou individualmente con cada concello. Iso é o que dixe. Eu penso que non o dixo así, pero bueno. Nós estamos de acordo ca proposta brevemente tamén, para non alargar máis este pleno. Nós aceptamos a proposta do diputado non escrito do señor Martínez. Estamos a favor de que a Diputación asuma o coste do 20% que lle corresponde aos concellos, sobre todo nos 3 anos que se acaba de firmar o convenio, que supón un coste aproximadamente para cada concello de 52.885 euros, que a Diputación asume este costo, ben, pódese facer, eu penso que sin cambiar sin cambiar o convenio, que se pode asumir. No, o convenio non se pode cambiar, xa o sabemos. No, o convenio pode facer unha adenda ao convenio, pero ten que negociarse, supoño, que todas as diputacións, non só a Diputación de Lugo. Pero a Diputación ten capacidade... individualmente. A Diputación ten capacidade suficiente para poder negociar con cada concello e aportarlle a parte correspondiente aos 3 anos, que é do que da petición que fai o señor Martínez. Pois, bueno, nós vamos a votar a favor da proposta según está planteada. 3 minutos. Para rematar o debate, está claro, vou aceptar esa vontade que usted ten, o sea, a min váleme igual, mellor, se isto se fai extensivo a todo Galicia, o que sería para min unha satisfacción, como poden entender, e senón que a Diputación Provincial de Lugo sea por esa vía de emenda ou de anexo solo po convenio da Diputación de Lugo ou pola vía que usted dice dun convenio posterior onde se asuman esos gastos, a mí pareceme correctamente, pola miña parte, a asumir as explicacións que deu o portavoz do Grupo Socialista, aceptar a emenda que quede con esa redacción con engadido que dixen antes no punto A, se non hai inconveniente. Vamos á votación. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Punto número 13. Conta dos informes solicitados aos distintos servicios en relación ao proxecto Lugo Pacto Provincial polo Emprego 2. Punto número 14. Perdón, conta das resolucións da Presidencia adotadas durante o mes de novembro de 2015. Punto número 15. Comunicacións da Presidencia. Non hai comunicacións da Presidencia. 16. Decir que hai formulada unha moción para o seu trámite de urxencia polo Grupo Popular. E, según o regulamento orgánico, di que antes de pasar ao asunto de rogos e preguntas se trate este asunto.
Sí, moi brevemente teño que expoñer a urxencia en primer lugar, non, Sí. señor secretario? Vamos a... Sí. Sí. Non sei, podes presentar máis dos mocións por partido, no mesmo pleno? Esta é unha moción ordinarias non, pero urxencia sí. É unha pregunta que está tamén no regulamento, señora Candia. Quero dicir porque hai dudas. No regulamento, creo recordar, e vanme permitir que o lea, solamente se poden presentar 2 mocións por grupo. Pero vamos a tratar de buscar o artigo concreto. Hai precedentes, señor secretario. Hai precedentes que registramos a moción de urxencia e se someteu a votación, O artigo 130, e perdonen así o retraso porque tampouco manexo moi ben o regulamento, nin é moi manexable, hai que decirlo. Ao final, no último parágrafo, dice: en canto ao número de mocións a presentar por cada sesión será dun máximo de 2 por grupo. Parece que o regulamento quere limitar a 2 mocións por grupo. Evidentemente, habría que, eu que sí estou de acordo en que se debe deliberar e votar sobre a urxencia. Por qué? Porque a limitación reglamentaria, imaginemos que acontecera realmente un suposto de emerxencia ou de urxencia real, pois parecería, é unha interpretación que fago agora a viva voz, unha reflexión que fago por primeira vez. Por lo tanto, señor presidente, podo estar absolutamente equivocado. Pero eu penso que, efectivamente, deliberar e votar sobre a urxencia se debería levar. Sería a declaración de urxencia sería a excepción absoluta, verdad, a esa limitación do número de 2 mocións. Querendo o reglamento, tamén hai que dicilo claro, limitar a presentación a 2 mocións porque sería impracticable calquer sesión sin límite de mocións. Eu que digo que se motive a urxencia e se vote. Procede, entonces. Moi brevemente, xa iba exposta no propio texto xustificando a urxencia. O Grupo Provincial do Partido Popular ten a obriga de rexistrar as súas mocións polo trámite ordinario, data límite o 23 de decembro. A orden do día é coñecida por este grupo días despois, polo tanto, no plano ordinario, pola forma, non poderíamos rexistralo porque entendíamos que, ademais, había uns anuncios, como o meu compañeiro expuxo con moito detalle, incluindo días e palabras textuales de membros deste goberno, era previsible que no pleno desta sesión foran os orzamentos. Había un anuncio claro, insisto, por non ser repetitivo, non vou a reproducir as frases do propio presidente e de algúns membros do goberno nesa línea. A maiores diso, a urxencia e a necesidade de ter uns orzamentos nunha institución como esta quedou evidente en todos os puntos da orden do día de hoxe. Hai moitísimas inversións pendentes, estamos falando dunha entidade dinamizadora, un recurso que é o propio orzamento indispensable para que incluso os propios concellos poidan facer os seus propios orzamentos, porque dentro das competencias claras e claves desta institución é a elaboración dun plan de obras e servicios, por exemplo, que non temos coñecemento nin de a canto vai ascender, por citar un exemplo moi evidente. Entón, que é un instrumento indispensable foi moi recurrente ao longo desta sesión. Intervenir alguén? Por aclarar o informe, vamos, a información anterior, a declaración de urxencia exixiría o quórum da maioría absoluta legal para que tal declaración se producira en función do artigo 97 do reglamento, que ten unha laguna e non establece o quórum. En consecuencia, habrá que acudir ao 83 do ROF, do Reglamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico, que remite o 47 da Lei de Bases de Réxime Local, verdad? E que a regulación da urxencia é moi curiosa no regulamento, porque para asuntos de trámite
ou declaracións protocolarias exixe unanimidade, verdad? E non se sabe o que exixe para outro tipo de urxencias. Pero necesitaríanse 13 votos a favor da declaración de urxencia, claro. Non sei se Manolo que... No, creo que non. A ver, vamos a ver, eu non me parece para nada un tema urxente, bueno, explicar. Non é que diga que non seña urxente aprobar os orzamentos, non estou dicindo eso, digo esta moción, porque é, se me perdonades a expresión, un brindis ao sol. É como se aquí traedes unha moción para que eu vai á miña casa e volvo a buscar o móvil que me quedou pola mañá e teña aquí en 5 minutos. Podemos aprobarla porque tedes a maioría, sodes 13, podedes aprobarla, pero non vou dar ir á miña casa en 5 minutos a buscar o móvil e ver para aquí. Esta é unha cousa parecida. É dicir, os orzamentos é urxente presentalos. Eu, ou o noso grupo, que somos bastante reacios a convocatoria de plenos extraordinarios, porque sí, é un caso que xustificaría perfectamente en canto estean listos a convocatoria de un pleno extraordinario. Se en 12 días, mellor que en 15. Mellor que en 15. Pero porque aquí aprobemos e debatamos que teñan que estar os orzamentos en 15 días, se técnicamente non pode ser, non vai poder ser. E ustedes, ou usted, señora Candia, mellor que a ninguén, sabe perfectamente porque non é posible ter os orzamentos a día de hoxe aquí. O que non quer dicir que non esteñan dentro de días. Portavoz do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, dende o Grupo Provincial Socialista consideramos que non é urxente a moción por varias razóns. A primeira, porque vostede di na exposición de motivos da súa proposta de moción urxente, ademais, hai que recordar que o orzamento debía ser remitido e informado pola intervención ao Pleno da Corporación antes do día 15 de outubro para a súa aprobación, emenda ou devolución, e tras a exposición ao público de aprobación definitiva tiña que ser sido antes do 31 de decembro. O Pleno da Corporación antes do día 15 de outubro. Ata o día 8 de outubro, vostede foi presidenta desta institución e nin nos remitiu a intervención, nin convocou comisión informativa, nin fixo absolutamente nada sobre o presuposto. Con local, urgencia, se vostede se atén a este articulado, urxencia tiña vostede e tampouco a cumpliu. E vostede tampouco a cumpliu. Non me diga por un lado que ten que ser antes do 8 de outubro e por outro lado antes do 31 de outubro. Eso desbarata un dos argumentos da urxencia. Hai outra cuestión. Vostede di que ten que presentala por urxencia porque non coñece a orde do día do pleno hasta non sei cando. Moi ben, sabe vostede que o orzamento antes de vir a pleno é sometido a ditame da Comisión Informativa de turno. O pleno, a convocatoria da sesión plenaria, coa súa orde do día configurada, faise despois de celebradas as comisións informativas. Por iso, cando vostede é convocada ás comisións informativas, e así o fixo saber na prensa, é perfectamente consciente de se vai o orzamento ou non vai ir o orzamento a debate na sesión plenaria. E ten ese marxe de tempo máis que suficiente para elaborar esta moción e presentala como unha moción ordinaria máis. Pola razón que sea, vostede decidiu presentar outras, que é moi lexítimo e moi apropiado, pero non pretenda xustificar a urxencia en que non coñecía a orde do día e non coñecía se iba a ir o orzamento ao pleno a esta sesión plenaria ou non iba a ir. Por esas dúas cuestións consideramos que non é urxente o debate desta moción, non a aprobación do orzamento. Que sí, que estamos traballando en el e en breve se dirá o que se teña que dicir sobre o orzamento. Non se preocupe, señora Candia, pero o debate desta moción non é urxente, porque vostede puido facelo antes do 8 de outubro, que se marcou, que vostede marca aquí mesma como data, e puido presentar esta moción. O día 1 de decembro, ninguén o impediu. O día 1 de decembro puido presentalo como ordinario e daba tempo a facer moitísimas tramitacións, a que fose a comisión informativa e a todas as cousas. O que vai que non lle vale para unha cousa decir váleme unha data e cando están outros non me vale esa data. É que vostede non coñece a orde do día hasta non sei cando, eso non lle vale de excusa. Este sabe vostede sobre as que é un asunto sometido a ditame da comisión informativa de turno.
no que se ditamina o que se ditamine, e vostede, desde o momento en que é convocada as comisións informativas, sabe se este asunto vai ir ao pleno ou non. Por iso, a urxencia para nós non está suficientemente motivada. A do debate desta moción ou a aprobación do orzamento é outra cuestión. Votamos a urxencia ou quere debatir máis? Votos a favor da urxencia? Votos abstencións? Votos en contra? Apróbase a moción. Bueno. A urxencia da moción, vamos. Sí. Unha vez aceptada a urxencia, entendo que podemos proceder a votar a moción, non? Non sei se hai que debatir, se queréis debatir algo, se non. Home, se me aceptou a urxencia, que lle vou debatir. 6 minutos, venga. Ben. Bueno. A marxe de consideracións sobre as convocatorias que todos temos a obriga de conocer e saber, empregar os 6 minutos en aclararlle algún dato do regulamento ao voceiro do Partido Socialista, entendo que o perder o tempo, porque para iso cobra, para que o coñeza en detalle, vamos a entrar no fondo da cuestión. Estamos nunha institución provincial que é Concello de Concellos na provincia de Lugo. Unha institución provincial que non coñecemos sendo o grupo con maior representatividade nesta corporación o proxecto de orzamentos para o exercicio 2016. O problema non é que o coñeza o grupo que represento, que o descoñeza o grupo que represento. O problema é que tamén o descoñecen as entidades deportivas, as entidades culturais, os concellos da provincia de Lugo, e despois de escoitalos ao largo desta mañá, quédanme serias dudas de que non descoñezan tamén vostedes. Entón, aquí é onde realmente empeza a ser preocupante. Non nos preocupa que o presidente falte a verdade no Parlamento, porque certo é que desde que tomou posesión, tamén hai que recoñecerlle que a situación non é doada, xa faltou a verdade en moitísimas ocasións, cando nos anunciaba na súa propia palabra a composición do futuro goberno, cando nos anunciaba determinadas decisións futuras, despois os feitos eran tercos e demostrábannos que faltaba a verdade. Iso non nos sorprende, que tamén teña o valor de ir ao Parlamento de Galicia e dar con céntimos a cantidade orzamentaria e reproducir, como dicía o meu compañeiro, que vai a aprobar os orzamentos en breve e que están prácticamente terminados e que, ademais, reproducía ese compromiso o propio 15 de decembro, cando collen así de xeito sincero e espontáneo. Pero a realidade é outra, e a realidade é que non teñen orzamentos. E a realidade, ademais, é que non teñen nin interiorizado a forma para a súa elaboración, porque tamén hai que recordar que non houbo ata data ningunha convocatoria de reunión para falar do tema, nin tampouco se chegou de ningún dos xeitos a intentar algún acordo para poder ter un documento que a todos nos interesa. Decía antes unha compañeira, e mirábanos así con unha mirada moi desafiante, que había moitos concellos desta provincia que ainda non tiñan os orzamentos. Pois, evidentemente, moitos concellos están esperando, por exemplo, por eses convenios que están asignados e que o presidente todavía non dixo que iba a facer con eles. Si dixo que iba a dar 500.000 euros a Ribadeo para a residencia, que non sei precisamente se ten garantizado esa posibilidade, pero, en cambio, o resto de concellos, non só do Partido Popular, hai máis concellos na provincia, gobernados por todos os partidos políticos, que están supeditados ao compromiso de obrigacións económicas plurianuales. Obrigacións importantes que teñen que ser, ademais, recollidas nos correspondentes orzamentos locais, se non queremos facer orzamentos que o papel aguanta todo, non? Vaya por diante. Pero, a maiores diso, o orzamento, a marxe de ser un documento que recolla números, recolle un proxecto de goberno para a provincia. A todas luces, o que é evidente é que non hai un proxecto para esta provincia.
que o presidente pasaba por ali aquel día, chegou a sentarse onde está, que tiña moitísimo entusiasmo, moitísimas ganas para que volvera a normalidade democrática esta institución, iso sí, responsabilizando o Partido Popular que tomou posesión o día 24 de junio e deixou o goberno o 8 de outubro, iso sin descontar os días que xa contaban vostedes que estaban funcións, porque pretenderon incluso interpretar que dende que se registraba a moción hasta que se votaba xa éramos un goberno en funcións. Tivemos 3 meses e uns días. Pero somos os responsables de todo o que non fixeron ustedes no resto dos 12 meses que ten este exercicio 2015. Non fixemos nada, pero deixamos moitísimo sin pagar. Só un dato que me parece moi importante, porque ademais é moi transparente, que está na propia páxina web da Deputación do período de pago, que a deputada nun afán de faltar a verdade poñía en riba da mesa. O último exercicio xestionado polo bipartito, maio do 2015, tiña un período medio de pago de 36,5 días. Información da páxina web da Deputación. O último mes de exercicio de responsabilidades de goberno do Partido Popular ten un período medio de pago de 33 con 23 días. Eso está publicado na páxina web da Deputación Provincial de Lugo, cunha particularidade, que en outubro, intentando dicirlle á xente que nos habíamos deixado moito sin pagar, pasaron de estar pagando a mes a 4 millóns de euros, que era a media que estábamos pagándonos, a 1,9 para dar esa sensación á xente que había prestado un servicio que non se lle pagaba. Esos son os datos, estos son os números, esta é a realidade. Exercicio 2010. Orzamentos, porque niso sí que hai que decir que Besteiro facía moito mellor que vostedes, señor Darío, porque Besteiro polo menos sí que os traía en prazo. Despois facía o que podía e anunciaba residencias do 2010 e ainda non creou unha plaza cando se foi, ou anunciaba o Galloso Castro desde hai 40.000 anos e ainda non acabou, pero bueno, tiña unha boa campaña de propaganda que lle foi funcionando bastante ben hasta que lle fallou, pero os orzamentos, todo hai que decirlo, detrás vendrá quien bueno me hará. É unha frase popular que neste caso desde logo é moi aplicable. E os datos son ises: orzamento do ano 9, decembro, orzamento do ano 10, decembro, orzamento do ano 11, novembro, orzamento do ano 12, novembro, orzamento do ano 13, novembro, orzamento do ano 14, novembro, orzamento do ano 15, novembro e orzamento do ano 16 nin está, nin parece que se lle espera. Entón, non lles pode parecer mal que lle poñamos deberes. Claro, que lle poñamos deberes e que lle poñamos datas en días, non en meses, nin esas comisións maratonianas de dentro de 5 meses volvemos a falar a ver se ainda estamos aquí. Pois non, esa é a proposta. Instar ao Goberno a que remita os orzamentos, a que traballe, que se implique e que cumpla o que anuncia no Parlamento de Galicia, máxima institución na nosa comunidade autónoma, e o que dice os medios de comunicación, que tamén fan moi dignamente o seu traballo, e mínimo escoitar verdades. Gracias, señor presidente. Compartindo o que dice o portavoz do Grupo Provincial Socialista de que non é unha moción urxente, obviamente, o portavoz do Partido Popular podía haber presentado esta moción pola vía ordinaria sen problema ningún tipo. Sí que quedan constatadas dúas cousas. Primeiro, a necesidade dunha modificación do regulamento consensuado por todos, dada a realidade que hai aquí, que vemos que se poden aprobar unhas cousas ou sí en función do que se vote. E segundo, como eu non interviñe nos outros puntos do debate, tanto dos presupostos participativos como outros temas que houve os presupostos, pero non teño claro que pasa cos presupostos, e salgo daqui máis confuso sobre os mismos que entrei. Eu creo que é importante que, porque esta provincia, os concellos e os ciudadanos necesitan un presupuesto, este grupo, o grupo non escrito, pide presuposto xa. Eu creo que é algo que debía de estar xa sobre a mesa, debía estar aquí, aí coincido co Partido Popular, basicamente porque é bon para todos conocer que recursos temos e a onde van a ir. Neste momento, eu, a pesar de que empezo a salir do limbo co tema dos tempos, quedabe moitas cosas en que comisións vou a estar, en que etcétera, que creo que debido a este tema debíanse de clarificar. E, desde logo, preocúpame outra cousa, que levamos aquí xa 3 plenos aprobando inversións millonarias sin saber a que partida van a ir.
E se seguimos sin presupostos, pois non sei se vai haber recursos, se non vai haber, o sea que estamos un pouquiño, pois eu polo menos despistado. Porque eu non sei se os presupostos non se traen rapidamente, cantas mocións máis, aparte aprobadas por unanimidade con inversións millonarias para os concellos da provincia, pois se van a aprobar. E que recursos vai ter ese presuposto de 2016? Porque eu xa lle anuncio así que no próximo pleno vou ter unha moción vista a boa disposición de todos os grupos para o Concello de Becerreá, pois cunha cantidad importante de recursos que creo que son necesarios e que os veciños do meu concello pois agradecerían. Como entendo que eso cando menos é unha temeridade, pois eu non lle vou poñer deberes, non quero, pero sí pedirlle a responsabilidade do presidente do grupo de goberno, os dos grupos que integran o grupo de goberno, que deben de presentar esos presupostos a maior rapidez posible, porque eso sí que sería un acto e é un acto de responsabilidade. Por eso eu vou apoiar esta moción, porque ainda non compartindo nin os modos nin a filosofía como se fixo, sí que creo que é importante para esta provincia que dispoñamos todos, cando digo todos, a propia institución, concellos, ciudadanos, entidades deportivas, etc., desos presupostos para saber acaternos neste próximo 2016. Nada máis e moitas gracias. Eu non iba ni siquiera participar nesta quenda de palabras, pero só tres consideracións. Primeiro, insistir na urxencia e na necesidade de que antes posibles veña unha proposta de orzamentos a este pleno, o antes posible, en canto se poida, literalmente. En segundo lugar, que debe ser a terceira ou cuarta ocasión en que a señora Candia fala das entidades deportivas e culturais da provincia, que están moi pendentes dos orzamentos de 2016. Con toda a tranquilidade, e con toda a calma, e con todo o sosiego, o que se lle aseguro a vostede é que se está no goberno 20 días máis, as entidades deportivas e culturais da provincia, a día de hoxe, e falta un día para rematar o ano, non terían o máis de 1 millón de euros de subvencións que se aprobaron ou que se publicaron hai escasamente de días. Seguro, porque costou moitísimo esforzo de todas as áreas, no caso de cultura, que é o que me afecta, e no caso de deportes, o señor Veiga poderá dicir o mismo, dar sacado as subvencións antes de remate de ano. Consistiu en que en todas as áreas, en que todos os funcionarios e funcionarias estuveran traballando a reo, única e exclusivamente porque estaban exactamente igual, todo o proceso de adxudicacións das subvencións, exactamente igual, non se movera ni un papel de cando se foi o anterior responsable das correspondentes áreas. Tal cual. É dicir, ese é o que teria que preocupar, que se ustedes estuveran 20 días máis, non terían nin siquiera as subvencións correspondentes ao ano 2015. E logo, home, que diga agora que os concellos non aproban os seus orzamentos porque a Diputación non ten orzamentos e ao mesmo tempo diga que o ano pasado se aprobaron en novembro e logo porque os orzamentos do ano 2015 nos concellos, en moitos concellos gobernados polo Partido Popular, se estuveron aprobando en setembro e outubro deste mesmo ano. Non ten ningún tipo de lógica, é dicir, non se aprobaron porque non lles deu a gana. En concellos non tiñan maioría absoluta e podían telos aprobados cando quixeron. Simplemente porque non lles deu a santísima gana e incluso non vou reproducir argumentacións que se deron porque sería para, bueno, estas horas da mañá xa non vale a pena nin siquiera entrar neso. Insisto, corre presa, eu son o primeiro que insto, ou me insto a mí mesmo e ao resto de compañeros e compañeros do goberno a traer os orzamentos en canto sexa posible, pero, ainda así, non xustifico para nada o debate desta moción co cal vou votar en contra e importa un pimiento, literalmente, o que voten ustedes. Moitas gracias, señor presidente. Vou a tratar de ser breve porque creo que realmente o que pretenden debatir hasta non terá moito que ver cos orzamentos, non? Despois das exposicións que levo escoitados sobre urxencia ou non urxencia, sobre concellos, non sei que, soname un trailará no que realmente a señora Candia do que é o Partido Popular, non vostede en concreto, vostede igual máis significativamente, pero o Partido Popular está preocupado do que pasará con eses cartos que pola porta de atrás lle repartiu aos seus concellos colegas e non sabe se lle los deixou asegurados. Pero deso xa haberá ocasión de falar en sesión plenaria tamén, señora Candia, en sesión plenaria. Evidentemente que é importante o que pase co orzamento para eses convenios e para outros. Agora, non me diga que os concellos non poden elaborar a súa proposta de orzamentos a falta do da Deputación. Non. Eso é mentira. Eso é mentira. E coñezo, por circunstancias, o orzamento de moitos concellos.
gobernados polo Partido Popular. Non cae unha previsión de ingresos de 5 millóns de euros e o alcalde se queda tan pancho porque di non, é que vou a pedir unha subvención e conto con facerme con ela. E fai esa previsión de ingresos. Os convenios, os concellos que teñan aprobado ese convenio que vostede lle deu pola porta de atrás e teñan unha seguridade xurídica absoluta de que contan con ese financiamento, por que non van a contemplalo nos seus orzamentos e aprobalos? Pero diga dunha vez que iso realmente é a maior preocupación que ten. Despois ten outras, non? Que son moi lexítimas e que son as de todos. E non se podería entender que estuvésemos aquí como deputados provinciais se non tivésemos esas preocupacións. As entidades asociativas, as entidades deportivas, as entidades sociais, etcétera, etcétera. Que a verdade que este goberno se retrasou un pouco en traer a proposta de orzamentos a este pleno. Pero é verdade que, según chegou o 8 de outubro, se atopou con millóns de euros de facturas pendientes de pagar. E iso era urxente, prioritario e inevitable. E fixémolo. E antepuxémolo á redacción do texto final dos orzamentos, da proposta de orzamentos. É verdade que tuvemos que atender a moitas entidades sociais, as que vostedes en 3 meses lle dixeron ide gastando, ide gastando, ide gastando. E foron gastando, e vostedes marcharon do goberno e non deixaron nin un can para pagarlles, nin tan siquiera lles pagaron. E esa foi a nosa prioridade, porque mentres o Partido Popular noutras administracións está desmantelando o benestar, nos tratamos, a través desas asociacións, de suplir as carencias que vostedes xeran. E ora ven aquí, pois, co rollo de o presuposto é urxentísimo, é urxentísimo. É urxentísimo e queremos aprobalo o antes posible. O antes posible, pero, por favor, fagamos a reflexión de como debemos aprobalo e cando en clave de provincia e non en clave, é unha responsabilidade tamén para as propostas que se presenten a este pleno de, oye, vou a pedir cousas moi concretas e para lugares ou para cuestións moi concretas, porque estamos aquí, elixidos todos da mesma maneira, para representar e para tomar decisións sobre unha provincia na súa totalidade, non para o noso concello en exclusiva, non para o noso territorio en exclusiva ou non para outras cuestións que nos afecten en exclusiva a unos ou a outros. Entón, evidentemente, non vamos a apoiar eso. Sabe vostede, ademais, cando presenta, sabe perfectamente que é unha proposta difícil de cumplir, porque teríamos, non fala de 15 días, estamos falando de que ten que estar o orzamento rematado con 10 ou 11 días de antelación, que haberá que convocar a comisión informativa, ou vostede pretende que veña a pleno sin convocar a comisión informativa. Sabe que o orzamento non é só o que plasmen os políticos, que tamén merece os seus informes, etc. E despois pretende vostede imprimir maior ritmo ou maior velocidade despois de un pleno no que tratan de, coa maioría que utilicen ou da que poden dispoñer en este pleno, de cambiar a previsión de orzamentos que haxa ou que non haxa. É dicir, acabamos de aprobar gastos aos que se compromete a Deputación. Eso haberá que implementalo na proposta de orzamentos. É verdade que para vostedes a postura é cómoda. Invistamos aquí, pero non digamos de onde o sacamos. Eso é moi cómodo para vostedes. Eso xa o fará o presidente. Eso xa o fará o presidente. E fará, e traerá unha proposta de orzamentos. Unha proposta de orzamentos que se vai a suxeitar ao que dixo no Parlamento. O que dixo no Parlamento. E non será o presidente da Deputación, Darío Campos, quen minta. Será os deputados provinciais quen decidamos como queremos enfocar o goberno e como queremos enfocar as políticas na provincia de Lugo. Agora, que vostede diga, pois ten que ser en 15 días ou en 20 días, non sei, eu digolle, ten que ser responsable. Ten que ser responsable e limítese ao debate do tempo ou da urxencia ou da premura que necesita isto. Non trata de facer 7 debates de presupostos que, de momento, non tocou ese punto e xa tocará. E xa tocará, non se preocupe. 3 minutos. Mire, moi brevemente, pero concretando, porque vostede poderá dar leccións de moitas cousas, pero de responsabilidade, especialmente nesta legislatura, de moi poucas. Si de valentía, porque ten a valentía para decir o que lle poñen, nin pedir desculpas, nin en algún caso reflexionar sobre a súa dimisión, que sería o máis acertado que podía facer dende o ano 2015. Mire,
En relación á proposta ou ao comentario do voceiro do Bloque Nacionalista Galego sobre o prazo para a resolución das convocatorias de subvencións, voulle outra vez a facer un exercicio matemático. As bases das subvencións saíron en marzo. Deixaron vostedes o goberno o 24 de xuño. Sumen. Esta que lle fala asuma a presidencia o día 25 de xuño, con agosto polo medio e deixo o outro de outubro. Si se trata de buscar responsables e tú máis, pois hasta casi empatamos como a CUP, co cual ese debate penso que non se lle sostén. En segundo lugar, en relación ás facturas sin pagar, porque volvemos a utilizar os mecanismos que ten esta institución que evidencian un descoñecemento ou unha mala fe pola súa parte. Facturas pendientes de pago no último exercicio onde vostede gobernaba, 5,3 millóns de euros. Facturas pendentes de pago no último mes no exercicio ou na etapa en donde gobernou o Partido Popular, 4,4, co período de pago que non yo recordo. Está na páxina web da Deputación. Mire, hoxe en política non lle vale todo, A xente ten mecanismos para confirmar que o que vostede diga é verdad ou é unha mentira. E mire, o presidente non sei se vai a mentir. O que sí sei é indiscutible é que minteu. Minteu aquí, minteu no Parlamento e minteulle á provincia. Enlazo co que lle decía. En política non vale todo. O obxectivo da persoa que aspire a liderar esta institución non pode ser unicamente ser presidente. Ten que ser traballar pola provincia. Para traballar pola provincia ten que ter un mecanismo imprescindible, que son os orzamentos. Outro apuntamento que me parece indispensable. Mire, nos 3 meses e medio do goberno do Partido Popular, pola porta de atrás non se lle aprobou nada. Eu non sei se vostede se estará referindo a esas xuntas de goberno que celebraron en maio, non sei se recorda cando houve eleccións, debería de recordarse porque son momentos nos que todo o mundo uns pasan no mellor que a outros, pero a ninguén se nos olvida, verdad? Pois se vai vostede ás últimas xuntas de goberno, donde vostede se sentaba e votaba, xuntas de goberno que, por certo, non se fixeron públicas hasta pasados os comicios locais. Ben é certo que en algúns sitios non lles valeu para nada, pero non foi por falta de inversión, Eso tamén hai que decilo, que en algúns sitios, se facemos o cálculo de inversión por habitante, sen dúbida, poñémonos colorados. Pola discriminación que vostedes levaron sementando durante moitos anos. E iso son datos, actas que están en xuntas de goberno, acta de maio de 2015 preelectoral, período de pago, páxina web da Deputación, e facturas sen pagar, tamén páxina web da Deputación. E o que é peor, e centrándonos no que estamos falando, día 29 de decembro do 2015, orzamentos desta institución nin están nin os coñecen, e dice que ten que retrasarse porque xe levamos unha iniciativa que leva unha obriga. Pero, home, pense antes de abrir a boca. Se ese fose así, nunca faríamos orzamentos. Esta é unha institución viva que vai traducindo necesidades e que vostedes, especialmente nos últimos plenos, non lles queda máis remedio que aceptar, porque agora decía que a postura é cómoda nosa. Non, a postura é de todos, porque a iniciativa foi aprobada por unanimidade. Tres minutos para o diputado non escrito. Venga. Goberno. Señora Candia, penso antes de abrir a boca. Evidentemente que penso. E vostede debería pensar tamén. E medir as veces o que di. Pero nas sesións plenarias debemos dedicarnos dirixirnos á corporación. Tamén o pon así o reglamento, o que vostedes tanta alusión fan, pero que parece que coñecen parcialmente ou interesadamente. Fixo alusións a min bastante importantes e bastante graves. Non vou a pedir disculpas polo que dixen. Voulle pedir desculpas aos cidadáns porque, por eu estar nesta corporación, teñan que escoitar os despropósitos que verte pola súa boca a portavoz do Partido Popular. En canto a orzamentos, dígolle exactamente o mesmo. Millóns de euros en facturas pendentes de pagar cando chegamos ao goberno o 8 de outubro.
E puxémonos a pagalas. Señora Candia, e puxémonos a darlle cartos a quen llos tiña prometido e non llos tiña dado. E a súa preocupación, porque sigue insistindo neso, son os convenios. E vostede saberá como os motivou, e vostede saberá como os aprobou, e vostede saberá a seguridade xurídica que teñen ou que non teñen. E tamén saberá a vinculación que teñen ou a aprobación do orzamento ou non da Deputación Provincial de Lugo. E iso non é responsabilidade só do equipo de goberno. Non é responsabilidade só do equipo de goberno. É responsabilidade dos 25 deputados provinciais. E se quere, participamos os 25 deputados provinciais con normalidade na aprobación do orzamento. E se vostede quere seguir machacando, machaque, porque non é máis que un trailará, un escribillo sin contenido, sin verso, sin prosa, sin nada que lle dé contido. A súa preocupación agora son os orzamentos no que vostede tanto traballou durante os meses que estivo e os orzamentos que vostede mantén a súa impertérrita preocupación de que non sexan participativos porque os cidadáns aquí só os representa vostede, o Partido Popular. Eles mesmos non poden ter canales de participación. Eso é o que hai. Non lle vamos a votar a favor e non se preocupe que faremos a proposta de orzamentos. E aí falaremos do que pensa cada quen da provincia de Lugo. Nada máis. Señor presidente, despois desta intervención, último minuto, que son a propoñente da moción. Un minuto, sí. Ben. Despois desta intervención, pois tampouco elegante, pero sobre todo tampouco documentada, porque non foi quen de rebatirme ni un solo dos datos que lle fun expoñendo un a un, solo lle pido que se poña a traballar xunto co seu equipo e que no prazo que lle obriga esta moción, e se pode facelo antes, pois que tamén o faiga, nos traiga un orzamento para o ano 2016. E pense ben que isto non lle está pedindo o Partido Popular, está lle pedindo a provincia. Isto non é unha necesidade do Partido Popular, é unha necesidade da provincia, pero é unha obrigación que ten vostede como presidente desta institución. Señor presidente, aquí. Podía fazer unha pregunta antes da votación, unha aclaración nada máis. Simplemente se o señor Santos que actúa como portavoz do Grupo Socialista ou como portavoz do Goberno. Como? Cando actúa nas mocións, porque usted dá a palabra como Goberno, se actúa como portavoz do Grupo Socialista ou como portavoz do Goberno. Logo do Bloque, como actúa? Perdonando, a portavoz do Bloque, como actúa? Cando a moción, se é proposta de goberno é de portavoz, se é proposta de goberno, actúa como portavoz do goberno, e se é unha moción, actúa como portavoz do PSOE. Non, eu digo porque usted di polo goberno, cando esa pregunta, nada máis. Ben, non se preocupe que os presupostos hemos telo antes que podamos. Se non os temos antes foi porque motivos técnicos e porque non demos feito, pero non se preocupe que os presupostos van dar o antes posible. Non sei se votamos. Votos a favor da moción. Abstencións. En contra. Queda aprobada a moción. Moi ben. Dos preguntas. Sí. 16º, rogos e preguntas. Emplazo, está presentada unha pregunta, rogos que eu sepa por escrito non se presentaron antes, non sei se se presentan verbais, e preguntas hai unha presentada o día 28 do Grupo Popular e outra no día de hoxe tamén polo mismo Grupo Popular. Preguntas por escrito, me refiro. Supoño que estén vostede tamén aí, non? A de hoxe está presentada en tempo ou non? A de hoxe está presentada en tempo, podemos deixarla para o seguinte pleno. Sí, a tempo sí, podese presentar incluso verbales no propio tal. Outra cousa é a obligación de respondela por parte do señor presidente, que no caso da presentada hoxe pode derivala á sesión seguinte, verdad?
ou a súa contestación por escrito. No reglamento, a verdade é que prima a contestación por escrito das preguntas, a pesar de que coido que non é esa a práctica habitual. Bueno, en canto á primeira pregunta, que era cando teñen previsto aboar as contas justificativas presentadas e o momento dos anticipos solicitados dos convenios de colaboración aprobados nas xuntas de goberno referidas de setembro a outubro. Pois o antes posible. Supoño que agora tamén a principio de xaneiro, se non hai novedade. E outra pregunta, eu desconozo o tema, non desconocía, pois, bueno, contestámoslo no seguinte pleno, se non lles importa. Así que, se non hai máis nada, levantamos a sesión e bon fin de ano a todos, por lo menos que haxa saúde.